Bo día. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no boletín oficial do Parlamento, por o que non procedemos á súa lectura. Xustifican inasistencia ou delegan voto doña Alexandra Fernández Gómez, que xustifica a inasistencia e delega a emisión do seu voto para esta sesión plenaria na deputada doña Ana Pontón Mondelo, conforme ao artigo 84.3. E tamén xustifica a inasistencia don José Ramón Gómez Besteiro. E, sin máis, entramos na orden do día. O punto primeiro é solicitude de unha creación dunha comisión de investigación por solicitude de 25 deputadas e deputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as actuacións e decisións da Xunta de Galicia en relación co proxecto de macrocelulosa de Altri na Ulloa. Para elo ten a palabra, en primeiro lugar, a portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, a señora Pontón Mondelo. Señorías, quero empezar esta intervención da única maneira posible e dicindo moi alto e claro neste hemiciclo: non á guerra, imperialismo nunca máis. E quero traer aquí as palabras de Eduardo Galeano: as guerras menten, ningunha guerra ten a honestidade de confesar que matan para roubar. As guerras sempre invocan nobres motivos, matan en nome da paz, en nome de Deus, en nome da civilización e do progreso, en nome da democracia. Recorden estas palabras de Galeano, señorías do Partido Popular, e non sigan coa mentira, pois sabemos que as bombas que lanzan en Irán, moitas delas sobre os corpos de nenas inocentes, non buscan paz e progreso, só buscan roubar o petróleo de Irán e controlar Oriente Medio. Señorías do Partido Popular, non repitan a foto criminal das Azores. Señor Rueda, ausente, rectifique e póñase do lado da paz, do lado correcto da historia. Antes, como agora, o BNG e a maioría dos galegos e das galegas dixemos e seguimos dicindo non á guerra imperialista, criminal e inxusta promovida polos Estados Unidos, Israel e os seus aliados. Non a unha guerra que está incendiando Oriente Medio e que fai estremecer o mundo. Unha guerra que, ademais de morte, destrucción e sufrimento, xa está provocando gravísimas consecuencias no comercio, na actividade económica e no custe da vida. Os galegos e as galegas non teñen que pagar a guerra dun xenocida como Netanyahu e dun criminal como Trump. Pedímoslle ao Partido Popular e a Rueda que, por unha vez, poña por diante os dereitos humanos e o interese de Galiza, que deixe de rendirlle pleitesía aos Estados Unidos e a Trump, que denuncie a violación do dereito internacional e que diga non a esta guerra criminal e inxusta. O BNG, como a maioría do pobo galego, está e estará sempre do lado da defensa do dereito da soberanía dos povos, da resolución pacífica dos conflitos e sempre, sempre do lado da paz. Do lado da paz e tamén do lado da verdade, e precisamente por iso hoxe traemos a solicitude de creación dunha comisión de investigación sobre o proxecto desa macrocelulosa
Altri. O maior exemplo dunha política industrial fracasada e errada do Partido Popular de Rueda e tamén un exemplo de manual de como vostedes gobernan desde a mentira. Unha suposta biofábrica que en realidade era unha macrocelulosa que non quixeron en Portugal. Unha fraude e unha estafa apadriñada por Feijóo e por Rueda, que son xa algo así como o dúo dinámico da política galega. A maioría do pobo galego conseguiu frear este calote, mais agora é necesario coñecer a verdade sobre unha actuación que está baixo sospeita, chea de irregularidades, ocultación e mentiras. Por iso, o BNG, que ten capacidade para facelo, solicita a creación dunha comisión de investigación parlamentaria. E facémolo por tres motivos principais. A primeira razón é a recente sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que dá a razón á Adega e obriga a Xunta a volver a incluir na Estrategia de Infraestructura Verde os terreos nos que se pretendía construir a macrocelulosa. Esta sentenza podemos decir que é unha auténtica sentenza de morte do proxecto porque é incompatíbel con esta figura de protección. Mais o grave do caso e o que queremos saber a través desta comisión de investigación é por que se fixo esta modificación, cando se fixo e en base a que informes técnicos se fixo esta modificación. Lembremos o seu modus operandi. O documento de infraestructura verde foi sometido a información pública en agosto de 2022 e incluía a zona de amortecemento ao sudoeste da Serra do Careón. Por que razón? Pois porque aí había hábitats de interese prioritario e especies protegidas. Pero no DOGA do 10 de febreiro de 2025, onde se publica a versión definitiva desa estrategia de infraestructura verde, hai un único cambio, tal e como no seu día denunciou a Sociedade Galega de Historia Natural. Ese cambio era que desa estrategia se excluía a zona de amortecemento ao sudoeste da Serra do Careón, que, o casualidade, coincidía cos terreos onde se iba a instalar a macrocelulosa de Altri. Isto que significa? Pois significa que a Xunta do Partido Popular modificou de maneira consciente e premeditada un instrumento de protección ambiental para favorecer a Altri. Onde están os informes técnicos que avalan esta decisión? O Tribunal Superior de Xustiza de Galiza di que esos informes non existen. E saben por que non os hai? Porque esta foi unha decisión política da Xunta do Partido Popular, unha decisión para favorecer a Altri en contra do interese xeral e da protección do medio ambiente. E isto é gravísimo. Isto é gravísimo. E só por esta razón tería que haber ceses ou dimisións e asunción de responsabilidades. E, desde logo, só isto xustifica por sí mesmo xa a creación desta comisión de investigación, que, por certo, quen se opoña a creala é que ten moito que ocultar. A segunda razón desta proposta é coñecer os acordos secretos asinados entre Impulsa e Altri. Acordos dos que temos noticia só por unha nota de prensa de 1 de outubro de 2021. E nós o que queremos saber é por que persiste o Partido Popular en ocultarnos esta documentación, que teñen que agochar. Solicitamos facer público ese acordo segredo até en 3 ocasións pola vía que temos neste Parlamento, do artigo 9. Como vostedes non o fixeron, tivemos que recurrir ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que admitiu a trámite a solicitude do BNG. Durante todo este tempo, a Xunta puxo como excusa que estes documentos eran confidenciais, que formaban parte das relacións entre empresas privadas. Vostedes chamanlle privado a un acordo que está asinado polo número 2 do Goberno de Rueda e din que Impulsa non ten nada que ver coa Xunta, cando nada máis e nada menos que ten a Xunta o 40% directamente e o 10% restante a través de Sogama. Mais recentemente houve unha novidade relevante sobre este asunto. Fai unhas semanas o señor Rueda confesou
que coñecía eses documentos. O regulamento da Cámara obriga a Xunta a entregar ao Parlamento os documentos que obren no seu poder. Vostedes xa non teñen ningunha excusa para seguir ocultando eses acordos coa pasteira portuguesa. E pedímosles que fagan unha vez por todas o que deberon de facer hai moito tempo, que desclasifiquen os papéis segredos de Altri. E se non o fan, pois evidentemente o único que nos demostrarán é que teñen moito que ocultar. A terceira razón desta comisión de investigación é unha cuestión de hixiene democrática, algo que, por certo, cada vez lle dá máis aversión ao Partido Popular. Teñenlle alerxia á transparencia. Nós queremos un goberno con paredes de cristal, que non oculte nada á cidadanía. Tamén queremos un Parlamento que sea un exemplo de participación e de transparencia. Queremos escoitar a sociedade, unha sociedade que defende o que cree xusto, e por iso creemos que aquí deberíamos de escoitar a plataforma Ulloa Viva ou a plataforma en defensa da Ría de Arousa. Queremos tamén coñecer a opinión das persoas expertas, desde as universidades ao Consello da Cultura. Queremos resposta de todas as partes, evidentemente tamén de Altri e do Goberno galego, que funcionaron como un tándem perfecto durante todo este procedemento. E que mellor lugar que o Parlamento de Galicia para escoitar todas as voces, coñecer a verdade e sacar leccións de futuro. É o mínimo que debemos facer para aclarar até as últimas consecuencias un asunto que tivo en vilo a sociedade galega nos últimos tempos. A macrocelulosa de Altri, buque insignia da política industrial do Partido Popular, é hoxe un proxecto fracasado e derrotado. Derrotado por unha enorme movilización social que conseguiu vencer a prepotencia, a ocultación e as mentiras de Rueda. A sociedade galega quere un desenvolvemento industrial xusto, sustentável, baseado no coñecemento, un modelo industrial que poña a riqueza e os recursos de Galiza ao servizo do noso país e da maioría social e non en mans dunha presa de multinacionais. Altri é o símbolo dun goberno que non ten ningún proxecto de futuro, que o que nos ofrece é o pasado. Mais tamén é o exemplo, e isto é moi grave, dunha administración capaz de cometer todo tipo de irregularidades para favorecer intereses privados. Con esta comisión de investigación queremos examinar cada unha das decisións e cada un dos documentos que se ocultan. Queremos poñer luz e taquígrafos onde agora hai escuridade. O Partido Popular ten que decidir se vai apoiar esta comisión de investigación ou se vai aplicar o seu rodillo absolutista e vetala. Se a veta, o que nos dirá é que ten moito que ocultar. Se a veta é tamén porque teñen medo a que se coñeza a verdade. Mais teñan claro que a verdade, tarde ou cedo, acabará saindo á luz. E recorden, señorías do Partido Popular e señor Rueda ausente, que o pobo é quen máis ordena e os galegos e galegas non esquecerán a súa traición. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Non é lícito esquecer, non é lícito calar. Se nos calamos, quen falará? Esta frase foi escrita por Primo Levi no libro Si esto es un hombre e hoxe volve a ter sentido. Señorías, decir non á guerra non é unha frase feita nin un eslogan político, é un berro de auxilio pola nosa humanidade. Aquí, en Occidente, corremos o risco de ver a guerra como un dato estatístico ou como un vídeo no móvil, pero temos a obriga de humanizar esta mensaxe e lembrar que detrás das 168 nenas que morreron na escola de Irán polos ataques de Estados Unidos a Israel hai nomes
e antes o xenocidio de Gaza, e antes a invasión de Ucraína. Detrás da guerra hai medos que non deixan dormir e ollos que ven desaparecer todo o que se ama. Por tanto, dende o Grupo Socialista de Galicia seguiremos berrando alto e claro non a guerra ás veces que faga falta, non a vulneración do dereito internacional e tamén non as autocracias que silencian as voces das mulleres. Orgullosos e orgullosas de estar no lado correcto da historia. E, señorías da bancada do PP e da bancada do BNG, apoien a declaración institucional proposta polo Partido Socialista de Galicia que de non á guerra. Dito cal, imos ao que nos ocupa, aínda que non é doado pasar a páxina, non? Que é a petición de abrir unha comisión de investigación por Altri. O que pedimos hoxe non é nada extraordinario, pedimos algo tan básico como a transparencia, pedimos saber que prometeu o Goberno galego a multinacional de Altri. Pedimos, porque hai demasiadas sombras, demasiadas contradicións, demasiadas decisións administrativas que apuntan a que este proxecto non foi tratado como un proxecto máis. Foi tratado como un proxecto mimado e abandeirado polo señor Rueda, o presidente da Xunta de Galicia. E cando hai opacidade no proxecto deste tamaño, o Parlamento ten a obriga de investigar. Por iso, o Grupo Socialista de Galicia, con Besteiro ao fronte, pediu xa hai unhas semanas a creación da Comisión de Investigación. E por iso eu mesma, como diputada encargada da transparencia, solicitei hasta 9 veces o acceso ao expediente de creación da Sociedade Impulsa Galicia, o seu proceso de creación, a súa disolución e liquidación, e tamén o memorando secreto de entendemento asinado con Altri. 9 solicitudes, señorías, 9. Saben cantas respostas tivemos? Ningunha. Silencio. Silencio administrativo tamén no portal de transparencia. E silencio, señorías, creemos nós que non é casualidade. Cando un goberno non ensina os papéis, a pregunta inevitable, que están agochando? Porque hai un documento clave neste asunto, un memorando de entendemento asinado en 2021 entre o presidente Impulsa de Galicia, o entón conselleiro de Economía e Industria, o señor Conde, hoxe deputado no Congreso dos Diputados, e o CEO de Altri. Un documento que segue guardado baixo chave, un documento que o Goberno galego se nega a facer público. Isto é moi grave, porque quen asina ese memorando non era un empresario privado, non, era un conselleiro da Xunta de Galicia que debería representar o interese público, non o interese privado dunha macrocelulosa. E asinaba ademais como presidente desa Sociedade Impulsa de Galicia, e aquí hai que dicilo con claridade por se non quedou claro, Impulsa non era unha sociedade privada. Non, señorías, era unha sociedade controlada pola porta de atrás pola Xunta de Galicia. Por que? Capital maioritario da Xunta de Galicia, control do Consello de Administración da Xunta de Galicia, control político das decisións que ali se tomaba, presidida polo conselleiro de Economía e Industria, o señor Conte, sucedida pola señora Lorenzana. Por tanto, deixen de repetir esa excusa que nadie cree, porque eso Impulsa non é unha sociedade privada, era un instrumento do Goberno galego, un chiringuito para fuxir do control público sen pudor. En ese instrumento público de Impulsa asinouse ese memorándum coa multinacional, un memorando que seguimos sen coñecer, que a señora Lorenzana descoñecía, dixo, eso sí, era presidenta de Impulsa, mentres o señor Rueda coñece, pero oculta. E di que precisa o consentimento de Altri para facelo público, pois pedir o de consentimento, será por pedir, señoría, será por pedir. Polo que a pregunta é inevitable, que se prometeu nese documento? Eu vou lanzar posibles respostas ou sospeitas de que pode conter ese documento. Prometeuse facilitar autorizacións administrativas? Prometeuse rebaixar a protección ambiental na zona? Prometeuse blindar con indemnizacións millonarias se o proxecto se denegaba? Señorías, prometeuselle poñer a alfombra vermella o proxecto Altri, señorías do PP, porque cando un goberno se nega a ensinar un documento durante anos, a sospeita é inevitable. A negativa convértese evidentemente en sospeita. E temos a recente sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, unha sentencia que declara que a desprotección ambiental na Serra do Careón, nunha zona vinculada ao proxecto, carecía de motivación suficiente, é dicir, que o Goberno galego rebaixou a protección ambiental sen xustificación técnica suficiente. A pregunta volve ser inevitable.
Fixérono para facilitar o proxecto de Altri. Fixérono para cumprir os compromisos adquiridos nese memorando secreto. Desclasifiquen xa os papéis de Altri, señorías. E agora o Goberno galego anuncia o arquivo do procedemento. Pero aquí o arquivo non resolve nada. O arquivo non é unha denegación de fondo do asunto. O arquivo non impide que o proxecto volva a tramitarse no futuro. É simplemente poñer o proxecto na neveira. E a pregunta, esperando que? Esperando que? Esperando que pase o ciclo electoral do Goberno de España? Dubido moito, vendo a caída libre do señor Feijóo desnortado, ese rumbo devorado por Vox. Esperando a que baixe a contestación social, señorías, porque Galicia merece unha decisión clara, non unha manobra para gañar tempo. O que temos claro as socialistas de Galicia é que os tres non ao proxecto de Altri viñeron do Goberno socialista de España, señorías. E mentras isto ocorre, o Goberno galego ten a cara de acudir aos tribunais para pedir a información sobre a alegación a un conflito na Comisión Europea sobre a prórroga da P9 a que nos condenou o Goberno de Arnaz. Hai que ter cara dura, pero ao mesmo tempo manteñen pechado baixo chave o memorando que asinou o propio conselleiro cunha multinacional. Porque piden transparencia para os demais, pero opacidade absoluta para as decisións propias. Por iso pedimos unha comisión de investigación, apoiaremos esta petición do BNG para saber e poñer luz, para saber que compromiso asumiu a Xunta, que papel xogou a Sociedade Impulsa, disolta e liquidada con nocturnidade e alevosía, porque se rebaixou a protección ambiental nunha zona afectada polo proxecto e que relación directa existiu entre as decisións administrativas e os compromisos adquiridos pola empresa. Porque isto, señorías, vai de algo serio, de transparencia institucional, vai de respeto ás regras do xogo e vai de saber se o Goberno galego actuou a favor do interese público ou pola contra se estaba traballando para favorecer o interese privado dunha multinacional. Porque iso ten un nome e chámase posible tráfico de influencias. E lémbrame moito o modus operandi dese ministro flamante do PP, o señor Montoro, hoxe imputado por tráfico de influencias e organización criminal, porque facía leis a medida para multinacionais como as empresas gasistas ou as empresas eléctricas e empresas de fondos de inversión. Porque o Goberno galego non é propietaria da administración autonómica. A Xunta non lles pertence, señorías, son só inquilinos temporais das institucións. Se o señor Rueda segue negando información, evidentemente nós valoraremos acudir tamén aos tribunais, porque o dereito á información pública non é unha concesión do Goberno, unha obriga legal. E remato, señorías, porque aquí hai unha pregunta moi sinxela que o Partido Popular segue sen responder. Se todo foi transparente, se todo foi correcto, se todo se fixo conforme a lei, por que non desclasifican o memorando secreto asinado con Altri? Que hai nese documento que non poden explicar? O Goberno galego pide transparencia aos demais, mentres mantén pechado baixo chave o acordo que asinou con Altri. E iso, señorías, é absolutamente impresentable en termos de bo funcionamento democrático, en termos de transparencia. Desclasifiquen Altri xa. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos Couñago. Gracias. Gracias, presidente. Señorías, señora Pontón, a súa obsesión co Partido Popular e con Alfonso Rueda levou a que vostede esquecera no seu alegato inicial en pro da paz quen está gobernando en España. Se ten vostedes discrepancias coa política de defensa e coas decisións que se están tomando nesa materia, reclámelle vostede os seus socios de goberno. Más de 20 aviones de guerra salieron desde España para atacar Irán, non a guerra.
Señorías, hoxe si debatimos, despois de que o PSOE anunciara a creación dunha comisión de investigación fai uns días, hoxe si debatimos a sexta proposta de comisión de investigación en menos de 2 anos de legislatura, e quero felicitar a señora Pontón porque con a de hoxe alcanza as 17 propostas de comisión de investigación dende a súa chegada ao liderado do BNG. Fai unha década, non está mal, 17. 17 propostas de investigación por cada un dos 17 supostos e inventados escándalos que xustificaron 17 campañas de difamación, 17 oleadas de insultos e de mentiras e 17 ameazas de ir ao xulgado que xamais se materializan en nada. 17 fracasos, en definitiva, de Ana Pontón, a Xencia de Investigación, unha iniciativa concebida como KGB galego, pero cunha folla de servicios máis propios da tía de Mortadelo e Filemón. Ambas axencias, en realidade, son igual de chapuceiras, aínda que debo de decir que a súa ten moitísimo menos gracia que a xenial creación de Ibáñez. A excusa que xustifica a enésima tentativa de manchar o bo nome do goberno se basea nunha sentencia contencioso-administrativa que estima en primeira instancia a nulidade dunha cartografía preliminar. Nin a sentencia definitiva, nin ten consecuencias prácticas sobre o proxecto Gama, xa que afecta a un documento provisional utilizado como punta de partida dunha infraestructura verde aínda inexistente. Eu, señorías, pídolle encarecidamente que deixen de mentir e que deixen de manipular. A lei non impide implantar proxectos industriais nunha zona de amortecemento, senón que exixe que para facelo se someta previamente a unha avaliación ambiental simplificada. O que deberían contarlle os galegos se realmente teñen interés en informalos é que o proxecto da Faltoría Altri non foi sometido a tramitación ambiental simplificada, porque o goberno de Alfonso Rueda decidiu sometelo a unha avaliación ambiental ordinaria, máis complexa, máis garantista e máis exixente que a que establece a propia lei. En consecuencia, e sexa cal sexa a decisión xudicial definitiva sobre esa cartografía provisional, sería absolutamente irrelevante aos efectos de instalar o proxecto, porque este xa foi sometido a un proceso de avaliación máis exixente e aínda máis importante, señoría, porque sen abastecemento eléctrico ese proxecto, como calquera outro proxecto industrial en Lugo, é inviable. Por tanto, señorías, non mintan máis aos galegos. Hoxe veñen ao Parlamento de Galicia a tentar poñer a guinda ao enorme pastel de bulos, de manipulacións, de insidias, de difamacións e de escandalosas contradiccións que comezaron a cociñar nun momento moi concreto. A derrota electoral que sufriron vostedes o 28 de febreiro de 2024 e que supuxo a primeira maioría absoluta de Alfonso Rueda. Vostedes concurriron a esas eleccións gritando Altri sí. E só cando viron rotas as súas expectativas mudaron ao Altri non. Un cambio que non ten nada que ver nin co proxecto, nin co colexismo, nin coas conviccións políticas, senón cunha estrategia partidista de desgaste a un goberno que lles gañou legitimamente nas urnas. Resulta lamentable escoitar como se lle minte aos galegos con total impunidade. Pero como se atreven vostedes a sosteñer aínda que descoñecían que o proxecto Altri era unha planta de elaboración de pasta de papel? Iniciativa socialista, datada antes das eleccións. Este proxecto supón a creación dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel cunha capacidade para producir 200.000 toneladas ao ano, que se integrará parcialmente na produción de fibras textiles de orixe forestal, concretamente liocel, cunha capacidade inicial de 60.000 toneladas ao ano. Como se atreven a mentirlle así aos galegos? Como se atreven a decir que nunca apoxaron o proxecto? Este era o expositivo, este era o acordo que aprobamos. Poñer a disposición da empresa promotora da planta de fibras textiles en Palas de Rei o asesoramento técnico e económico para conseguir a financiación necesaria do proxecto e acudir ás convocatorias de PERTE establecidas polo Goberno de España. E din que non estaban a favor. E sabe que dixo o Bloque? Sí, pero na Mariña. Esa foi a única discrepancia que plantexou o seu grupo, señora Pontón. Señorías, os galegos teñen o bo costume de confiar en forzas políticas que din o mesmo antes e despois das eleccións. E por iso vostedes levan 17 anos na oposición. Como se van fiar de quen leva meses exixindo ilegalmente que se arquive o proxecto de Altri e hoxe piden que se manteña vivo ilegalmente o expediente de Altri? É curioso,
Vexo que non leu súa propia iniciativa. Son plantexamentos propios das repúblicas bananeras que tanto admiran. Nunha administración democrática, os expedientes se tramitan conforme a dereito, seguindo criterios obxectivos, aplicados por funcionarios públicos con coñecemento técnico na materia. Eses mismos funcionarios aos que levan vostedes meses faltando o respeto. Salvo que Altri atope unha alternativa viable para o suministro eléctrico, o proxecto Gamma será arquivado. Pois a proposta do BNG é que a Xunta complete a tramitación dun expediente que se vai a arquivar e que o Parlamento de Galicia investiga a tramitación dun proxecto industrial que non se vai instalar. Brillante, señorías, pero como non se lle ocurrir a ninguén? Por qué? Porque hai que darlle o capricho á señora Pontón e ao señor Besteiro, hoxe aquí ausente, de poder manter un pouco máis esta enorme mentira que fraguaron despois da súa derrota electoral. Señorías, exixen prolongar un expediente para poder prolongar a súa campaña de mentiras, do mesmo xeito que exixen constituir unha comisión de investigación para prolongar a súa campaña de difamacións. Acusan a este goberno de graves ilegalidades, pero non o fan nun xulgado. Porque sin a protección que lles proporciona o seu escano, o que queda en evidencia é a súa enorme cobardía. Formulan aquí acusacións que non son capaces de trasladar a un escrito xurídico presentado ante un xulgado. Nos acusan de ocultar información, e o fan simplemente por cumplir a lei. Porque, señorías, tan ilegal é ocultar información pública sometida ao réxime de transparencia como facilitar información que afecta a terceiros e que non está sometida ao réxime da lei da transparencia. Así se lle explicou en cada ocasión en que pediron información á Xunta. Por certo, exactamente nos mismos termos se lle explica cada vez que vostedes piden información ao Goberno de España sobre empresas alleas ao sector público. Pero ante esa mesma resposta, vostedes en Galicia montan un gran escándalo e en Madrid susurran sí, buana. Esa é a realidade do seu partido. Señorías, pode discreparse legítimamente sobre o carácter reservado dunha documentación. Pero vostedes foron moito máis alá. Vostedes foron moito máis aló da legítima discrepancia e hoxe deron mostra aquí, de novo, con acusacións gravísimas. A esquerda galega acusou a este goberno de ter un pacto oculto para conceder privilexios a unha empresa e acudiu aos tribunais para que ese suposto pacto se faga público. Mire, eu confío plenamente no criterio dos servicios xurídicos da Xunta, pero me encantaría que nesta ocasión concreta estivesen equivocados. Me encantaría que o xulgado dixese que se pode facer pública esa documentación, simplemente para ter a oportunidade de acreditar todo o que levan vostedes mentido e para poder vir aquí a pedirles unha vez máis a dimisión. Esa dimisión que vostedes non van a presentar nunca porque son incapaces de aplicarse a sí mesmos a vara de medir que permanentemente lle exixen aos demais. É unha vergoña as acusacións que se fixeron hoxe aquí. Mire, señorías, non minta máis. O proxecto de Altri non se arquivará por absolutamente por ningunha manifestación, nin polas mentiras que vostedes verqueron sobre el, senón pola decisión infame dun goberno de España que deixou a unha provincia enteira, a de Lugo, sen suministro eléctrico industrial porque lle importou máis unha batalla partidista que o futuro industrial de Lugo. E iso, señorías, vai quedar sobre as súas conciencias. Remato xa. E quero facelo homenaxeando a Fernando Ónega, galego militante, periodista de raza, infatigable traballador polo entendemento e a concordia, en tempos, por certo, moito máis difíciles dos que hoxe vivimos. No seu recordo e co máximo respeto, dígolles que podo prometer e prometo que este goberno non renunciará a desenvolver ningún proxecto industrial que nos axude a construir unha Galicia máis próspera e con máis futuro. Podo prometer e prometo que este goberno analizará cada un deses proxectos co máximo rigor legal e atendendo única e exclusivamente ao supremo interés de Galicia. Podo prometer e prometo que non permitiremos que se instalen no noso país ningunha soa industria que incumpla a normativa ambiental ou poña en risco o futuro dos nosos sectores primarios. E podo prometer e prometo que seguiremos a desenvolver unha Galicia de todos e para todos, e que o faremos aplicando o consello que nos deixou xente como o propio Fernando Ónega.
valentía, diálogo, sosiego e xenerosidade. A ese labor quedan vostedes invitados. Señorías. Gracias. Rolda de réplica, señora Pontón. Ben, bo día de novo. Eu, señor Couñago, se me permite... perdón... Disculpe se o molestei. En todo caso, creo que o que lle debería de molestar é que esta semana xa vimos cal é o valor da súa palabra e, evidentemente, acabamos de comprobar que, lamentablemente, a súa palabra non vale nada. E cando un perde o valor da súa palabra, perde toda a credibilidade. E é unha mágoa que hoxe neste pleno vostedes perderan a oportunidade de poñerse do lado do que pensan a maioría dos galegos e das galegas que non queren asistir impasibles ante outra guerra criminal e inxusta. Por que non o din, señorías do Partido Popular? Tanto lles costa despegarse un pouco das directrices do Partido Popular de Madrid e defender o sentido común, a dignidade humana e decir non á guerra e despegarse das políticas imperialistas de Trump. Por que non o fan, señorías do Partido Popular? E veo o Partido Popular a falar de mentiras. A verdade é que teñen unha cara de cemento armado. En xeral, pero xa máis falando dun proxecto como Altri, que é unha mentira de principio a fin. E a primeira mentira, efectivamente, foi que vostedes enganaron a este Parlamento e o conxunto da sociedade galega. Sí. Cando, bueno, ahora... Os paineles do Partido Popular son el acto de fe del Partido Popular. Vamos, es que es su tabla de salvación. Sí, é que eu son do BNG, non sei se o saben. É que están tan desesperados que caen no ridículo, de verdade, é que hasta dá un pouco de pena ver isto no Parlamento galego. Pois galegos e galegas pagannos un salario, pero menos fagan ben o seu traballo con un pouquiño de rigor, de verdade, que dá un pouco de pena velos así. Moita. Claro que cando non hai argumentos hai que recurrir ao ridículo, en fin. É portavoz dun grupo parlamentario que está no goberno, por favor. No, eu dese tampouco. Eu son dese. Silencio, por favor. Sí? Podo seguir ou o deputado quere intervir tamén? Esta é a democracia do PP, sempre interrumpindo, sempre. Sí, pero non nos van a calar, porque miren, a primeira mentira é esa biofábrica que vostedes tiveron guardada debaixo da alfombra hasta que pasaron as eleccións, porque mire, voulle decir o que cambiou a nosa posición. Claro, e é coñecer o proxecto que o publicaron e gardáronse moi ben de publicalo no DOGA despois das eleccións, que onde se destaparon a súa gran mentira coa que enganaron a este Parlamento e o conxunto da sociedade. E mire, eu acredito na democracia e nun funcionamento honesto e transparente das institucións. E sabe que pasa nas repúblicas bananeiras? Que se cambian os documentos e os informes a beneficio de algunhas empresas que van a destruir ese territorio, que é o que fixeron vostedes con Altri. E non é que o digo BNG, é que o di unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Díllelo unha sentencia. Cambiaron a protección dunha zona, cambiaron a protección dunha zona, eliminaron a protección dunha zona que casualmente era donde quería instalarse esa bomba ambiental de Altri. Si non tiña importancia, por que o cambiaron? E non nos contestou. Si non tiña importancia, e iso foi un criterio técnico, onde están esos informes? Por que non nos remiten ao Parlamento?
Leu a sentencia? Leuna, vostede que é tan riguroso. Sabe, a ver, vostede xa tuvo o seu turno, deixe falar, por favor. É que nesto consiste a democracia, en que non só fale o Partido Popular, tamén falamos no BNG, pero cóstalles. Claro, sei o que fan na TVG, pero aquí non o poden facer. Tranquilícese. E logo está a terceira cuestión sobre a que non falaron, claro, os papéis segredos de Altri. Eu escoiteino e vostede parece que sabe cal é o contido. Sí, porque dixo aquí que o gallá o poidan facer público para que se vexan as mentiras que nos decimos. Entón vostede sabe o contido tamén. O sea, todos vostedes o coñecen, pero o Parlamento non o envían á oposición. E miren, o BNG claro que denunciou os papéis secretos de Altri. E vostedes o que decían era que nos mentíamos, que non existía ningún pacto secreto. E claro que existía. O único que coñecemos é que hai unha nota informativa que di algo que é moi importante. Esa nota informativa, unha das cousas que di é que a celebración do acordo definitivo depende da verificación dun conxunto de condicións. Cales son esas condicións? Por que ellas ocultan a cidadanía galega? Por que non fan público ese memorándum que o presidente da Xunta, ausente vergoñentamente hoxe neste Parlamento, dixo que coñecía? Vostede tamén, polas súas declaracións, parece que o coñece. Que gran mentira, que teñen que ocultar. Hoxe van a volver a votar non a unha comisión de investigación. E fano porque, señorías do Partido Popular, vostedes saben que Altri é unha gran mentira e unha atrapallada de principio a fin, onde puxeron a Xunta ao servizo dunha empresa portuguesa para que instalara aquí a empresa que non querían en Portugal. E este país ten dereito a saber por que o fixeron. Porque a oposición ten dereito a controlar o que fai o goberno. Como que non podemos controlar un proxecto que se tramitou administrativamente na Xunta? É que o nivel de argumentación de hoxe, o único que delata é que o seu non demostra que Altri é unha gran mentira e que vostedes teñen moito que ocultar. Pero chegaremos ao final, coste o que coste, para coñecer a verdade do que vostedes artellaran con Altri en contra do pobo galego. Moitas gracias. Procedemos á votación. Pechen as portas, por favor, da solicitude de creación dunha comisión de investigación sobre as actuacións e decisións da Xunta de Galicia en relación co proxecto de macrocelulosa de Altri na Ulloa. Votamos. Presentes 69 máis 1, afirmativamente 33, en contra 37, non hai abstencións, polo tanto, con esta votación non se acepta a creación dunha comisión. Rematou aquí este punto, pasamos ao punto segundo, que é o de comparecencia, neste caso da Conselleira de Política Social e Igualdade por petición propia para informar sobre os avances en materia de igualdade en Galicia. Para elo, ten a palabra a Conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Moitas gracias, presidente, deputadas e deputados, moi bons días. Comparezo hoxe a petición propia nesta Cámara para informar sobre os avances acadados en materia de igualdade. E fago, como xa é habitual, no entorno da xornada do 8 de marzo, o Día Internacional das Mulleres.
Unha data que non é un día máis marcado no calendario, senón que é un recordatorio do necesario compromiso permanente que temos que ter todos e todas coa igualdade real. Neste 2026, a ONU escolleu como lema dereitos, xustiza, acción para todas as mulleres e nenas. Poñendo deste xeito o foco na necesaria igualdade de dereitos entre homes e mulleres, pero tamén na necesidade de xustiza para que eses dereitos realmente se cumpran, se exerzan e se disfruten. O certo é que as mulleres somos máis da metade da poboación mundial e tamén somos a metade do seu potencial e da súa riqueza. E iso en Galicia témolo moi claro. Hoxe somos 1,4 millóns de mulleres e nenas que supoñemos xa o 51,8% da poboación galega. E sempre fomos e debemos seguir sendo unha terra comprometida coa igualdade, unha terra de talento feminino, unha terra de mulleres que sostiveron as familias, as comunidades, a economía, moitas veces, moitas delas, dende o anonimato, especialmente no medio rural e no mar. Mulleres que abriron camiño e que hoxe seguen sendo exemplo de esforzo, de talento e de compromiso. E de mulleres que agora son líderes en todos os sectores, no rural, na ciencia, na cultura ou na empresa, axudando deste xeito a transformar Galicia. O certo é que temos avanzado moito, pero tamén sabemos que a igualdade plena aínda non é unha realidade. Sabemos que aínda quedan a día de hoxe desigualdades no ámbito laboral, na corresponsabilidade, no acceso ás oportunidades e de forma especialmente grave na violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo. Por iso, dende as institucións, temos a responsabilidade de actuar. Porque a igualdade non é unha opción, nin é unha declaración de intencións. É unha prioridade política e debe ser a base de todas as accións de goberno. En este camiño cara á igualdade de xénero é vital contar con referentes. Tamén temos a responsabilidade de ofrecerlle ás nenas e aos nenos referentes femininos en todos os ámbitos, para que o talento feminino se expanda cada vez máis por todos os lugares. Porque sabemos que as referentes axudan a romper estereotipos que aínda perviven na nosa sociedade. Axudan a ampliar horizontes e abrir a mirada e axudan a sacar confianza para poder avanzar. Porque a igualdade tamén se construe dende a visibilidade, xa que facer visibles as mulleres é construir futuro. Unha visibilidade que ten como obxectivo incentivar o talento e o potencial, o denominado efecto espello, é dicir, que as nenas e os nenos teñan referentes femininos nos que mirarse e demostrarlle que elas tamén poden ser capaces de conseguir todo aquilo que se propoñan. Lembrando deste xeito que nos decía a matemática María Wonenburger, con traballo e esforzo pódese conseguir o que unha quere. Por iso, neste 8M, a Xunta puxo en marcha a campaña Máis referentes, máis presentes, para lanzar presentes, a plataforma digital con maior comunidade de mulleres profesionais de Galicia e tamén de España, e que precisamente dá visibilidade ao talento e á experiencia das mulleres profesionais de Galicia. O que queremos é impulsar que a voz e a experiencia das mulleres estea sempre presente en congresos, en debates, en medios de comunicación, en todos os espacios onde se toman decisións, liderando, innovando, transformando en todos os sectores, a ciencia, a cultura, a educación, a economía, o rural, o turismo. A plataforma nace nestos momentos con máis de 2.000 mulleres profesionais, todas elas en áreas de coñecemento que xa quixeron formar parte desta comunidade. Un proceso no que contamos co apoio de máis de 100 entidades profesionais, institucións e asociacións de Galicia.
Como decía, unha gran comunidade de mulleres profesionais, entre as que hai profesionais das 4 provincias galegas, con diversidade de traxectorias profesionais, máis recoñecidas, menos recoñecidas, pero máis importante, todas xuntas. Mulleres de cidades, de vilas, de aldeas, do rural. Mulleres que residen fora de Galicia, como a Nova York ou Argentina. Mulleres de todos os sectores, da ciencia, da economía, da cultura, do medio ambiente, da política, do deporte, da saúde, da artesanía ou da educación, entre outros. En a que tamén hai máis de 100 referentes históricos, algunhas recoñecidas e visibles e outras que o son menos. Moitas veces froito dunha injusticia que pretendemos reparar. Poñendo, polo tanto, as bases dun proxecto transversal e tamén dun proxecto duradeiro, co que dar visibilidade á experiencia de todas as mulleres profesionais de Galicia. E apoiando, como non podería ser doutro xeito, o talento e o emprego feminino a través dun gran proxecto que busca ir a máis. Porque Presentes non soamente é unha plataforma digital, senón que é un proxecto de presente e de futuro. Un proxecto que fomenta novas oportunidades laborais, de formación, de diálogo, de asesoramento entre as mulleres, contribuindo a construir unha sociedade máis igualitaria. Presentes é unha ferramenta integral para transformar a cultura dos eventos, porque non se limita a facilitar a presencia das mulleres nos paneis, senón que o proxecto inclúe tamén ferramentas para organizar eventos dende unha perspectiva de xénero, como a guía práctica que orienta sobre como deseñar actos máis igualitarios antes, durante e tamén, como non, despois do evento. Porque o talento existe, soamente hai que velo, recoñecelo e poñelo en primeiro plano. Neste punto non me quero hoxe esquecer de todas as mulleres profesionais que participaron activamente nesta campaña. Profesionais galegas de diferentes sectores, como audiovisual, coa produtora Emma Lustres, a industria da metalurxia e tamén o sector social, a empresaria e presidenta dunha ONG, María Montalvo, a arte e o deseño, coa artista Carlota Pereiro, o sector tecnolóxico e STEM, coa experta en inteligencia artificial, Alba Meijide, do sector primario, con María Saco, bombeira forestal, ou dun sector tan estratéxico en Galicia como é o sector da automoción, con Ana Paúl, enxeñeira e directora de innovación. Todas elas teñen algo en común. Son referentes, referentes que as nenas e as mozas precisamos. Grazas, polo tanto, hoxe dende aquí, a todas elas e a todas as que forman parte de Presentes. Porque, señorías, a igualdade de xénero ten que estar na base de todo. Ten que ser o piar sobre o que descansen todas as actuacións da Xunta de Galicia, pero tamén das distintas administracións. E precisamente por iso, a igualdade de xénero é unha das prioridades do Goberno galego. Está en todas as nosas políticas, na igualdade laboral e na económica, na participación e no liderado feminino, na educación en igualdade, na necesaria conciliación e na corresponsabilidade e na loita contra a violencia de xénero. Pero, como dicía, non quero ser conformista, non podo ser conformista. Somos conscientes de que aínda quedan desigualdades. Pero non temos o panorama que a oposición soe dibuxar. Sen pecar de optimista, o certo é que nas últimas estadísticas vemos xa algúns datos positivos. Doulles algún deles. En Galicia nunca houbo tantas mulleres traballando como agora, coas afiliacións á Seguridade Social en niveis históricos. O salario medio das mulleres encadea 11 anos de subida en Galicia. Galicia resista a menor brecha salarial de xénero de toda a serie histórica, sendo menor que a estatal. A taxa de paro feminina baixa mes a mes en Galicia. Somos unha das comunidades con máis mulleres directivas de España, con 41% de postos directivos ocupados por mulleres.
E no que se refire ao emprego autónomo, con datos do mes de febreiro de 2026, a nosa comunidade continúa a amosar un comportamento máis igualitario que a media de España. En Galicia, o 40,75% son mulleres fronte ao 37,11% no resto de España. Pero, sen dúbida algunha, aínda quedan moitos retos pendientes que afrontar, que superar e que reducir. As mulleres aínda seguen cobrando menos en algúns postos, seguen dedicando máis tempo ás tarefas domésticas e seguen batendo con moitos teitos de cristal. Para reducir esta fenda, que aínda ou que cada vez é mellor, pero sigue existindo, dende a Xunta de Galicia levamos anos tomando medidas. Por iso, dende Galicia, fomos pioneiros en apoiar a reducción de xornada para que cada vez máis homes o solicitaran. Investimos máis de 150 millóns de euros ao ano en conciliación e en corresponsabilidade. Contamos con programas específicos para mellorar a inserción laboral e a empregabilidade das mulleres. Impulsamos o emprendemento feminino a través do programa EMEGA, con máis de 32 millóns de euros investidos nos últimos anos, apoiando a máis de 2.400 proxectos e xerando máis de 4.000 empregos. E agora, coa ollada posta no rural, en sectores masculinizados e nos movementos vitais nos que as dificultades son maiores para as mulleres, por exemplo, máis alá dos 55 anos. Ofrecemos liñas de apoio ás empresas para favorecer a presencia de mulleres en sectores en postos masculinizados, 1,2 millóns de euros no ano 2026. Fomentamos a responsabilidade social empresarial no tecido productivo galego. Estamos ultimando, como xa avancei nesta mesma Cámara, na anterior sesión plenaria, a primeira estratexia de emprego feminino en sectores masculinizados de Galicia e de España. Unha igualdade de xénero a que neste ano destinaremos 54 millóns de euros. Un orzamento que seguiremos apostando pola investigación en materia de xénero en todas as ramas do coñecemento, como co pioneiro programa Galicia Investiga Igualdade, co que en 2025 outorgamos 10 axudas para a contratación de persoal investigador nas 3 universidades galegas, impulsando deste xeito investigacións en calquera área de coñecemento, pero sempre con perspectiva de xénero. Un orzamento co que abordaremos tamén importantes follas de ruta que marcarán a planificación en materia de igualdade. De feito, o terceiro documento estratéxico de Galicia para a conciliación e a corresponsabilidade é o cuarto programa galego de Muller e Ciencia. É un orzamento co que seguiremos afondando na sensibilización en torno á igualdade de xénero, especialmente na poboación máis nova. Farémolo aumentando as actividades no ámbito educativo e consolidando espacios de igualdade e puntos lila e arcoíris nos festivais de maior influencia, tamén reforzando os centros Quero Te Máis, que o ano pasado chegaron a máis de 23.000 mozos mediante talleres de promoción da igualdade, apostando sempre polos centros de información á muller que atenden a 17.000 mulleres ao ano e que reforzamos recientemente con 4 recursos móviles para atender especialmente ao rural, aos campos universitarios, que, como saben, son 2 ámbitos onde detectamos que é máis necesario apoiar. Consolidando tamén o apoio aos concellos, ás AMPAs, ás entidades de iniciativa social e apoiando ás entidades que traballan na atención a mulleres e persoas LGTBI en situación de especial vulnerabilidade. Señorías, sabemos que a igualdade de xénero non é só unha cuestión de xustiza social, senón que tamén é imprescindible para o progreso de toda a sociedade galega, polo que apostar por políticas e prácticas que fomenten unha distribución equitativa das responsabilidades e investir directamente na igualdade real, no benestar das familias e no fortalecemento do noso tecido social.
Conciliar nunca debe ser un luxo. É un dereito fundamental e un paso imprescindible para construir unha sociedade na que mulleres e homes poidan desenvolverse plenamente, sen cargas desiguais nin roles impostos polo xénero. E isto en Galicia sabémolo moi ben. Por iso somos o goberno que máis políticas de conciliación fixo na historia da comunidade galega. Impulsamos a gratuidade da etapa educativa 0-3, investindo neste mesmo ano 2026 68 millóns de euros de fondos propios e chegando xa a 32.000 familias de Galicia. Apostamos directamente polo rural, deseñando unha rede completa de casas niño, 100 e de casas do maior, 160 nestos momentos. Investimos na conciliación nos períodos non lectivo con 15.000 familias que se benefician cada ano do bono concilia. E blindamos a nosa aposta pola corresponsabilidade, destinando 7,4 millóns de euros ao plan Corresponsables, para que concellos e entidades sociais AMPAs poidan programar actividades de conciliación, pese á redución do apoio por parte do Goberno de España. En resumo, impulsamos medidas que buscan aumentar o impacto na participación laboral de todas as mulleres e que axudan a crear unha contorna máis xusta e máis equilibrada, unha contorna libre de discriminacións de xénero, situando sempre a Galicia como pioneira, impulsando medidas que logo outras comunidades autónomas a nivel nacional imitan. En definitiva, señorías, sabemos que a igualdade de xénero non só beneficia ás mulleres, fortalece a toda a sociedade galega. Por iso avanzamos e avanzaremos sempre nun feminismo inclusivo, fuxindo dos belicismos e das loitas políticas. Considero que neste 8 de marzo, todos e cada un dos días do ano, debemos renovar o noso compromiso. O compromiso por apostar por unha educación que nomee as mulleres. O compromiso por dispoñer de espacios onde as nenas se sentan cada vez máis capaces. E o compromiso cunha sociedade onde medrar sen límites non sexa unha excepción, senón que sexa sempre a norma. Conseguindo, polo tanto, paso a paso, que as nenas galegas non medren preguntándose se poden, que medren sabendo que poden e construindo dende o presente un futuro en igualdade, con máis referentes e sempre estando máis presentes. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Empezamos coa rolda dos distintos grupos parlamentarios e ten en primer lugar a palabra a representante do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, a señora Castro. Grazas, presidenta. Bo día, conselleira. Bueno, vostede falaba de que éramos o 51% da poboación galega, as mulleres, a verdade é que é unha pena, que sendo o 51% das mulleres aínda en dereitos non estemos no 50% e tamén tampouco estemos no 50% en oportunidades. Iniciaba vostede tamén a súa intervención falando de referentes femininos e eu coincido en que é necesario para as nosas nenas, para as nosas mozas ter referentes femininos, bueno, para os nenos tamén, para toda a sociedade positivo, pero non son referentes actuais, como se refería vostede. Creo que tamén é importante é necesaria a memoria histórica con perspectiva de xénero para tamén que as mulleres e as actuais e as nenas coñezan a todas aquelas mulleres que loitaron pola liberdade, pola democracia, que foron perseguidas e represaliadas no noso territorio. Vostedes sempre se negan a isto, En relación a todos os aspectos que tocaba na súa intervención, a ver se me dá tempo nestes minutos a intentar tocar todos os paus, pero o intentarei. Quero empezar polos CIM. Quero empezar polos CIM porque ao final representan o refuxio e a esperanza de milleiros de mulleres. Creáronse ademais con esa vocación, coa vocación de descentralizar a atención, entendendo que unha muller dunha zona rural debía tener o mesmo acceso á protección e ao asesoramento de outra
outra que vivía nun entorno urbano. E constituíse así unha rede durante todos estes anos a través de nas diferentes parroquias, nos grandes povos, medianos e pequenos, pero non evolucionaron como deberían e por iso nos pedimos insistentemente que se modifique ese decreto do ano 2016 que regula os mesmos. E por que digo isto? Pois primeiro, porque son unhas desas competencias impropias que os concellos os pobres asumen cunha responsabilidade exemplar, non? É admirable que ademais que os nosos alcaldes e alcaldesas a miúdo con orzamentos asfixiados prioricen e sosteñan ás veces servizos tan esenciales que merecerían para noso entender unha maior estabilidade institucional, con orzamentos fixos e propios, máis aló de convocatorias de subvencións para pagar o persoal. Porque na nosa opinión o que sería desexable é a existencia dunha rede pública autonómica robusta, estable e estructural, sen precariedade, sen provisionalidade e sen pensar, como sucede tantas veces, sobre as costas das entidades locais e das propias traballadoras. E o CIN deberían ser e non son espazos multidisciplinares nos que, formados por persoal como psicólogas, abogadas, traballadoras sociais ou asistentes ou axentes de igualdade, pero na actualidade, a final, debido ao escaso orzamento, en múltiples ocasións están carentes de todo ese persoal que necesitarían e teñen unha sobrecarga brutal de traballo e reducen ao final moitas veces ese traballo, acompañamento en casos de violencia de xénero, que sin dudas é esencial e salva vidas, pero o obxectivo destes centros debería ser moito máis amplo e a tarea cotidiá debería ir moito máis aló, porque ao final o CIN é a primeira porta que chama unha muller que pide axuda. Polo tanto, dende ali deberían deseñarse políticas de igualdade para fomentar a corresponsabilidade e tamén para tecer rede nos diferentes territorios. E non podemos aceptar o que está a suceder e o que pasa é que evidencia unha mala xestión ano tras ano, porque non existe unha rede pública que dé a cobertura a todo o territorio galego. E iso, como dicía, demostra unha falta de planificación e de vontade política que provoca desigualdades e desequilibrios en relación aos dereitos das mulleres depende do lugar onde vivan. E así o di un informe da FEGAN que os 27% dos concellos de Galicia aún non dispoñen dun CIN e que a maioría destes concellos que non dispoñen deles ademais son concellos rurais, dispersos, mal comunicados e con poboación envellecida, o que é aínda peor porque tamén carecen de outros recursos que podían ser un apoio. E isto evidencia, como dicía, esa desigualdade estrutural. Ademais, a isto temos que sumar outro dato importante que é o de FADEMUR, da última enquisa de percepción sobre a violencia de xénero, que di que 6 de cada 10 mulleres entrevistadas no rural coñece directamente algún caso de violencia de xénero, pero di que só o 45% deles existe denuncia e que di que o 74% das participantes considera que no rural non existe nin suficiente información sobre a violencia de xénero e o 76,77% di que non están igualmente, non se consideran que están igual protegidas que as mulleres dos entornos urbanos. Polo tanto, isto evidencia a mala cobertura e as carencias que aínda persisten. Vostedes anunciaron os CIN móviles que consisten, en definitiva, en furgóns rotulados que dan visibilidade á Xunta, pero que non creemos que resolvan ese problema estrutural do que eu lle falaba. Un proxecto serio contra a violencia machista, especialmente no rural, onde non existen outro tipo de CIMs, creemos que non pode funcionar así. E voulle dicir por que creo que non pode funcionar así. Inda que podan existir eses furgóns, a maiores non poden sustituir unha rede estrutural de CIMs, porque non se pode deseñar un plan para os concellos sen contar ni cos concellos ni con o Observatorio Galego de Violencia de Xénero, tampouco porque unha vítima non van a entrar nun furgón rotulado aparcado nunha plaza pública dun concello rural, e porque a axuda eficaz se basea na confianza e na proximidade e non na exhibición. Un recurso puntual non será nin a confianza nin a proximidade que isto require. Polo tanto, non creemos que sexa unha medida efectiva, senón unha medida que podría ser en todo caso de apoio a esa rede que lle reclamo. En segundo lugar, en relación ao Plan Galego contra a Trata, que vostede non falou. Levamos máis dun ano de retraso desde que caducou o plan anterior. Outro día levamos a comisión, ao director xeral, a pregunta de que estaba a pasar con este plan. E díxonos que no mes de abril se ia presentar. Nos insistimos novamente a vostede, conselleira, como lle dicen outro día ao director xeral, que teñan en conta nesta ocasión, como non fixeron outra vez, as suxestións das asociacións da Rede Galega contra a Trata, porque son as que están a pé de rúa e saben perfectamente as necesidades destas mulleres. Tamén pedíamos ao director xeral que habilitara unha fórmula
axuda para que as vítimas de trata puderan acceder ás axudas da orde 10 de decembro do 25, desa prestación periódica para mulleres víctimas de violencia. Porque no caso de mulleres estranxeiras esta orde pon a condición de que teñen que ter residencia legal en España. E todos sabemos que a inmensa maioría das mulleres víctimas de trata están en unha situación administrativa irregular, que é unha circunstancia además que non é allea ao fenómeno das mafias da prostitución e da trata, porque senón que é unha consecuencia directa delas, porque se aproveitan desta vulnerabilidade de non ter papeles, da falta de alternativas e do medo á deportación. Polo tanto, este último requisito creemos que ten que ser revisado, porque senón quedan fora destas axudas o 90% das mulleres víctimas de trata, un de cada 4, según a Asociación Médicos del Mundo. E pedíamos que o director xeral que habilitara outro tipo de vinculación. Non sabemos que se ten que acreditar a residencia en Galicia e a vinculación ao territorio, pero creemos que se podería acreditar de outra forma que non fora o permiso de residencia, cunha certificación, por exemplo, dunha asociación acreditada da rede de trata, con suficiente solvencia, que acreditara que esa muller reside en Galicia, porque senón ao final estas mulleres viven unha pescadilla que se morde a cola, non poden acceder a axudas, non están fora do sistema e, polo tanto, non poden sair do sistema prostitucional, non? Pero como sabemos que isto é complicado a nivel legal, a nivel xurídico, que queremos que na mentres non se soluciona, sí que incrementen vostedes as subvencións dirixidas ás asociacións da rede galega, porque elas neste momento están a suplir esa imposibilidade de acceder ás axudas, polo tanto necesitan máis subvención para programas específicos de axuda ás mulleres prostituídas, onde se planifique un itinerario transversal para elas, unha axuda periódica para a súa atención e integración sociolaboral. Vostede falaba das mulleres referentes en Galicia e eu outro día dabanlle o premio Empresarias de Galicia, unha amiga mía que ademais de ter unha gran empresa froito do seu traballo, realiza unha labor esencial que é a formación e a dotación de emprego a mulleres que rescata da trata coa asociación APRAM. E iso é un gran valor, e iso ten que tamén cubrilo a administración e non podemos delegarlo únicamente ao terceiro sector, e iso se fai mediante subvención e mediante as axudas ás empresas e ás asociacións que están no terreo e que ayudan a estas mulleres. E finalmente necesitamos contra a prostitución e contra a trata sensibilización social, porque non podemos vivir de costas a explotación sexual das mulleres. Temos que mudar a percepción sexual e social sobre a prostitución para transformar a aceptación que existe en un rexeitamento colectivo da sociedade. É incrible como a sociedade avanza en moitos aspectos e neste leva moitos anos estancada. E gustaríame tocar moitos outros aspectos nesta primeira quenda, pero ao final quedaronme moitísimos atrás, que deixaré algún para a segunda, pero quero falarlle tamén nestes poucos segundos que me quedan do apoio ás mulleres rurais e do mar, que vostedes en moitas ocasións sacan peito, pero que ao final na práctica 2 anos en o estatuto, modificación coa lei de acompañamento da súa representación e o que aínda é peor. Temos en Galicia unha asociación formada de mulleres do mar, formada únicamente por mulleres, cos cargos directivos mulleres, e nin sequera dende a Consellería a reciben. Dende a Consellería do Mar me refiro, que como son únicamente un único goberno, podería vostede darlle o toque a súa compañeira. Necesitamos, además, un plan específico, e pedíamos outro día, este ano son as eleccións das cofradías, e pedíamos un plan específico para que se fomentara a participación das mulleres como candidatas nos procesos electorais que se van a desenvolver neste ano 2026, con listas cremalleiras, mecanismos correctores, porque creemos que a inercia do sistema perpetúa esta exclusión que existe agora, con acompañamento ás candidaturas, porque son redes informais masculinizadas que ao final condicionan o acceso das mulleres aos cargos, e porque só forman neste momento parte o 15% das mulleres no Consello de Pesca, por exemplo, e porque a maioría dos patróns maiores son homes tamén. Polo tanto, necesitamos que isto se revirta e temos unha oportunidade con este ano que son as eleccións ás confradías e ás federacións do mar. Pero unha compañeira do Grupo Parlamentario Popular dixo que non é necesario. Non é necesario cuotas, non é necesario listas cremalleira, que o sistema se regula solo. Pois sabemos os datos, tendo en conta que o sistema se regula solo. Falaba vostede tamén da rede de acompañamento a mulleres, e nós creemos que é esencial unha rede de acompañamento a mulleres que sufren violencia machista para que podan estar protegidas en casos extremos e teñan que abandonar os seus domicilios, os seus territorios. E pregúntolle, dende aquí, que pasa con esa vivenda... Si, xa
remato, con esa vivenda para mulleres que ademais sufren outras problemáticas engadidas, esa que se ia instalar en O Porriño, que foi un fracaso, únicamente 3 anuncios en rola de prensa de Rueda nada máis, e que vostede prometeu que ia trasladala a Santiago. Que pasa con esa vivenda? E tamén quería preguntarle, e xa remato, que pasa coa vivenda para víctimas de violencia de Pontevedra, que leva 2 anos parada e non sabemos de quen é a culpa, porque cada un se vota dende unha administración a outra e ao final non hai vivenda en Pontevedra para mulleres víctimas de violencia de xénero tampouco. Nada máis por agora, moitas. Antes de darlle a palabra á representante do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, a señora Presas, doulle a benvida aos alumnos e alumnas de quinto e sexto de primaria do CEIP Milladoiro de Malpica de Bergantiños. Benvidos ao Parlamento de Galicia. Bo día. Nun mundo en guerra, a igualdade non é posible. Por iso, hoxe as feministas denunciamos a hipocrisía de que, ao mesmo tempo que asasina a mulleres e nenas, di que o fai en nome dos dereitos das mulleres. Denunciamos alto e claro as consecuencias devastadoras dunha guerra que só ten unha razón, que só ten unha motivación, que é a avaricia imperialista dos Estados Unidos. Non no noso nome, guerras nunca máis. E o feminismo non é a performance domesticada que lle gustaría a algunhas que fose. Por iso, este domingo, as mobilizacións feministas do noso país, que hai que dicir que foron moitas e moi secundadas, levaban a demanda do pacifismo entre as súas reivindicacións, como sempre fixo o feminismo galego ao longo da historia. Precisamente porque o 8M é un día de loita, non é unha efeméride cosmética ou non debería selo para as institucións. É un día de loita e vostede, señora conselleira, debería tomar nota. Debería tomar nota porque leva 2 anos de legislatura, 2 anos no cargo, bastantes máis sentada no Consello da Xunta, e dicíallo no pleno pasado, volvo a insistir, as mulleres deste país necesitamos algo máis que propaganda e anuncios do seu goberno. Hai 15 días veu aquí a ser interpelada e basicamente repetiunos o anuncio do 8M do ano pasado, un plan de emprego para os ámbitos masculinizados. Veu a este pleno despois do 8M a repetirnos o mesmo anuncio receso e dicirnos que siguen traballando niso. Pregúntome se de aquí a 2027 serán capaces en 3 anos de sacar ese plan. Espero que polo menos teña medidas e orzamentos non como os anteriores. Porque a verdade que teña vostede tempo ilimitado e que o único que veña aquí ofrecer é outra vez ese anuncio e falarnos da campaña institucional deste ano do Goberno galego, a verdade é que deixa o nivel bastante polo chan. Unha campaña que, ás alturas de 2026, cos problemas de igualdade que hai no ámbito económico e noutros ámbitos para as mulleres galegas, a gran proposta do Partido Popular é sacar unha campaña en Pantone azul Partido Popular, non vai a ser que non aproveiten as campañas institucionais para as súas propias siglas, e un repositorio de mulleres talentosas do noso país. Efectivamente, hai moitas mulleres talentosas do noso país, está moi ben difundir as súas identidades, pero a verdade, para un goberno que ten capacidade legislativa, que ten capacidade de orzar e que ten capacidade de facer máis políticas, é realmente algo bastante reducido. E sabe vostede basicamente o que está presente neste 8M. O que está presente neste 8M basicamente é a incompetencia do goberno do Partido Popular. Ven vostede a falarnos aquí de que sacan unha guía con esta campaña. Home, vai. Sacan unha guía despois de aprobar unha reforma da Lei de Igualdade na que non incluían medidas para obrigar a máis persoas mulleres nos comités de dirección. Despois de nin sequera o Consello da Xunta cumprir a paridade. Manda truco, señora conselleira. En fin. Xa por non falar das enmendas que tivo que facer na presentación da campaña, porque tamén ao longo da campaña sacaron unha imaxe en branco e negro que moitas mulleres se ofenderon porque recordaba o franquismo. En fin, claramente, nin unha soa campaña do Partido Popular na que non teñan que retirar algo porque a súa incompetencia chega a ese punto. Realmente o que se ve que son vostedes un obstáculo á igualdade. Pero mire, este domingo foi 8 de marzo, hoxe 10 de marzo, tamén día de loita da clase obreira na que recordamos a Amador e Daniel, na
na que recordamos tamén as revoltas das mulleres de Narón de 1918 que anticiparon con moito a loita feminista ao longo do mundo. E mire, eu pregúntome se vostede consciente de cal é a situación no ámbito socioeconómico das mulleres galegas, porque veu aquí a dar 4 datos conformistas, como se non fora vostede conselleira de Igualdade nun país no que as mulleres temos hoxe a fenda salarial máis alta en termos absolutos de toda a serie histórica, 4.706 euros. Pregúntome se vostede consciente, señora conselleira, de que as traballadoras galegas seguen ocupando maioritariamente traballos a tempo parcial, se consciente de que temos máis temporalidade e máis parcialidade que no Estado, que a pensión media da muller galega é máis baixa que a do home e non só, senón tamén en termos de comparación co Estado, que a taxa de risco de pobreza feminina é maior que a dos homes en todos os tramos de idade, que máis do 80% das excedencias que se collen para coidar de nenos ou de maiores é ocupadas por mulleres, etcétera, etcétera, porque non sei que é peor, que non sexa consciente ou que non faga nada para mudar esa realidade. E eu realmente estou convencida de que non é ignorancia o do Goberno do Partido Popular, que é consciente que é unha folga de brazos caídos, consciente que, polo tanto, son vostedes un obstáculo á igualdade, e iso demostran os 2 anos de legislatura, no que o balance basicamente é promesas, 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 cargarse a Secretaría Xeral de Igualdade, cando unha muller denuncia a un agresor machista, poñerse de lado do machismo e non de lado das mulleres, privatizar os centros de crise 24 horas e privatizar os TIM móviles. Falou vostede cun bonito aplauso do seu grupo da situación das mulleres do rural e do mar. Saben que necesitan as mulleres do rural e do mar? Servizos públicos e CIMs de proximidade e non unha furgoneta cutre que pase de cando en cando polo seu concello. Iso é o que precisan, señora conselleira. E, desde logo, se hai un ámbito que chama a atención da súa incapacidade de acción é o ámbito económico e laboral. Reclaman vostedes, por exemplo, neste 8M, máis capacidade de inspección, máis recursos para iso? Non. Trae vostede algunha medida, por exemplo, para implantar auditorías retributivas nas subcontratas que dependen da súa consellería e que empregan a milleiros de mulleres neste país en residencias, en centros de menores, en ámbitos dos coidados? Non, ningunha soa proposta nese sentido. Iso é así porque singularmente a súa consellería xunto coa de Sanidade son exemplos de precariedade das mulleres neste país e parte do problema. Tampouco no ámbito económico e laboral fixo vostede ningunha proposta para aumentar o seguimento e a fiscalización do cumprimento da lei. Non en balde votaron en contra de crear unha valedoría de igualdade como propuxo o BNG. Claro que estamos vendo esta semana tamén que o Partido Popular non lle gusta a figura de valedores e valedoras do pobo. Só lle gusta crear organismos que aplaudan as súas políticas, cando non, os demais son sospeitosos de desconfiar deles. Sabe o que é iso, señora conselleira? Censura do pluralismo político deste país e tamén censura dos dereitos das mulleres. E así con todo. E mire, precisamente, agora que nos acompañan nenos e nenas do ensino deste país, pois é evidente que para a igualdade o ensino é estratégico. Tamén nese ámbito, que fixeron vostedes? Suprimir a materia de igualdade. Non hai un plan educativo de educación sexoafectiva no noso país con seguimento, calendario e orzamento. Todo depende da voluntariedade deses profesores e profesoras que nos acompañan e que non cumpren coa igualdade nin sequera co corpo docente. Mire, aí creo que nos acompaña algunha profesora. Eu son profesora. Cando volva ao meu posto de traballo, a xente ten que saber que a día de hoxe, sendo máis do 70%, non temos plan de igualdade e protocolo antiacoso porque o seu goberno incumpre a lei, porque tiña que estar feito do 2025 e non está feito. Así é o goberno do Partido Popular, un goberno do Partido Popular que desprotexe as mulleres nos seus postos de traballo, como teñen desprotexido o ámbito do SAF. Co que pasou neste país, que tivemos que ver o asasinato dunha traballadora do SAF, que fai o seu goberno? Non mellora o financiamento do SAF adecuadamente cun pacto co Partido Socialista que é unha vergonza no ámbito económico. Non hai medidas reais para previr a violencia no ámbito do SAF. Non trouxo aquí unha soa mellora para o financiamento dos concellos, nin deste ámbito, nin de ámbitos tan importantes como o ámbito dos CIM ou como ámbito de aumentar realmente as prazas públicas para as escolas infantís. Do que si tiveron tempo nestes días e nestas semanas, e vostedes singularmente, foi de darlle leccións aos demais. Escoitamos ao Partido Popular que se é algo especialista é darlle leccións de feminismo aos demais. Eu escoitei na outro día na radio que falaba vostede de feminismo efectivo.
O Partido Popular agora fala de feminismo efectivo. Eu pregúntolle se é feminismo efectivo recortar neste orzamento, como fixeron vostedes, 1 millón de euros en materia de violencia machista. É iso feminismo efectivo? Feminismo efectivo é ter un plan de benestar laboral, conciliación e corresponsabilidade caducado e non ter previsto cando vai aprobar e con que orzamento o novo. É iso feminismo efectivo? Feminismo efectivo levar 2 anos para aprobar o novo plan contra a trata, prometernos que ia ser en agosto e agora que en abril. Iso é feminismo efectivo. É feminismo efectivo non ter vixente o novo plan Muller e Ciencia. Iso é feminismo efectivo? Non, señora conselleira, iso é o que é ser cómplices do machismo e non facer o seu traballo. E espero que agradeza o BNG que mencionou eses plans, porque outro día interpelamos sobre o seu incumprimento, senón seguramente nin lle acordarían o Partido Popular, porque para vostedes son papel mollado, e por iso tivemos hoxe unha iniciativa baleira de iniciativa política, baleira de propostas en firme, con repeticións de anuncios do pasado e sen un só compromiso para avanzar en materia de igualdade. Señora conselleira, espero que a súa seguinte quenda, a diferenza do habitual, que é ir engadindo difamacións cara á oposición, en lugar de facer iso, de facer un novo exercicio de cobardía, que faga un exercicio de rectificación e que poña arriba da mesa propostas para que as mulleres deste país avancen, porque avanzamos, malia que son un obstáculo, pero máis avanzaríamos se o goberno do Partido Popular se puxese dunha vez por todas de lado das mulleres deste país e de lado das reivindicacións do feminismo. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Moitas gracias. Quenda da representante do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra a señora Arias. Gracias, presidenta. España envía una fragata a Chipre junto al portaaviones francés. Non á guerra. Benvida, conselleira, a unha sesión máis a este Parlamento. Benvidos a todos os alumnos que hoxe nos están escoitando. Señorías do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista, compañeiros do Grupo Popular, síntome hoxe moi agradecida de ter a oportunidade de estar aquí na tribuna no entorno do 8M para falar das medidas legislativas, económicas e programáticas que o meu partido, o Partido Popular, leva a cabo en Galicia a prol da igualdade real entre homes e mulleres, entre galegas e galegos. Como escoitábamos a conselleira, somos líderes e sentímonos orgullosos do conseguido. Pero tamén sabemos que aínda temos eivas e seguimos traballando para superalas. Conselleira, como muller, eu séntome moi orgullosa que aos 32 anos, cando non tiña experiencia política e nen siquiera era afiliada a ningún partido, dende o Partido Popular se me dese a oportunidade de liderar unha candidatura para ser alcaldesa do meu pueblo de Sober. Un pueblo do rural, un pueblo embellecido e un pueblo que nese momento non tiña na súa corporación ningunha soa muller. Séntome moi orgullosa de pertencer a un partido que ten o maior número de alcaldesas mulleres en Galicia, 31, tantas como as do Bloque e o Partido Socialista xuntos, e que serán máis aínda logo das eleccións do ano que ven. Orgullosa de que a primeira presidenta do Congreso fose unha muller do Partido Popular, Luisa Fernanda Rudín, no ano 2000, e que houbese que esperar ata o 2016 para que outra muller tamén do PP volvese a ser presidenta do Congreso, neste caso a galega Ana Pastor.
Séntome orgullosa de que a primeira e única muller presidenta do Senado fose tamén unha muller do Partido Popular, Esperanza Aguirre. E síntome orgullosísima de que a primeira muller española que formou parte da Comisión Europea e, ademais, como vicepresidenta, fose outra muller do Partido Popular, Loyola del Palacio. Como non imos estar orgullosas as mulleres do Partido Popular? Orgullosísimas estamos, orgullosísimas de pertencer a un partido que dende Galicia lidera as políticas de igualdade a nivel estatal. Somos pioneiros xa dende o ano 91, sendo con Fraga na Xunta de Galicia a primeira comunidade que tiña un organismo específico para a muller e tamén das primeiras comunidades que no ano 2004 tuvemos unha lei propia de igualdade e seguimos sendo pioneiros. Galicia ten unha das leis máis avanzadas en igualdade aprobadas no ano 23, eso sí, sen os votos do Partido Socialista nen do Bloque Nacionalista Galego. E Galicia, a Xunta, traerá a este Parlamento próximamente a Lei de Violencia Digital, a primeira de España. Señorías da oposición, estamos esperaremos as súas aportacións e traballaremos para que se poda aprobar por unanimidade. Somos líderes, somos referentes e estamos presentes. En Galicia nunca houbo tantas mulleres traballando. O salario medio das mulleres encadea 11 anos de subida. A taxa do paro está 2,5 puntos por debaixo da media estatal. Galicia rexistra a menor brecha salarial de xénero de toda a serie histórica desde o ano 99 e é un punto menor que a estatal. Por primeira vez, obsérvase unha reducción na fenda de xénero en pobreza e cada vez máis mulleres elixen carreiras profesionais máis técnicas. E sabemos que temos que seguir traballando, que hai moito por conseguir todavía. Pero, señora Castro, vostede ven aquí a pedirnos o segundo plan de trata que xa vamos a traer cando o seu goberno do Partido Socialista leva anos incumplindo a promesa de ter unha lei de trata. Para cando esa lei de trata? Señorías, digámolo dunha vez, alto e claro, sen complexos. As pancartas da esquerda liderando as políticas de igualdade son só iso, pancartas, falacias e pura hipocresía. E non o decimos dende o Partido Popular, que tamén, senón que o acaba de decir a semana pasada Comisións Obreiras en Lugo, referíndose a un concello que leva 27 anos gobernado polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego, máis de 8 cunha muller ao fronte e que aínda non ten un plan de igualdade. E miren, señorías, están sancionados ademais nese concello por non cumprir a normativa laboral das persoas que traballan coas mulleres vítimas. Esa é a política de pancarta do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista. E esa política de pancarta, esa contradición permanente entre o que din do feminismo e o que fan, a súa confrontación, esa falta de exemplaridade que influe moito, moitísimo, en que dende o ano 2019 o apoio ao feminismo entre os mozos descendera en 13 puntos, pasando do 54 ao 41%. Señores do Bloque Nacionalista Galego, señores do PSOE, non teñen que ir a buscar culpables fora. Teñen que mirarse a vostedes mismos. Non é que os mozos españoles non sean maioritariamente feministas, non é que a sociedade non sea maioritariamente feministas. O que pasa é que lles están fallando referentes da esquerda. Pero é lóxico. Pensen vostedes como se pode sentir unha moza, un mozo de Monforte que ve como seu alcalde ten unha querella do fiscal por presunto delito de acoso sexual e de abuso no exercicio da función pública e segue de alcalde cos votos do Partido Socialista. Ese señor presentouse o 8M liderando a
as manifestacións a favor da igualdade, pero como poden sentirse as mulleres e os homes de Monforte con semejante desvergonza? Que credibilidade pode ter o señor Besteiro, que primeiro dixo que as denuncias ao señor Tomé eran un bulo, e logo dixo que el xa o sabía dende había tempo? Que credibilidade pode ter o señor Besteiro, a súa número 2, mesmo a señora Castro, se a cabeza de lista agora en Monforte, que é socialista e que cobra o mismo soldo que o alcalde, o día do 8M puxos ao seu lado e fixo declaracións a TVG, a esa que a vostedes les gusta tanto, dicindo que apoyaba totalmente o señor Tomé. Eses son os seus referentes. De verdade vostedes creen que ese é o feminismo que pode convencer os mozos de que o feminismo é bon? Miren, que referente de igualdade é a señora Carmela López, presidenta da Deputación, que para ser presidenta colleu o voto de un presunto acosador sexual a quen o PSOE xa nin siquiera lle puxo o presunto. Que referente pode ser? Que referente pode ser esa señora que mentras dice que está en Burela sementando semillas pola igualdade, logo resulta que onte tuvemos que pasar a vergonza as mulleres de ver o señor Tomé sentado na silla reservada para a Diputación na presentación da Volta Ciclista Feminina? Pero, por favor, de verdade podemos seguir soportando tanto desprecio ao feminismo? Alguén lle terá que decir a señora presidenta da Deputación que sementar igualdade non é poner plantiñas nos xardís. Sementar igualdade non querer o voto dun acosador e non blanquear a actitude dun presunto acosador. Eso é sementar igualdade. Pero miren, do que lle importa ao PSOE, do que lle importa ao Bloque, as cuestións de igualdade, vémolo xe aquí. Non está nin o señor Besteiro, nin a señora Pontón. Por certo, señora Pontón, gran referente en igualdade esta feita. Sí, señor, permitindo que na Deputación de Lugo a dignidade das mulleres se vendera por 500.000 euros unhos despachos e unhos coches oficiais. Esa é a dignidade das mulleres para a señora Pontón e para o Bloque Nacionalista Galego. A mesma lideresa que mentre fai eso se sente ofendida con declaracións de por Dios, ningún maltratador en las instituciones, pero que non foi capaz de denunciar as acusacións que tuveron machistas sobre a nosa secretaria xeral ou sobre a nosa conselleira. Que referente pode ser a señora Pontón para as mozas galegas? Non, señoría, os mozos maioritariamente creen no feminismo. O que pasa é que non creen nesa esquerda que converteu o feminismo nun feminismo de pacotilla, con fins partidistas e como arma únicamente de confrontación. ¿Dónde estaba a señora Presas cando aquí quixemos traer unha declaración institucional condeando o asesinato de mulleres en Irán e dixo que non? As mulleres, señora Presas, teñen en Galicia o apoio da valedora. Claro que xa o teñen, non fai falta unha nova valedoría. O que é preciso é o consenso para elixir todos os seus membros e non as imposicións que pretende o Bloque Nacionalista Galego. Ten que ir rematando, para o SAP, dende o Bloque Nacionalista Galego, pero rexeitan un incremento do 50% que dá a maiores a Xunta para o SAP. E rexeitanno únicamente por sectarismo, porque o seu é a confrontación. Remato xa, presidenta, simplemente agradecendo á conselleira a súa intervención, dándolle parabéns pola plataforma presente, porque efectivamente as mozas, os mozos galegos necesitan referentes en igualdade, referentes reais, de mulleres que acompasan o seu discurso cos seus feitos, de políticas acompasadas de orzamento e que melloran o día a día das mulleres, que liman as brechas de xénero, políticas que buscan a unión de toda a sociedade e non a confrontación de unos contra outros. Moitas gracias, Grazas polas políticas de igualdade da Xunta de Galicia.
Moitas gracias. Rolda de réplica para a señora conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Moitas gracias, presidenta. Moitas gracias, señora Castro, sinceramente, polo ton da súa intervención e tamén polo espírito construtivo. Mire, para aclararlle algunha cousa que vostede comentou hoxe na tribuna, nesta plataforma Presentes, eu convidolle a que afonde máis neste proxecto que, como ben sabe, nos levou moitísimo tempo, moitas semanas, incluso meses, poñer en marcha. En esta plataforma Presentes, ademais das referentes actuais, contamos cunha sección determinada dedicada a referentes históricos que teñen un claro afán reparatorio, xa que no seu momento, como vostede decía, non tiveron o recoñecemento que merecen. Mire, dígolle algún dos nomes que están na plataforma, como Ángela Ruiz Robles, Ángeles Alvariño, Coralia e Maruxa Fandiño, coñecidas como as Marías, Manuela Barreiro, Irene González ou Maruxa Mayo. Mire, falaba vostede tamén dos centros de información á muller. Eu comparto con vostede que son servicios fundamentais para Galicia, que son servicios moi necesarios, pero sobre todo que prestan unha atención moi sensible, moi delicada e imprescindible para moitísimas mulleres da nosa comunidade en distintos concellos, pero sobre todo, como ben sabe, tamén na última convocatoria a Xunta de Galicia incrementou os fondos destinados a todos os centros de información á muller para continuar programando distintas actividades, incrementando tamén o número de mulleres que atenden ao mesmo tempo que se incrementou o financiamento para os gastos de persoal. E tamén, pois, coa posta en marcha desos 4 CIMs móviles que, por suposto, isto significa seguir avanzando en Galicia, seguir poñendo recursos á disposición de todas as mulleres, principalmente no rural, onde antes non había estos centros de información á muller que teñan a oportunidade e que conten con ese asesoramento que necesitan nos distintos concellos galegos e tamén nos campus universitarios, onde é necesario darlle esa información a toda a xente moza. Para a señora Presas, os 4 CIMs móviles serán recursos cutres que non valen para nada, pero ben que lle gustaron ao alcalde de Toques cando foi o CIM móvil ao seu concello. Señora Presas, ben que lle gustou ao alcalde e cantas intervencións fixeron no seu concello do Bloque Nacionalista Galego. Mire, señora Castro, me falaba vostede tamén das casas que estamos a poñer en marcha no Concello de Santiago de Compostela, esa casa que é pioneira e que vai a ser única, non solamente en Galicia, senón tamén a nivel nacional para mulleres que sofren algún tipo de abuso sexual. Dende logo, estamos nestos momentos procedendo á reforma dese inmoble. Neste mesmo ano, 2026, xa estará en funcionamento esa casa destinada ás mulleres que sofren algún tipo de adicción. Con respecto á Casa de Pontevedra, eu penso que lle pode dar máis información o alcalde Lores, porque el mesmo non quiso que a Xunta de Galicia abrise ese recurso no Concello de Pontevedra. Señoras feministas do Bloque Nacionalista Galego. Señora Castro e señora Presas, vostedes me preguntaban por ese plan galego contra a trata. Dende logo, vostedes lle preguntan á Xunta de Galicia como vai ese plan galego contra a trata, pero non lle demandan ao Goberno de España o cumprimento da lei e que elabore esa lei que é necesaria. Co Executivo Central, vostedes, como sempre, están moi caladiños, que segue o Goberno de España sen sacar adiante a lei de trata que prometeu hai máis dun ano e da que non hai absolutamente ningún avance ni ningunha información ás distintas comunidades autónomas. Unha lei, por certo, que permitiría ofrecer unha mellor atención, unha atención máis coordinada, pero sobre todo unha resposta áxil das distintas administracións, que é o que necesitan todas esas mulleres, unha resposta áxil por parte das distintas administracións, pero o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego con Pedro Sánchez sempre están chitón. Como decía, a Xunta de Galicia e o Goberno galego está elaborando este segundo
do Plan Galego contra a explotación sexual e a trata, pero ademais o está facendo da man dos distintos membros da Rede Galega de Entidades contra a Trata e ademais vai a contar con máis orzamento que un 35% máis de orzamento. Dende logo, as vítimas de trata están amparadas na Lei Galega de Violencia de Xénero que lles ofrece a mesma protección e as mesmas garantías, de maneira que contan, señoras diputadas, con todos os recursos específicos destinados á súa protección integral. Lamento sinceramente o ton crispado e o ton combativo do Bloque Nacionalista Galego da señora Presas. Lamento que o Bloque Nacionalista Galego, unha vez máis, e xa non me extraña, utilice o 8 de marzo nunha loita ou nunha competición entre partidos políticos para ver quen é máis feminista. Pero, sobre todo, vostedes utilizan o 8 de marzo para lanzar ataques que nada teñen que ver nestes momentos coa defensa da igualdade de xénero. Mire, eu quero lembrar, e creo que nunca está de máis, que o feminismo, señoras diputadas do Bloque Nacionalista Galego, non é propiedade de ninguén. Non é propiedade de ningún partido político, porque isto non vai de bandos, isto non vai de partidos políticos, isto non é unha guerra, senón que isto debe ser todo o contrario. Isto debe ser consenso, debe de ser apertura, debe de ser inclusión de todas e de todos. En resumo, isto non ten nada que ver co que vostedes queren pintar. Mire, señorías do Bloque Nacionalista Galego, eu non sei o que non lles gusta, o que lles molesta da nova campaña da Xunta de Galicia polo 8 de marzo, lanzando esta plataforma Presentes, donde estamos todas as mulleres que traballamos en Galicia e que queremos ser referentes para as xeracións máis novas. Pero mire, déixenme que lles diga unha cousa. O que non son referentes son eses cartéis machistas da CIGA que ninguén do Bloque Nacionalista Galego se atreveu a condear en ningún momento, senón que aínda a día de hoxe seguen todos caladiños mirando cara abaixo. O que non son referentes son os ataques á sede do Partido Popular, onde traballan moitísimas mulleres, e porque ese 25 de novembro traballan tamén moitos xornalistas a pé de rúa. Eso sí que non é referente. Non é referente a lei do solo sí e sí, que permitiu a escarcelación de centos e centos de delincuentes de España. Non é referente a solicitude dunha bomba na cona, un cargo por parte dun cargo do Bloque Nacionalista Galego a unha diputada do Partido Popular de Galicia. Sí, claro que sí, sí. Non son referentes os ataques do portavoz de Porto do Son a unha compañeira do Bloque Nacionalista Galego que contou co silencio cómplice do aparato do partido. Non son referentes no caso Tomé, que xa está na Fiscalía por acoso sexual, pero continúa contando co apoio do Partido Socialista e coa complicidade do Bloque Nacionalista Galego. Señora Presas, non son referentes as amigas Jéssica Andrea ou a nais de Ábalos e Coldo, non son referentes os casos de abuso da Policía Nacional, nin o impropio paternalismo do ministro Marlasca chamando niña e inmadura a portavoz do Partido Popular no Senado, nin son referentes a inclusión nas listas electorais do Bloque Nacionalista Galego dunha persoa condenada por abuso sexual a unha menor. Non son referentes. Non o son. Miren, señores e señoras diputados, como ben saben, como ben acaban de escoitar, hai unha longuísima lista de exemplos que eu non dou rematado hoxe e que influen desgraciadamente directamente na sociedade galega, pero sobre todo influen directamente na poboación máis nova, nos máis xóvenes de toda Galicia. Miren, señorías, o feminismo institucional non pode quedar reducido a campañas, a consignas ou a legislación simbólica, senón que require de exemplaridade, desa exemplaridade da que vostedes carecen, require de transparencia e require de responsabilidade política.
Mire, vostedes se dan conta que con todos esos malos exemplos teñen un efecto significativo e negativo na percepción da mocidade sobre a igualdade, que se traduce nunha banalización de certos comportamentos ou nunha menor sensibilidade con respecto á igualdade. Miren, señorías, estamos nunha Galicia que é referente, nunha Galicia que está chea de referentes e que vivimos nunha Galicia que non é a Galicia que vostedes queren pintar. Esa Galicia do non, esa Galicia en negro, esa Galicia a oscuras e chea de antorchas. Vivimos nunha Galicia na que as mulleres avanzan con paso firme cara a esa igualdade de oportunidades. Vivimos nunha Galicia na que as mulleres profesionais teñen cada vez máis peso e máis presencia, por fortuna, no mundo empresarial. Vivimos nunha Galicia na que se poñen en marcha cada vez máis proxectos impulsados por mulleres. Nesa Galicia na que vivimos, señoras diputadas, vivimos nunha Galicia na que as nenas saben dende ben pequenas que poden ser o que eles queiran, sen ningún tipo de límite. E nunha Galicia na que cada vez hai máis axudas e máis recursos para a conciliación e para a corresponsabilidade. Esa é na Galicia na que vivimos. E, polo tanto, se lamento unha vez máis que se intente botar por terra unhas medidas que o único que pretenden e que busca a Xunta de Galicia é darlle máis visibilidade ás mulleres profesionais galegas, aínda que os coronéis da CIGA boicoteen os actos onde se recoñece o esforzo e a traxectoria de todas estas mulleres profesionais, como na cidade da Coruña. As medidas da Xunta de Galicia o único que pretenden é que as mulleres teñan cada vez maior presencia, que se eliminen barreiras que aínda existen na nosa sociedade, darlle ao talento feminino todo ese lugar que merece. Polo tanto, teñan por seguro, señores e señoras diputadas, que nós imos a continuar, queiran ou non, traballando nesta senda, con maior responsabilidade, con maior compromiso, con maior ilusión se cabe, respondendo, aínda que a vostedes non importe, con axilidade e con solucións aos retos que aínda nos quedan por diante. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa voceira do Grupo Socialista, señora Castro. Grazas, presidenta. Señora Arias, eu xa llo dixen en moitas ocasións e repítolle que ten que deixar vostede de informarse en programas fascistas de escaso rigor, mellor dito, de ausencia de rigor informativo e ausencia de contraste. Ten que deixar tamén de mentir, porque a Diputación, o Concello de Lugo ten 4 plans de igualdade aprobados. Entón, infórmese un poquito mellor e deixe de mentir tamén, e deixen de mentir e de manipular, porque hoxe traigo unha proposición no de lei ao final deste día onde hablamos da manipulación, e a manipulación foi clara cando vostedes manipularon esa foto da presidenta da Deputación de Lugo. Pois deixen tamén de mentir, é moi mal exemplo tamén para a xuventude, iso de manipular fotografías. E tamén digolle que deixe tamén de leer todo o que trae vostede escrito, porque senón sabería que o señor Besteiro justificou a súa ausencia neste pleno por enfermidade. E tamén lle digo que a vostede lle sorprende, di, nunca as mulleres galegas traballaron tanto, pero en que Galicia vive vostede se as mulleres galegas levamos traballando moito durante toda a historia, levando as riendas de todas as familias, a casa, o fogar, a terra e os animais. O que pasa é que as mulleres galegas agora traballan e teñen recoñecidos os dereitos laborais e as prestacións á seguridade social gracias a leis socialistas que vostedes non aprobaron. Eso é o que pasa. E falaba tamén vostede de que eu non podía pedir axudas e subvencións para asociacións para que axudan as vítimas de trata. Claro que podo, porque sou un deputado do Parlamento de Galicia. Entón, pido ao Goberno galego que mellore esas subvencións para axudar as mulleres que forman parte dese sistema prostitucional. Quero para que axuden a esas asociacións a poder axudar a esas mulleres. E tamén lle digo que se estivera en Madrid, pediría ao Goberno que aprobara esa lei de trata, como están a facer as miñas compañeiras de Madrid. Porque eu pido o mismo e pido o beneficio para estas mulleres
mulleres, sexa aquí, sexa en Madrid, e sexa onde sexa. E non teño unha doble vara de medir como ten vostede. E despois tamén, porque é fundamental aprobar leis que equiparen dereitos, pero tamén é fundamental ter vontade política de ferro para aplicalas, porque hoxe estamos a vivir situacións que hasta a Constitución palidece con algúns pactos políticos do seu partido. Ademais, a igualdade real non só está nas leis, tamén está nos convenios colectivos que se negocian, tamén está na repartición xusta das tarefas dos coidados, nos fogares, na mirada libre de perxuízo cando debemos educar as nosas novas xeracións de galegos e galegas, porque todo é política e todas e todos somos axentes políticos coas nosas accións e tamén coas nosas omisións. E a igualdade, como case todo o bo que nos trouxo a nosa democracia, corre un risco enorme de retroceder nestes tempos tan convulsos, tempos de guerras unilaterais, testosterónicas e feminicidas. Vímolo en Palestina, porque as mulleres somos as peores paradas cando hai unha guerra, porque además da violencia física, da violencia psicolóxica que supón as guerras, nos temos que padecer a violencia sexual. E vímolo en Palestina, onde 33.000 mulleres e nenas padeceron baixo as bombas de Netanyahu. E vímolo tamén en Ucraína, onde outras 5.000 mulleres pagaron coa súa vida o imperialismo rancio de Putin. E vímolo en Irán, onde Donald Trump e Netanyahu inician unha ofensiva bombardeando unha escola de nenas, 140 persoas iniciando con el que se iniciou ese detestable crime, unha guerra de consecuencias aínda imprevisibles, sen esquecernos ademais do maltrato das mulleres iranís polo propio goberno, simbalizado nunha muller como é Mahsa Amini, unha moza de 22 anos, a quen a policía da moral dos ayatolás matou literalmente a paus por non levar ben posto o velo islámico. Por todas elas nos debemos loitar porque estamos nunha situación privilexiada e non facer ningún tipo de distinción. En este negocio xenocida perpetuado por ese trío masculino, sempre di a miña nai, se as mulleres gobernáramos o mundo, outro galo cantaría, pois perpetrado por ese trío masculino detestable formando por Trump, Netanyahu e Putin, permíteme repetir alto e claro tamén, non a guerra. Non a guerra é tamén un orgullo persoal por representar un partido que respalda un goberno capaz de alzar a voz mentras solos outros calan. Calan e baixan a cabeza cobardemente neste mundo que estamos a ver que é un mundo cobarde. E pode que non o fagan os tribunais, pero que ninguén teña dúbida que a historia os xulgará a todos. E vostede di non a guerra, pois acepte a lectura dese manifesto conxunto para que o Parlamento de Galicia represente a bondade do pobo galego que di ao unísono non a guerra como demostraron esas enquisas que se fixeron a pasada semana, non basta únicamente con palabras baleiras. Eu dígolle tamén que non agocho a cabeza. Non agocho a cabeza e sou consciente que nas últimas meses e semanas temos coñecidos comportamentos machistas desprezables por parte de dirixentes de partidos políticos, de alcaldes, tamén do Partido Popular, de presidentes de deputacións e ata comisarios e altos mandos policiais. Pero a reacción social foi inmediata e así debe ser. E esa rabia e condena colectiva eu quero agarrarme, porque ninguén pode responder pola conduta individual dun terceiro, senón quen a leva a cabo únicamente, pero sí podemos dende as institucións, os partidos políticos e os postos de representación que ostentamos sinalalos, rexeitar e condenar estas conductas e nunca respaldalos, que é o que pensa facer vostede e é o que fai o meu partido. Non pode decir, señora Arias, vostede o mesmo. E hai poucos días tamén coñecimos unha enquisa terrible sobre o avance do machismo entre a poboación máis nova. E por iso eu lle insisto a conselleira na necesidade de educación sexual, e xa remato, para dentro de toda a etapa de formación obrigatoria, porque xa se aprobou neste Parlamento de 2 anos, vostedes non ese mandato por unanimidade non o quixeron implantar e insistiremos ata a saciedade, porque ao final a mocidade é o noso futuro, e se queremos un futuro sen violencia machista, se queremos un futuro onde os mozos e mozas se relacionen en igualdade e saiban xestionar as súas relacións persoais dende unha perspectiva de igualdade, necesitamos educalos e non podemos deixar que sexan as redes, que sexa pornografía a que educan nosos fillos. Polo tanto, señora conselleira, creo que é unha demanda urxente e necesitamos construir un futuro en igualdade, porque senón, mentres as mulleres non sexamos unhas cidadás de primeira e miremos os ollos dos homes en plena igualdade, non podemos ter unha democracia plena. Nada máis. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. O
o que hai que oír. Vai a retroceso ter que vir a esta Cámara a escoitarlle a outra muller que lamenta literalmente o meu ton crispado e reivindicativo. Cantas veces nos dixeron as mulleres en política iso, moitos homes os que lles molestaba a nosa presenza e a nosa intervención. Non estou crispada, señora conselleira, sempre combativa e, por suposto, sempre reivindicativa, porque non nos puxeron aquí os galegos e galegas, as mulleres e homes do BNG para ser conformistas cun goberno que é cómplice da desigualdade e cómplice do machismo. E ímolo dicir, claro que sí, con todo o combate e con toda a contundencia que sexan necesarias. E ademais, é que manipulan tanto vostedes a realidade que ven aquí e di literalmente que o BNG ven aquí a lanzar ataques. Mire, sabe o que lle molesta, señora conselleira? Que o BNG ven aquí co que non ten vostede, que son argumentos e propostas, argumentos e propostas, argumentos e propostas. Por iso BNG é a alternativa política deste país e por iso lle teñen tanto medo BNG que están instalados na estrategia da caricatura de querer asociarnos á violencia. Spoiler, non lle vai funcionar, sigan así que seguirá medrando o apoio ao BNG. E mire, tamén presumen do que menos carecen. Ia dicir aquilo outra vez de que sempre vai falar da merda máis cagao, pero como non se pode usar o refraneiro popular nesta Cámara, vou intentar explicarlo de outra maneira. Claro, veñen vostedes aquí a dicir que o BNG atacamos o Partido Popular e atacamos as mulleres e non somos exemplo de feminismo. Mire, que non son exemplo, desde logo son vostedes, que basean o seu argumentario en atacar a única portavoz muller deste Parlamento. É o seu gran argumentario, o seu gran argumentario. Literalmente, a voceira do Partido Popular dedicou media intervención a iso. Que digan vostedes que a estrategia do BNG é a de alporizar cando estamos na mesma semana que o Partido Popular está negociando recortes en igualdade con Vox en Extremadura. Mais, a mesma semana que tivemos que ver unha edil do Partido Popular censurando unha obra de teatro feminista, e a mesma semana que a voceira do Partido Popular dedicounos esas gloriosas palabras de estercoleiro moral de corruptos, puteros e acusadores sexuais. Pero quen insulta a quen? Quen ataca a quen neste país? Están vostedes botados a monte e iso non tapa que son un obstáculo á igualdade. Ten unha oportunidade vostede hoxe de desautorizala, pero vexo que está disposta a superala. Tamén teño que agradecerlle que por unha vez faino, cando aínda temos algo de opción á réplica, algo mellorou este debate, teño que recoñecerllo. Pero miren, teñen que cambiar vostedes de estrategia e ir máis alá da súa cobardía e de vitimizarse e mirarse un pouco no espello. Porque veu vostede a dicir aquí, primeiro, unha sarta de falsidades que xa foron desmentidas unha e outra vez nesta Cámara, como, por exemplo, que vostede, que lle pagaba un salario e que non actuou como máxima responsable de política social e igualdade, sabendo que tiña un condenado asalariado na súa consellería con outros problemas nun centro de menores, veu aquí outra vez a intentar difamar con esa cuestión, señora conselleira, que é absolutamente lamentable e non imos entrar aí. Segundo, vostede, que estivo sentada 4 meses a carón dun denunciado por agresión sexual, ven darlle leccións aquí a quen exixiu a dimisión desde o minuto 1, como facemos con calquera, sexa da sigla que sexa, porque o BNG sempre reclama apoio ás vítimas e actuación inmediata. Iso é o que fai o BNG, e non sei se alguén do Partido Popular e menos do Partido Popular de Lugo pode vir aquí dar leccións e pedir máis representantes mulleres nas filas políticas cando en Lugo teñen 12 deputados homes provinciais de 12. Non debía haber unha soa conselleira en todo Lugo a que o Partido Popular lle quixera dar espazo de participación. E así é que manipulan incluso ata a representación política. Mire, eu estou moi orgullosa das alcaldesas do BNG. Temos que avanzar e temos que ter máis mulleres alcaldesas e niso estamos traballando, pero de momento non imos mal. O 37% das alcaldesas das alcaldías do BNG son mulleres e vostedes están aínda no 19,5%. Teñen máis representación política, de momento, pois aproveitena para dar máis espazo de traballo ás mulleres. De momento non van vostedes moi ben para poder presumir.
E mire, teño que concluir por falta de tempo, non? Simplemente quería rematar cunha cuestión. Falan vostedes de referentes e poñen mulleres, sinalan mulleres na súa campaña, da nosa historia e do noso presente, que está ben, pero é absolutamente insuficiente e fano para tapar as súas carencias que son intapables. E singularmente as da súa consellería, que, insisto, é protagonista da principal precarización xunto con sanidade das mulleres que dependen dunha administración pública neste país, e nega coa cabeza, cando sabe vostede perfectamente que pasou neste inicio de ano coas traballadoras das casas niño. Conto eu, se non o sabe, que cobraron a día 28, a día 29 de xaneiro, estiveron un mes sen cobrar e sen saber se o seu proxecto ia adiante e, por certo, cobraron unhas horas despois de que o BNG registrara unha iniciativa ao respecto. Esa é a foto das súas vergoñas que non son capaces vostedes de tapar. Polo tanto, desde o BNG, mentres vostedes sigan instalados na súa estrategia de desmantelar pinga a pinga os servizos públicos deste país e de non dar avances en igualdade, estaremos en frente, estaremos de lado do feminismo galego que saiu ás rúas este domingo, por suposto, e sempre en ton combativo e reivindicativo, porque os problemas que afectan a máis da metade das mulleres, das persoas deste país, desde logo, non son para tomar a lixeira e, desde logo, a nós non nos puxeron aquí os galegos e galegas para facerlles a ola mentres van en contra dos dereitos das mulleres. Nada máis e moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Arias. Grazas, presidenta. Por certo, muller referente, primeira presidenta da Deputación de Lugo. E miren, esta tarde, señorías, remataremos esta sesión falando de bulos de desinformación e a súa influencia negativa no feminismo. E eu vou a facer spoiler. Xa lles anuncio que esta tarde iniciarei a miña intervención incidindo en que o principal bulo é que a esquerda é feminista. Así empezarei, porque BNG e PSOE son a maior fonte de desinformación sobre o feminismo, o maior bulo e a maior fraude. Señora Castro, claro que as leis hai que aprobalas e cumplilas, díganllo vostedes os enfermos da ELA. Outras hai que facelas, como a de a trata, e outras fora moitísimo mellor que nunca estuveran feito, como as leis do solo sí e sí, que deixou na rúa a máis de centos de violadores e acosadores e que rebaixou a pena a 1.450 e aí pararon de contar. Ou a lei trans, ou que dicen vostedes dende o seu feminismo protexer as mulleres vítimas e resulta que 5.000 mulleres estuveron totalmente desprotegidas e en perigo de morte porque as pulseiras que lle puxeron as compraron low cost e non funcionaron, sabían que non funcionaban e non fixeron nada. Deixen de falar de feminismo. O goberno de Sánchez que di que quere abolir a prostitución, pero que todos os nomes de todo o entorno de Sánchez, Ábalos, Coldo, Tito Berni, vincularánse para sempre ao consumo de prostitución, eso sí, pagados cos impostos de todos os españois, que para eso nos lo suben hasta centos de veces no que vai de legislaturas. Nomes como os de Paco Salazar, os que as mulleres que traballaban con el na Moncloa tiñanlle que aguantar os seus problemas que a cremallera un día sí e outro tamén. Ou o do DAO, o máximo responsable da policía que nos tiña que protexer as mulleres dos acosadores e que resultou ser el mismo un presunto maltratador. Sen esquecernos, por suposto, incido no bochornoso pacto da Deputación de Lugo, a desvergonza do señor Tomé,
Contaron co seu voto Bloque e Partido Socialista. Señora Presas, como que vostedes non queren saber nada dos maltratadores? Si lles piden o voto para manter os seus postos, para manter as súas sillas, para manter os seus coches, 500.000 euros. Como que vostedes non queren saber nada? Como que o PSOE non quere saber nada de maltratadores e los defiende tanto as presuntas víctimas? Por que manteñen o alcalde de Monforte no seu posto se nin siquiera necesitan o seu voto para ter un novo alcalde? Que fan mantendo ali, por certo, señora Presas? Oi, por favor, señora Castro, perdón. Mire, representante da Deputación da Coruña, presidente da Deputación de Pontevedra, presidente da Deputación de Ourense. Este señor, que fai aquí? Que eu sepa, chamase Tomé. En fin, señora Castro, señora Presas, deixen de indignarse e actúen. Fora os presuntos maltratadores das institucións, fora da Deputación de Lugo e fora do Concello de Monforte. Mire, bloques socialistas exixen continuamente medidas para a igualdade. Por exemplo, medidas de conciliación, e iso está moi ben, nós tamén. O que pasa é que cando logo en Madrid nos sacan os cartos para a conciliación, Bloque SOI calan. Pasou co plan corresponsables. Bloque BNG piden máis prazas de escolas infantís insistentemente. Logo calan cando o PSOE Sánchez non cumple o seu compromiso de cofinanciar esas plazas de escolas infantís. Igual que calaron cando a CIGA atacou a conselleira. Falan de desinformación nas redes, pero BNG cala cando un dos seus usa as redes para atacar a nosa secretaria xeral, xa se dixo. Mire, é que dende hai 8 anos temos un goberno en Madrid que segue cegamente o BNG, que lle di que sí a todo o que de Madrid se propón, que entendeu o traballo a prol da igualdade como un xogo de uns contra outros, nos que un ganan e outro perden. E aí estamos donde estamos. Porque, señorías, a igualdade ten que ser un xogo en equipo no que todos gañemos. Por iso, conselleira, quero felicitala non pola intervención de hoxe, que tamén, senón polo feminismo inclusivo e transversal da Xunta de Galicia. Un goberno que ten estrategia, como quedou claro aquí, que ten orzamento e que ten traballo. E que, a pesar de que aínda queda moito por facer, pon en evidencia que o camiño é o adecuado. Señorías, señora conselleira, en Galicia creemos na igualdade que transforma a vida das mulleres, non nunha igualdade de pancarta que dura o que dura unha manifestación. A igualdade real, que se construe con políticas públicas, con recursos, con conciliación, con oportunidades laborais e con medidas contra a violencia de xénero. Esa é a igualdade da Xunta de Galicia, unha igualdade que non se proclama, que se practica. Un feminismo inclusivo e transversal. Parabéns, conselleira, por facelo posible. Muchas gracias. Rolda de dúplica, señora conselleira. Moitas gracias, presidenta, señorías. Dende a Xunta de Galicia reafirmamos o noso firme compromiso coa igualdade de xénero como un principio fundamental para o benestar de todos os galegos e das galegas. Por iso continuaremos traballando os 365 días do ano no deseño de políticas públicas, no fortalecemento dos dereitos, na visibilización das mulleres profesionais galegas, de mulleres que son referentes e que merecen estar presentes. Miren, a realidade é que no ano 2026 volverá a ser un ano marcado por importantes avances en materia de igualdade en Galicia, entre os que hoxe me gustaría destacar
o impulso á incorporación de mulleres aos ámbitos empresariais que tradicionalmente foron ocupados por homes. O reforzo e apoio ao emprendemento femenino, poñendo o foco no ámbito rural e nos proxectos liderados por mulleres de máis de 55 anos, a través dese apoio á investigación en materia de xénero, coa continuidade do programa Galicia Investiga Igualdade e coa nosa firme aposta porque cada vez sexan máis as mulleres que elixan carreiras profesionais máis técnicas, as denominadas STEM. Todo isto xunto a ese necesario reforzo das medidas de conciliación e da corresponsabilidade, polo tanto traballamos e traballaremos sempre para cambiar o paradigma e poder mudar a sociedade e así poder avanzar. Mire, señora Castro, decía vostede que a Constitución palidece. Sabe vostede como palidece a Constitución? A Constitución palidece con esos pactos políticos con Otegi, que é un líder de un partido condenado. Non sei que lles provoca tanta risa. Esos pactos políticos con Otegi, líder de un partido condenado por pertenza a unha banda armada que é a ETA. Que é a ETA. A ETA, que non hai tantos anos asasinaba a cargos do Partido Socialista. Quen te ha visto e quen te ve Partido Socialista. E mire, señora Presas, a vostedes moito lle gusta lanzar bulos. Lles encanta lanzar bulos. Todas as persoas que traballan nas casas niño, que puseron en marcha esas casas niño, cobraron, percibiron a finais de xaneiro a subvención de todo o ano 2026, da xaneiro a decembro. Señora Presas, de xaneiro a decembro, por anticipado. Mire, señorías, a Xunta de Galicia vai a continuar traballando sempre pola igualdade de mulleres e homes. Cada vez imos a dedicar máis recursos, vamos a poñer en marcha novas iniciativas estando ao carón de todas aquelas mulleres que o necesiten. Pero miren, neste avance tamén precisamos do compromiso e da colaboración de todas as administracións, pero tamén sería desexable a colaboración de todas as cores políticas sen excepción, de toda a sociedade galega sen enfrentamentos, sen liortas, sen pancartas e, polo tanto, apostando, como decíamos, por mulleres profesionais galegas, mulleres que son referentes e mulleres polas que imos a traballar sempre para que sexan presentes. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa orden do día, co apartado de mocións. Empezamos pola moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona Rosana Pérez Fernández sobre a caída da produtividade marisqueira nas rías galegas, singularmente no que atinxe os bivalvos na ría de Muros e Noia. A esta moción presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia e para defendela ten a palabra a señora Pérez. Grazas, presidenta, señorías, moi bo día a todas e a todos. Estaba pensando, mentras escoitábamos a conselleira de Política Social, que ten que ser realmente triste, e desde logo é patético, non? Pero ten que ser ademais realmente triste ter que recurrir falando dun tema tan importantísimo como é o tema da igualdade ou da falta de igualdade das mulleres neste país, ter que recurrir a unha banda terrorista que xa hai máis de 10 anos que non existe. Realmente é patético. Igual que son patéticos os argumentos que se nos deron aquí hai 15 días por parte da conselleira do Mar cando debatíamos a interpelación presentada polo Grupo Parlamentar do BNG.
Hai 15 días, nese pleno, constatábamos dúas cousas, fundamentalmente. Primeiro, que a conselleira non foi quen, non é quen de respostar ás nosas preguntas, e segundo, que non foi quen, non é quen de propoñer absolutamente nada que permita sequera intuir un mínimo de interese por reverter unha situación de perda de produtividade nas rías galegas que a propia Consellería, por acción e por omisión, converteu xa en crónica. A conselleira, naquel momento, non foi quen de valorar a gravedade da situación do sector marisqueiro, do sector pesqueiro e do sector mesilloeiro despois dos últimos e continuados temporais. Tampouco foi quen de avanzar ningunha medida para, no inmediato, facer fronte ás gravísimas consecuencias que xa están a ter estes temporais no sector do mar. E o que é máis grave aínda, o que é máis grave que todo isto que acabo de dicir, tampouco puido ou tampouco quiso, que pode ser, falarnos nin dunha soa medida estrutural, de ningunha soa medida a fondo seria para comezar a reverter esa situación de perda de produtividade que os datos veñen constatando dende hai máis de 15 anos. Non é que o constaten despois dos temporais deste inverno, nin dos temporais do 2023, nin do 2021. A perda de produtividade vense constatando en datos oficiais da propia Consellería do Mar dende hai 15 anos. Pois a día de hoxe, 2026, a conselleira non foi quen nin de enunciarnos unha sola medida para comezar a recuperar este sector. É dicir, a Consellería do Mar, que á vista dos datos de perda de miles de toneladas de produción, máis de 17 toneladas só na ría de Muros e Noia, e dun bo número de postos de traballo, debería, en vez de Consellería do Mar, debería chamarse Consellería en contra do mar. A Consellería en contra do mar que segue sen recoñecer a día de hoxe que todo o que está a pasar ten a súa orixe non nos temporais deste inverno nin do anterior, senón ten a súa orixe no modelo que abandeira o Partido Popular desde o ano 2009. A conselleira do Mar tentou aquí outra vez no último pleno tapar a súa ineptitude e a súa inacción cos episodios de choivas e de temporais continuados, poñendo excusas, sin máis, porque tampouco tradicionalmente nos últimos anos veñen facendo máis que poñer excusas. E a excusa perfecta volveu ser, efectivamente, os temporais últimos, os temporais continuados, e o que ela lle chama un tren de borrascas. Pois ben, foi, como digo, a excusa perfecta para seguir adiante con ese modelo que levan a cabo desde o Partido Popular e desde o Goberno da Xunta de Galicia, que é a eliminación, non é outro que a eliminación da explotación colectiva dos recursos mariños en Galiza para poñelos e para concentralos cada vez máis en menos mans. De aí tamén a política orzamentaria da Consellería en contra do mar, onde se ve con claridade o incremento ano tras ano dos recursos orzamentarios en favor das grandes empresas. Son este ano máis de 30 millóns de euros dedicados á creación de empresas de acuicultura. Máis de 30 millóns de euros. Empresas, por certo, grandes empresas, que xa teñen beneficios por sí mesmas sen necesitar dos cartos de todos, dos cartos públicos. Tamén os orzamentos que se disparan en propaganda, en feiras, máis de 14 millóns de euros neste ano. E que restan, que isto é o máis grave, todos esos millóns, restan orzamentos e restan recursos para dedicar á investigación. Lembrar aquí tamén que o Plan Galego de Investigación pasou de 6,1 a 4,9 millóns de euros neste ano, é dicir, diminuiu, e cantidades que restan para a protección e potenciamento do sector extractivo. E como fan sempre, a conselleira anunciounos aquí na súa intervención un plan. Pero o plan que nos anunciou non é un plan calquera.
é nada máis e nada menos que un plan específico que pode servir para unha cousa ou pode servir para outra. Un plan específico. Un plan que consiste en 4 partes, según a propia conselleira, que son, para empezar, recompilar a información que realizou o Intecmar, é dicir, se xa ten a información hai que recompilala. En segundo lugar, cando se recompile a información que ten o Intecmar, pois determinarase se a baixada da salinidade foi moderada ou severa. Isto é así de serio, Isto é así de serio. E cando se determine se a salinidade foi, a perda de salinidade foi moderada ou severa, entramos na terceira fase, que sería revisar os bancos no terreo e valorar o seu estado, que debe ser a fase na que estamos agora, porque durante 15 días e desde o último pleno non vimos máis que fotografías da propia conselleira do Mar e das súas directoras xerais, pois precisamente paseándose polos bancos marisqueiros deste país. Non sabemos se avaliaron algo ou só foron a rirse do sector marisqueiros deste país, precisamente para lle dicir que tiñan un plan específico. E por último, despois de que pasase, ou de que pase, ou de que acabe esa xira fotográfica, teñennos reservado nese plan específico unha última parte que é, atención, coordinarse coas entidades titulares das autorizacións e aí sí, e leo textualmente, ver que medidas se levan a cabo. É realmente escandaloso. É realmente escandaloso. Ningunha palabra sobre as medidas sociais que se necesitan e que se van levar, que se van adoptar en favor das mariscadoras e dos mariñeiros que levan semanas sen traballar. Ningunha palabra sobre medidas extraordinarias, ningunha palabra sobre as medidas e a planificación que se podería propoñer desde a Consellería do Mar ao Ministerio de Pesca despois de que o Consello de Ministros adoptase o 10 de febreiro acordase declarar a Galiza como zona de emerxencia polas continuas borrascas que causaron. E claro, vannos a decir que non poden propoñer nada ao Ministerio porque aínda estaban recompilando os datos. E eu xa lle dixen á conselleira e volvo a repetir aquí que lle pregunten ao seu colega do Partido Popular andaluz como fixo, que datos mandou cunha frota que é o 15% da frota galega para que xa o 17 de febreiro o propio goberno do Estado anunciase que xa había medidas para Andalucía. Ben, remato, Presidenta. A nós parécenos que os datos, as imaxes que vimos estes días e as declaracións de mariñeiros e mariscadoras e mesilloeiros son tan clamorosas que é un escándalo que o Partido Popular pois siga sin poñer os medios orzamentarios para elaborar un plan a medio e longo prazo. E por eso nós propoñemos unha serie de medidas. Por un lado, a petición de medidas extraordinarias ao Estado, evidentemente programando e planificando esas medidas, e por outro lado, que a propia Consellería, xa que ten as competencias exclusivas, poña en marcha medidas orzamentarias e medidas sociais extraordinarias para mellorar ou para paliar os efectos de toda esta situación. De momento, máis nada. Moitas gracias. Candidata do Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidenta. Bueno, ben, nos somos conscientes tamén, estivemos no territorio da situación que se está a vivir, non? E das inxerencias meteorolóxicas que tivemos a principios deste ano e todas as consecuencias que provocaron os danos nos concellos, tanto danos materiais como danos ao sector primario. En concreto no litoral, pois tamén en primeira liña, pois vimos pois toda esa problema que se provocou pola diminución da salinidade derivado das choivas.
Graves perdas económicas para todo este sector do mar que están a xerar que tanto os profesionais do marisqueo a pé como os da flote, así como as cofradías ou incluso os bateeiros, pois teñan un novo golpe, non? Un novo golpe que se suma aos que levan recibindo nos últimos anos e que está a provocar unha reducción drástica da produción e dos ingresos deste sector. Eles xa tiveron un duro golpe, como dicía, no ano 2023, que será unha situación dramática e un pronóstico, ademais, dos técnicos dunha recuperación natural que duraría anos e agora, novamente, pois volven a recibir outra situación similar que volve a repetirse e que agrava aínda máis a situación. E, como sempre dicimos, cando debatemos sobre este tema en comisión, non sabemos que iso non se debe de forma puntual a consecuencia destas choivas, non? Senón que é un problema multifactorial e debe ser unha combinación de factores, pois os factores climáticos extremos, contaminación e tamén anos de pasividade institucional por parte da Xunta de Galicia. A produción caeu a mínimos históricos e miles de profesionais levan meses reclamando de traballar con normalidade e non poden. Mentre a Xunta, pois o que se limita é a anunciar plans de estudos, promesas de regeneración, pero que nunca ao final chegan a aplicarse con eficiencia. Porque é claro, e hai que dicilo, a política da Xunta neste sector, pois en relación a este sector é insuficiente e tardía. E falta planificación, control ambiental e vontade real de escoitar ao sector. Mentres tanto, pois continúan en Galicia as verteduras ás rías, os incumprimentos das normas de saneamento, a destrución dos hábitats costeiros e a chegada masiva de marisco de importación que afunde os prezos do produto galego. E ante esta situación, o que dende o Partido Socialista levamos tempo reclamando que a Xunta pase dos plans, pase da investigación, dos estudios, á acción, porque únicamente se queda nesa primeira fase. E a adopción de medidas extraordinarias para apoiar o sector. E a Comunidade Autónoma de Galicia, o amparo do seu artigo 27.15 do Estatuto de Autonomía, ten competencia exclusiva, ademais, en materia de marisqueo e de cultivos mariños, e se non o queren, pois que convoquen a mesa de transferencias e que den a competencia ao Estado, pero se a teñen, apliquen a que eu entendo que a teñen que tener, ademais. Pero tamén ten competencias polo que establece a Lei do ano 2007 de Subvencións de Galicia, do 2008 de Pesca de Galicia, e pode aprobar en virtude destas leis medidas de apoio e liñas de subvención destinadas a paliar situacións excepcionais. Polo tanto, repito, a pesca e o marisqueo en augas interiores, o marisqueo a pé e a acuicultura son competencia exclusiva da Comunidade Autónoma de Galicia. E, ademais, hai determinadas leis, como a de subvencións ou a pesca de Galicia, que permiten ao Goberno galego aprobar medidas extraordinarias de apoio cando existen circunstancias excepcionais que afectan ao sector. É dicir, a Xunta ten competencia, ten instrumentos xurídicos e ten capacidade para activar axudas. Polo tanto, non hai excusa. E falaban vostedes do Goberno de España e tamén é importante falar do rigor das diferentes administracións e de como se posiciona ante as diferentes situacións que xorden. O Goberno de España actuou con rapidez, con rigor e conforme os criterios técnicos que rexen a protección civil e a resposta ante emerxencias cando se provocaron as borrascas de principios de ano. Pola contra, o Goberno galego limitouse a enviar un SMS informando da situación de alerta aos concellos. Os temporais tiveron un impacto moi desigual no conxunto do territorio e houbo avaliacións oficiais de siniestralidade que demostraron que provincias andaluzas e extremeñas concentraron a maior parte dos danos, tanto en infraestructuras agrarias, explotacións agrícolas como acuícolas. E o Goberno galego pois aínda está a facer as avaliacións e iso foi o que polo menos anunciou, mentras outras comunidades autónomas enviaron os informes de avaliación para recibir as correspondentes axudas, nos aínda estamos, como dicía Aznar, estamos trabajando en ello. Entón, esta é unha razón pois, polo que acredita pois, que neste momento pois, aí non dispoñamos das mesmas. Non hai informes técnicos que as avalan e o resto das comunidades autónomas, pois sí. Tamén dicir que as comunidades autónomas, incluída Galicia, ten ferramentas propias, competencias e recursos para activar axudas urxentes, repito, ante danos sectoriais. Por iso é importante tener claro isto. O Goberno de España actúa sempre onde os danos son maiores, de acordo cos informes técnicos que determinan a urxencia e a magnitude da resposta necesaria, pero actúa en plena coordinación coas comunidades autónomas. En Galicia, en vez de coordinar, levamos tempo adicándonos a confrontar no canto de coordinar. O Goberno ten que actuar con proporcionalidade e responsabilidade e destinando cada instrumento onde allí máis se necesite. Polo tanto,
Creo que non ten sentido trasladar agora, en base a todo o que acabo de dicir, a responsabilidade do Goberno. Non entendo por que o BNG asumiu ou se contaxeu dese espírito de partido, dese mantra do Partido Popular de mandar todo para arriba para o Estado e non asumir responsabilidades, porque creo que o que corresponde en este momento é que a Xunta de Galicia exerza as súas competencias e active medidas necesarias para apoiar o sector marisqueiro. E vou a referirme ás palabras do presidente Rueda de onte no Consello, despois do Consello da Xunta, que dixo, se comprometeu leo literalmente, axudas que sexen necesarias para o sector marisqueiro. A Xunta estará á altura, dixo, pois iso que esperamos, e iso que pedimos, que a Xunta estea á altura. E por iso nos presentamos esta emenda, na que pedimos unha liña extraordinaria de axudas ao sector marisqueiro que inclúa 5 medidas que entendemos fundamentais. A primeira, unha compensación pola perda de ingresos para as persoas mariscadoras, tanto a pé como a flote e bateeiros afectados pola caída de produción. O segundo, programas de rexeneración dos bancos marisqueiros indispensables para recuperar a capacidade productiva das zonas afectadas. Terceiro, axudas para a adquisición de semente, que permita acelerar a repoboación e a recuperación. Ademais, falando co sector, pois necesitamos semente que sexa de especie que resista, porque estamos nunha situación que debido ás incidencias do cambio climático, pois que únicamente saen para arriba as especies resistentes, e o mellor habería que poboar con máis sementes de especies resistentes os diferentes bancos marisqueiros. E finalmente, as axudas por paralización temporal de actividade para aqueles casos nos que as condiciones ambientais e o estado dos bancos impidan devolver a actividade con normalidade. E despois tamén pedimos outra cousa que xa levamos a comisión varias veces e que sempre a Xunta leva moitos anos votando en contra, que é un protocolo de actuación para valerado dos encoros, porque a salinidade únicamente non se provoca polas choivas puntuais, senón que tamén por apertura deses encoros sen ningún tipo de regra e sen ningún tipo de consenso nin aviso previo ao sector. E, polo tanto, nós creemos que esta auga acumulada debe xestionarse de forma axeitada. E por iso, nese sentido, vai a última das nosas enmendas, porque non estamos a impedir a xestión dos encoros nin a cuestionar a súa existencia, senón estamos a falar de facer as cousas mellor, con criterio, tendo en cuenta as consecuencias reais de determinadas decisións que teñen, as consecuencias que teñen sobre a ría e sobre milleiros de persoas que viven do mar. Polo tanto, en definitiva, e xa finalizo, creemos que esta situación requere unha resposta decidida das administracións públicas e particularmente da administración que ten as competencias directas neste tema, que é a Xunta de Galicia. E por iso pedimos que a Xunta pase por fin da teoría a acción e utilice as súas competencias e os seus instrumentos para poñer en marcha canto antes estas axudas extraordinarias, respondendo con responsabilidade á situación que está a vivir o sector do mar. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Fidalgo. Gracias, señora presidenta. Moi bo día. No último pleno, a conselleira do Mar deu conta da situación do marisqueo na ría de Muros e Noia. Expuso o impacto das recentes choivas intensas e detallou as medidas que está a aplicar a Xunta para avaliar o dano real nos bancos marisqueiros, aínda que algunha non se enterara. Por iso quero comenzar lamentando profundamente o ton e o contido da intervención da deputada do BNG, porque, señora Pérez, non todo vale en política. Porque no último pleno, e hoxe de novo, vostede cruzou unha liña que non debería cruzar nunca, a de cuestionar a entrega, a responsabilidade e o compromiso dos que sí están a traballar sen descanso polo sector do mar e dunha conselleira que dá a cara cada día, non só aquí no Parlamento, senón onde verdadeiramente hai que dala. Sí, cos profesionais, coas confradías, coas mariscadoras, coa xente do mar, coas botas postas sobre o terreo,
mire, señora Pérez, visitando os bancos marisqueiros para comprobar persoalmente o estado dos recursos. Non foi pasear pola playa, foi comprobar o estado dos bancos marisqueiros. Vostede, señora Pérez, ten unha teima coa conselleira do Mar e non sei, a verdade, que dice que se ríe, creo que vostedes son os que se ríen do sector. Porque veñen a esta Cámara aquí a repartir carnés de valentía, pero ata agora non lle escoitamos reclamar en Madrid exencións das cotas á Seguridade Social ou un plan de axudas extraordinarias como os que se habilitaron para Extremadura e Andalucía. Debe ser que hai eleccións en Andalucía próximamente. Bravos aquí e mansos en Madrid. Iso non é valentía, señora Pérez, chámase oportunismo. Vostede pinta unha xunta ausente, unha conselleira desaparecida e fai ver que todo o que pasa nas rías é culpa da Administración autonómica. Pois ben, imos falar de datos, de cronoloxía e de traballo feito, porque o que non imos permitir é que se construa un relato falso a costa de quen sí está a traballar sen descanso polo mar galego. Lémbrolles, señorías, que o punto de partida da situación de moitos bancos marisqueiros de toda Galicia, incluído Muros Noia, é o inverno de 2023 e 2024, cando morreu alrededor do 90% do marisco que había neles. 2 anos enteiros nos que desde a Consellería do Mar non se parou de traballar. 2 anos nos que, mentres vostedes viñan aquí a facer discursos catastrofistas, a Xunta estaba no territorio, estaba co sector, poñendo cartos, poñendo técnicos e poñendo medidas en riba da mesa. E claro, froito dese esforzo continuado, en outono de 2025, as mostrases ditaminaron que a grande maioría dos bancos estaban en vías de recuperación. Iso non cae do ceo. Iso é o resultado do traballo conxunto dos técnicos do sector e dun esforzo investidor moi importante da Xunta de Galicia. Que a vostede non lle interese contalo é comprensible políticamente, pero é inaceptable moralmente. Naquela crise de 2023, e vou lembralo, foi a Xunta a única administración que despregou medidas de apoio ao sector. A única, señora Pérez. E cal é a situación agora? Desde o 6 de xaneiro, a precipitación media acumulada foi alrededor do dobre do habitual. Todo o mundo o sabe. Toda esa auga doce provocou unha baixada moi acusada da salinidade nas rías, suficiente, segundo o CIMA, para desencadear episodios de mortalidade severa. Tamén lle vai botar a culpa a conselleira de que chova, señora Pérez. Tamén lle vai a botar? Pois non a ten. E fronte a iso, que fixo a Consellería do Mar? Exactamente o que ten que facer un goberno serio. Prever, planificar e actuar. Cando empezou o tren de borrascas, púxose en marcha un plan de actuación específico ante eventos de baixa salinidade, estructurado en 4 fases, ao que se referiu a señora Pérez e que lle facía gracia, activado automáticamente con precipitacións intensas. Que é o que vostede critica? Que se traballe con datos técnicos e non con estimacións ao chou? Que haxa un protocolo serio en vez de improvisación? Eso é o que vostede critica. E cando vostede di que a conselleira non aparece, tamén volve a faltar a verdade, volve a mentir. Xa llo dixen. Houbo, por poñer un só exemplo, ata 6 xuntanzas coa cofradía de Noia en apenas 24 días. Tamén houbo unha única reunión convocada polo Concello de Noia, onde, por certo, non se concretou ningún só compromiso de axuda do Goberno central, ningún só. Iso é o que vostede lle dá vergoña aquí contar. Iso é o que lle dá vergoña contar. Nós reunímonos para traballar, non para ir a facer a foto. Foto fíxoa o subdelegado do Goberno que fai a foto e marcha sen levar un só compromiso de Madrid. Mentres tanto, a Xunta é a que está a facer mostraxes banco a banco,
é a que está a preparar un plan de recuperación para aplicar en canto remate o diagnóstico. É a que pon recursos propios diante dunha emerxencia que non provocou. E por riba diso, a conselleira do Mar ten en marcha un plan de actuación do marisqueo ata o 2031. Da man do sector, proxectos de produción de semente, como o Part Bit, co que se porá en funcionamento a hatchery do Vicedo, estudos coas universidades para mellorar a protección social das mariscadoras e mesmo a creación dun semelgo digital na Ría da Arousa para anticiparse a fenómenos extremos. Iso é ter unha folla de ruta, señora Pérez, e non vivir permanentemente do conflito, que é o que fai o bloque negacionista galego. E vou rematando. A Xunta vai continuar co seguimento intensivo da situación, coas inspeccións dos bancos, coa coordinación coas confradías e coa preparación das avaliacións de mortalidade. O plan de actuación ante eventos de baixa salinidade non é teoría, é unha ferramenta que xa está en marcha nas rías afectadas, con fases definidas, con protocolos científicos e con medidas concretas. E do mesmo xeito que cando remataron as borrascas a Consellería do Mar tiña listo o protocolo para baixar a praia, non teñan dúbida de que, en canto se dispoña dun diagnóstico completo dos bancos, estará preparado o plan de recuperación e as medidas de apoio para aplicar de inmediato. E remato, señorías, o que nos trae hoxe o BNG é unha desas iniciativas batiburrillo as que nos teñen acostumbrados. Un texto que mestura ideas razoables con trampas políticas, un cóctel no que o que menos importa é recoñecer o inmenso esforzo que está a facer Galicia para defender o seu marisqueo. Por iso propoñemos unha transacción e solicitamos a votación por puntos. Pero imos ser moi claros, señora Pérez, o que non imos consentir é que se use a angustia dos mariscadores e das mariscadoras para montar un relato falso contra a Xunta mentras se pasa de puntillas polo que lle corresponde facer ao Goberno do Estado. O Goberno galego vai seguir facendo o que ten que facer. Un diagnóstico serio, plans de recuperación sen demoras, coordinación co sector e exigencia tamén ao Estado de que cumpra con Galicia, non só con Andalucía e Extremadura. Vostedes poden seguir buscando titulares, nós seguiremos buscando solucións. A Xunta estará á altura. Moitas gracias. Gracias. Grupo autor da moción, señora Pérez Fernández. Grazas, presidente. Antes de nada, señora Castro, o BNG non lle vai aceptar a súa emenda, porque di vostede que o BNG asumiu o papel do PP e que só lle pide medidas ao Estado. Iso é que non leeu a proposta que fixemos de moción. E, en todo caso, cal é a súa solución? Que despois de que o acordo do Consello de Ministros do 10 de febreiro decida que Galiza, declarar Galiza como zona de emerxencia, é que nos botemos a dormir e non lle presentemos ningunha proposta de medidas extraordinarias ao Goberno. Bueno, pois nós, eso non o imos a facer. Quenes están asumindo o papel do PP son vostedes, porque nos presentan unha emenda donde eliminan de raíz todas as peticións ao Estado e deixan só as da Xunta, que é o mesmo que fai o PP cando eliminan todas as da Xunta e deixan só as do Estado. Por lo tanto, non lle podemos aceptar a emenda. Segunda cuestión, señor Fidalgo, nós non temos, para que lle quede claro, a vostede e a propia conselleira. Nós, e eu en particular, non teño absolutamente ningunha teima coa conselleira do Mar. Ningunha. Nós co que temos teima, e xa o debera ter claro a estas alturas, é coa política de acoso e derribo ao sector do mar que ven levando a cabo a Consellería en contra do mar, que é a que preside a señora Villaverde en este momento. E fala vostede de que non van consentir
Fala vostede de que non van consentir que o BNG faga un relato falso das cousas, non? De un relato a respecto de que a Consellería non fai nada, etc. Pero mire quen fai o relato falso. Claro, vostedes, evidentemente, desde sempre, non é de agora, porque mire, que é máis falso que decir, como vostede dixo agora aquí, casi textualmente, yo vou a citar, que o punto de partida da situación actual foron os temporais do 2023. Como se atreve, señor Fidalgo, a dicir que o punto de partida da situación actual foron os temporais do 2023, cando ten vostede a páxina web da Consellería de Pesca Galiza, donde pode ver que os datos de perda de produtividade das rías galegas proceden de 15 anos antes? Como se atreve a dicir que somos nós os que temos un relato falso, cando di que nós non lle reclamamos medidas ao Estado e presentamos unha moción donde a maioría das medidas, precisamente ao abeiro desa decisión do Consello de Ministros do 10 de febreiro, son precisamente para propoñerlle ao Estado. Quen minte? Quen é o que ten o relato falso? Igual que teñen un relato absolutamente falso, e xa llo dixen antes, absolutamente patético, cando vostedes se proclaman o partido da pesca. Xa llo dixen máis veces, vostedes son o partido que está a destruir a pesca. Si dedican 30 millóns de euros para a creación de empresas de acuicultura e diminúen a cantidade de 6 a 4,9 millóns en investigación para o sector extractivo e para as rías galegas. O relato pódese avalar con datos e, desde logo, o do Partido Popular e o da Consellería do Mar non pode ser máis falso, pero non de agora. Pretenden vostedes gravitar todo o problema, absolutamente todo o problema, sobre os temporais e sobre o cambio climático. Desde logo, señor Fidalgo, a nós parecenos que é imposible agochar tanta desidia e tanto abuso que ven tendo a Consellería do Mar por acción e por omisión, é imposible agochalo precisamente detrás do rótulo de que todo isto é culpa do cambio climático. Cando vostedes se negaron a recoñecer ese cambio climático durante anos e cando a día de hoxe siguen sin tomar ningunha sola medida, non para eliminar o cambio climático, que non poden, igual que non poden facer que deixe de chover, pero ningunha sola medida precisamente para facerlle fronte ás consecuencias dese cambio climático. Remato, presidente. En definitiva, propoñemos unha serie de medidas e, señor Fidalgo, textualmente, que citounas, a inmediata exención das cotas da Seguridade Social para as persoas, empresas e confrarías de pescadores, a cobertura social para todos os afectados, disposición de decretos para armadores e autónomos, planificación dun plan de medidas con orzamentos para a súa execución e que a propia Consellería complemente todos esos fondos. Se a vostede lle parece que estas non son medidas e se inventa a excusa de que nós falseamos o relato para votar en contra, pois alá vostedes que xa non engañen a ninguén. Están con nós e os saludamos os alumnos de terceiro e cuarto da ESO do Colexio Vista Alegre de Vigo, os seus profesores. Benvidos ao Parlamento. E agora continuamos. Comunico unhas alteracións do orden do día que foron aprobadas outro día na Xunta de Portavoces, que consiste en que ahora vamos a sustanciar a moción que figura no punto número 3 e despois debateríamos dúas proposicións non de lei para continuar á tarde coa moción que falta e procederíamos depois ás votacións. Entón, ora, polo tanto, é o debate da moción
que figura no punto 3.3, que é do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre o grao de eficacia das políticas do Goberno galego dirixidas a corrixir a desigualdade socioeconómica das mulleres en Galicia. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a moción ten a palabra a señora Presas. Aquí unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Dixen BNG, entón confundime, o BNG é o autor da proposición, da moción, vale. É unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos de novo. Señorías, a mañá de hoxe comezou falando de igualdade, falando do 8 de marzo, e ocupar os espazos de debate é importante, pero máis importante que os discursos son os recursos, tal e como reclamaba o feminismo galego este domingo, berrando aquilo de menos discursos e máis recursos. Lamentablemente, vimos unha comparecencia baleira de contido, baleira de propostas, baleira de iniciativa política e chea de demagoxia. Mais esta iniciativa vai do contrario, vai de actuar, vai de medidas concretas e vai de avanzar en materias de dereitos. Fronte aos anuncios de plans que quedan en papel mollado do Goberno Partido Popular, hoxe pedimos nesta moción 4 cuestións moi concretas que teñen que ver con desenvolver e cumprir os plans do Goberno galego e tamén con abordar a precariedade das mulleres nas subcontratas da Xunta. Hoxe, neste contexto de rearmamento do machismo e de ataques ao feminismo, fai necesario insistir no evidente. Fronte ao relato imperante da igualdade conseguida, as mulleres en Galiza seguimos en vivir en igualdade. A igualdade existe e persiste, moi especialmente no ámbito socioeconómico, cun impacto acumulado da crise financeira, cun enorme impacto da pandemia, o impacto da concatenación tamén de crises de prezos e que dicir do contexto de belicismo que estamos vivindo, que sabemos perfectamente que as consecuencias van recaer máis nas clases populares e singularmente nas mulleres. E nisto chove sobre mollado, porque a todo este contexto hai que sumar anos de políticas neoliberais da Xunta de Galiza e tamén a ineficacia para cambiar desigualdades estruturais das políticas do Goberno do Estado. O resultado é claro. Hoxe a situación socioeconómica da muller galega defínese cunha soa palabra, discriminación, especialmente no acceso ao emprego, nas condicións laborais e tamén na remuneración. Algúns indicadores melloran, é certo, mas iso ben explicado sempre polo empeoramento de condicións masculinas e non realmente porque avancemos de forma rápida e suficiente. E un exemplo evidente é a fenda salarial. En Galiza non deixou de medrar até o ano 2022 e malia unha lixeira mellora porcentual, hoxe é, en termos absolutos, a fenda salarial máis alta da nosa historia. 4.706 euros de fenda salarial que non mereceu ningunha soa reflexión por parte da Conselleira de Política Social e Igualdade. Ademais, segundo os datos da Axencia Tributaria, o salario medio anual das mulleres galegas está por debaixo da media estatal e non só cobramos menos, senón que ocupamos máis aqueles empregos máis precarios e os tramos salariais máis baixos. Se falamos de precariedade, tamén temos que dicir que outro indicador significativo é a temporalidade. Tampouco mereceu unha soa reflexión por parte da máxima responsable de igualdade que en Galiza a temporalidade sexa superior á media do Estado. E aquí hai que facer un alto e preguntarse cales son as principais fontes de emprego precarizado no noso país. Temos unha economía cada vez máis terciarizada, sabémolo perfectamente, porque a única política industrial do Goberno galego é espolio, espolio e máis espolio, como vimos tamén hoxe pola mañá. Temos un goberno especialista tamén en precarizar as mulleres nos servizos públicos, o segundo gran foco de precariedade do noso país, de forma directa ou de forma indirecta, sobre todo a través de contratas da Xunta. A Xunta é responsable en última instancia da contratación e das condicións laborais de milleiros de mulleres no noso país e non pode poñer unha venda nos ollos sen mirar cales son esas condicións de traballo. Por iso, hoxe abordamos necesidades desas mulleres que son quen máis o precisa. Hoxe pola mañá escoitamos
unha ola a grandes mulleres de éxito, mais votamos en falta un recoñecemento da Conselleira de Política Social e Igualdade a aquelas mulleres que coa súa precariedade están sostendo os servizos públicos. Escoitamos aquí aquilo de si te esforzas podes conseguir lo que quieras, pero quen ten que esforzarse para crear condicións de traballo dignas é a propia Xunta de Galiza. Por iso, hoxe pedimos dúas cousas moi claves para mellorar sustancialmente a vida das traballadoras. A primeira, que na xestión desta subcontratación si haxa realmente cláusulas de igualdade e non sexan un simple titular. Dixémolo cando se debateu a Lei de Igualdade e seguímolo dicindo. Hai que avanzar na concreción desas cláusulas de igualdade. Por certo, BNG trouxe unha lei a este Parlamento e foi vetada polo Partido Popular. Hai que avanzar en que sexan reais e non un accesorio. Polo tanto, reclamamos que haxa unha mesa específica de traballo no Consello Económico e Social na que se avalíen e se fagan seguimento destas cláusulas de igualdade e as súas incorporacións. E a segunda, moi claro, que as subcontratas parciais non sexan un subterfuxio de grandes empresas que contratan por esa vía menos de 50 traballadoras e traballadores para así poder evadir cuestións que xa obriga a lei como as auditorías retributivas. O que pedimos é un compromiso da Xunta e que incorpore a exixencia de auditorías retributivas para así ver, por exemplo, como temos traído a este Parlamento, como acabar coa fenda salarial en ámbitos como a da limpeza, que sabemos que están profundamente feminizados e que ainda así hai unha enorme fenda salarial mesmo en contratas que dependen directamente da Xunta como os edificios públicos. Pedimos, polo tanto, estas dúas propostas de mínimos, que haxa un programa de auditorías retributivas nestas subcontratas da Xunta e que haxa unha mesa de traballo para as cláusulas sociais no ámbito do Consello Económico e Social. Mais, desde logo, hai moito máis por facer e desde as administracións públicas non podemos atender a desigualdade como se fora unha praga inevitable. Pola contra, hai que facerse unha pregunta fundamental. Están sendo efectivas as políticas públicas? Están sendo efectivos os plans de igualdade no ámbito da conciliación, no ámbito laboral, no ámbito da ciencia, noutros ámbitos? Mas, evidentemente, está unha pregunta que non se contesta soa, que hai que avaliar os plans para ver se iso se pode verificar ou non. E iso é algo que a Xunta de Galiza non fixo. Na interpelación anterior desmontamos aquí claramente como o Plan de Igualdade e Benestar caducado no 2025 non tivo nin a avaliación intermedia do seu período, nin se sabe nada da avaliación final e hoxe conseguimos algo. Claro, outro día xa, irónicamente, dicíamos a señora conselleira que a ver se collía ideas para algún anuncio e falou a futuro destes plans. Mas non temos calendario, non temos proposta de orzamento e non sabemos se vai ter indicadores de seguimento. Isto que digo do Plan Galego de Benestar Laboral e Conciliación podemos dicilo tamén do Programa Galego de Muller e Ciencia. Rematado o prazo tamén, non se coñece a avaliación e non temos perspectiva de futuro. E o mesmo co Plan Galego de Loita contra a Trata de Seres Humanos con fin de explotación sexual. 2 anos levamos pedindo neste Parlamento, 2 anos que se faga o novo plan. Anunciaron o primeiro para uns meses vista en 2025. Despois ia estar en verán de 2025. Agora dinnos que en abril. A ver que din en abril é unha incompetencia absolutamente intolerable. O resumo é anuncios, anuncios e máis anuncios. Queda moi bonito aprobar un plan sen calendario e sen indicadores de seguimento. Queda moi bonito dicir que se vai avaliar e despois non facelo. Mas iso é un lastre para as mulleres deste país. Iso é un lastre para a reputación das institucións e, desde logo, hoxe a Xunta debe asumir responsabilidades políticas. Pedimos iso e que presente estes 3 plans vinculado a indicadores de seguimento obxectivos como os que reclama o Consello de Contas e incorporando o esencial, o orzamento, calendario e, desde logo, que haxa unha avaliación rigorosa. Insistimos, desde o BNG, como demandaba o feminismo galego este fin de semana, necesitamos menos discursos e máis recursos. Hai que escoitar as rúas e o mandato este domingo foi claro, fronte á guerra a paz, fronte ao machismo, feminismo e fronte á propaganda, medidas reais que nos fagan avanzar. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro.
Grazas, presidente. Benvidos a todos os mozos e mozas que acompañanos hoxe no pleno. A verdade é que dicía a voceira do BNG en relación ás políticas de igualdade da Xunta, non? Creo que o 8 de marzo non é un día para centrar únicamente a loita feminista, pero sí que é importante facer unha fiscalización de todas as políticas que se desenvolven e que son necesarias os 365 días do ano, e nesto o Partido Popular falla estrepitosamente. E falaba deses dous plans, dese plan de benestar laboral e dese plan de muller e ciencia, e son o exemplo claro, estes dous plans, de que para o Partido Popular a política de igualdade é un eslogan. É un eslogan porque despois de anos de anuncio e compromiso, pois non temos ningún tipo de resultado de ningún dos dous plans, non? Pero non só iso, senón tamén da legislación que aproba. E falo agora da Lei 5/21 de impulso demográfico, unha lei no que a Xunta comprometeuse a incrementar o investimento en políticas de familia un mínimo de, dicía a lei, 50% sobre o aumento percentual do gasto non financiero dos orzamentos. E que era unha oportunidade esta premisa para poder reforzar os servizos públicos que fan posible a conciliación, pero que quedou, como sempre, no papel. E se temos en conta o contido deste plan, do primeiro plano que se refere á iniciativa, do Plan de Benestar Laboral, Conciliación e Corresponsabilidade, pois os datos son claros. No ano 2021, Galicia situábase no 48,3%, a taxa de actividade feminina, 9 pontos casi da taxa masculina. E, ademais, o chamado teito de vidrio seguía sendo unha realidade. Só 32% dos cargos de dirección ou xerencia os ocupaban mulleres. Pero se avanzamos ata agora, a cousa non cambiou. No ano 2025 a taxa de actividade feminina segue varios puntos debaixo da masculina, e informes recentes como o de Women in Business 2025 evidencian un retroceso de os postos directivos das mulleres en Galicia ata o 36,8%. Se falamos de recursos públicos tamén, porque aquí é onde a Xunta falla claramente nas políticas dos cuidados a persoas maiores e dependentes. En Galicia, en 22.000 prazas residenciais, hai 22.000 prazas residenciais, das que 17.000 son de titularidade privada, o 77%, e son unhas 4.800 están en centros de titularidade pública, mentre as diferentes entidades alertan de que serían necesarias decenas de miles de plazas máis para atender a demanda actual. Fallamos tamén no servicio de axuda ao fogar, porque o recente acordo de 16 euros por hora en 2026 é claramente insuficiente cando o custo do servicio supera os 22, 23, 25 euros hora nalgúns concellos. Tamén falla na conciliación das familias, mentre centos de familias quedan sen praza pública nas escolas infantís, a Xunta devolveu ao Estado 22 millóns de euros de fondos europeos que permitirían crear 3.000 novas prazas. Por qué? Porque non as necesitaba. É dicir, menos recursos públicos, máis dificultades para conciliar e, como sempre, máis carga para as mulleres que son as que asumimos os coidados. E non é casualidade entón que máis do 94% das persoas inactivas que deixan de traballar para coidar menores ou dependentes, pois sigan a ser mulleres. Por iso é inevitable preguntar ao Goberno galego que foi deste plan, que foi das metas que prometía, como aumentou a corresponsabilidade dos homes gracias ás medidas que constaban neste plan, ou como se fortaleceron realmente os servicios públicos. Porque o plan, ademais, exixía unhas avaliacións que a día de hoxe aínda non coñecemos, aínda non se produciron. Se falamos dese programa galego de Muller e Ciencia, pois o mesmo, ao redor de 45 millóns de euros, máis de 50 medidas e o obxectivo de incrementar a presencia das mulleres en investigación, e se traduce en avances reais? Non, non se traduce. Chegados a 2026, as mulleres somos minoría nos estudos de grado, onde representamos, aquí somos maioría, onde representamos o 57% da matrícula, tamén nos másters o 60% e o 70% os programas de doutorado, pero chegamos á cúspide despois e que pasa? Que únicamente somos o 25% das catedráticas, ese teito de cristal que temos as mulleres. E non sabemos tampouco cantas medidas levaron a cabo deste plan, e o problema é que estes plans da Xunta de Galicia en definitiva teñen un carácter máis declarativo que efectivo, e os datos así o demostran. Fala tamén esta iniciativa de outros asuntos como é o Plan Galego contra a Trata, do que falamos anteriormente, e por iso non vou repetirme, e das cláusulas de igualdade na administración pública, en vistas á falta de desenvolvemento da aplicación desta lei de igualdade e das auditorías na contratación pública. Pois ben,
Nos creemos que a contratación pública é unha ferramenta fundamental, unha das ferramentas máis poderosas que ten a Administración para transformar a realidade social. Non se trata só de adquirir bens ou contratar servicios, senón tamén decidir que valores se promoven con diñeiro público. Por iso, resulta difícil comprender que nas licitacións da Xunta, pero xa non só da Xunta, tamén das súas consellerías e do conxunto do sector público autonómico, pois non se estea a aproveitar todo o potencial da contratación pública social e con perspectiva de xénero. Esta cuestión cobra especial relevancia cando estamos a falar de determinados ámbitos que están especialmente feminizados, e falamos da limpeza, dos cuidados, dos servizos sociais e das externalizacións do eido de servizos sociais, que son case todas. Precisamente, nestes sectores é onde a maioría das políticas públicas pois sí que poden contribuir a mellorar as condicións laborais das mulleres e promover unha igualdade real entre as mulleres e hombres, e tamén avanzar cara a unha organización do traballo máis xusta. Ademais, isto ten unha base legal. A propia Lei 9/17 de contratos do sector público establece que, a través dos criterios de adxudicación e das condicións dos contratos, se poden incorporar consideracións sociais e de igualdade. Entre elas, por exemplo, a valoración de empresas que conteñen plans de igualdade, obrigatorio en algunhas, nas de máis de 50 traballadores, así como as medidas de conciliación, corresponsabilidade, reducción ou adaptación da xornada por razóns dos cuidados, entre outras moitas outras. Pero tamén existe outra vía plenamente recoñecida pola normativa, que é introducir condicións especiais de execución nos contratos. É dicir, establecer que unha vez adxudicados os contratos, as empresas deban aplicar determinadas medidas vinculadas coa igualdade, a conciliación ou a corresponsabilidade no marco da prestación do servizo. Porén, a realidade é que a Xunta non está a facer uso das posibilidades que realmente e legalmente ten. As razóns parecen claras. Por unha banda, e non o podemos negar, unha evidente falta de conciencia feminista á hora de entender a contratación pública por parte da Xunta de Galicia. E por outra, pois tamén será o temor a que a inclusión destes criterios pois poda parar as licitacións, non? E con todo, además, a doutrina xurídica mayoritaria pois considera que sempre que guarden relación se pode incorporar a perspectiva de xénero á contratación pública. Por iso entendemos que é necesario dar un paso adiante e nos planteamos como Engadega unha emenda para aprobar unha guía específica que impulse e facilite a incorporación da perspectiva de xénero na contratación pública, aplicable a todas as licitacións e de maneira especial aos contratos de obras e servizos. Un instrumento que creemos que é útil e garantista e que dá seguridade aos órganos de contratación e que converta a igualdade nun criterio real efectivo das políticas públicas, porque, como dicía, dende o público se pode cambiar o mundo e cunha boa xestión, cunha xestión con perspectiva feminista facemos que a igualdade avance. Se ao final únicamente redactamos as cousas nun papel e non as cubrimos, pois seguimos sen avanzar e seguimos paralizados. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez López. Bueno, bo día, grazas, presidente. Señorías, bueno, cada unha veu aquí a falar do seu libro, pero, señora Presas, o Bloque Nacionalista Galego ten moitos problemas, pero ten dous problemas políticos moi serios. O primeiro, a incoherencia, e o segundo, unha forma totalmente irresponsable de facer política. Porque, mire, unha pode vir aquí e equivocarse, pode vir a discrepar, pero a forma máis irresponsable que hai de facer política é ignorar e manipular a realidade para poder seguir repetindo e intentando colarlle aos galegos o seu relato ideolóxico. Esa é a forma máis irresponsable de facer política e iso foi o que veu a facer hoxe aquí con esta moción e o que fixo o pleno pasado coa interpelación á conselleira. Vostede trae un discurso preparado.
Anuncios, anuncios e anuncios, repetiuno hasta en 6 ocasións. Pero claro, atopouse cunha conselleira que lle respondeu con medidas e con medidas que demostran que en Galicia, señoría, hai políticas estruturais en materia de igualdade sostidas no tempo. E atopouse, por parte da conselleira, con datos, que eu non lle vou a repetir, porque total, non lle fan caso ningún, pero que avalan que Galicia está entre as comunidades con mellores recursos para a protección e tamén para a inclusión laboral das mulleres nestes momentos. E cal foi a súa reacción? Cal foi a súa reacción, señora Presas? Seguir con anuncios, anuncios e anuncios. Non quixo escoitar absolutamente nada do que lle estaban dicindo. Polo tanto, o problema non é do Goberno galego, que está a facilitarlles toda a información, senón que o problema é do bloque negacionista galego, que cando a realidade non lle encaixa no seu discurso, prefiren ignorala. Negar os datos, negar os avances e negar todo o que non encaixe no seu discurso ideolóxico. E cando un decide ignorar a realidade para soster un relato, pois pasan cousas como nesta moción. Unha falsidade máis do bloque nacionalista galego. Miren, dúas supostas responsabilidades políticas e 4 grandes problemas que non existen ningunha desas cousas. Ao final, o que traen hoxe non é máis pois que 4 coellos que o bloque nacionalista galego intenta sacar do sombreiro para ver se algún sae correndo e distrae o suficiente. Iso é o que viñeron a facer aquí hoxe. E así non falamos dos temas dos que o bloque non lle interesa falar, señora Presas. Miren, non lles interesa falar e vostedes teñen moito que ocultar, por exemplo, en algo especialmente incómodo dun día como hoxe, pois 8M, porque mentras aquí veñen a dar leccións de feminismo, o bloque segue sostendo e apoiando no goberno da Deputación de Lugo a un cargo acusado por acoso sexual. Atacando, señorías do BNG, atacando. E cando un non ten argumentos e non os teñen, viñeron a falar do seu libro, ou cando un ten moito que agochar e teñen moito que agochar, o que lles queda é recorrer ao teatro. E por iso a moción de hoxe, mire, colleron 4 temas distintos, meteronos nun folio, puxeronlles un título e así nos atopamos hoxe con 4 números de ilusionismo político do BNG. Nin demoras, señora Presas, nin falta de xestión, todo isto é falso, por moitas veces que o repitan nesta Cámara, e se o que buscan espectáculo alá vostedes. Pero a cidadanía galega, especialmente as mulleres galegas, non están para números de maxia, están para políticas públicas serias, que é o que está a facer nestes momentos o Goberno da Xunta de Galicia. Miren, primeira xenialidade do bloque nacionalista galego hoxe, feita para o titular, a primeira xenialidade, non para solucionarlle nada ás mulleres. Responsabilidades políticas por supostas demoras no segundo plan de benestar laboral e no programa Muller e Ciencia. Demoras. Pasaron 2 meses desde a finalización do plan. 2 meses desde a finalización do plan. 2 meses non é un problema estrutural, eu creo que é tempo máis que razoable para facer un traballo serio. Mire, dixo vostede antes que era mestra. Eu non sei se cando remata o curso escolar as notas vostede as entrega o mesmo día que fan o último examen. Eu supoño que non, que as corrixen, que se reúnen, que validan os resultados e que despois publican as notas. Pois mire, imagínese avaliar un plan de 3 anos. O sentidiño de todos os galegos dinos que cando remata un plan o responsable non é improvisar un informe ao día seguinte para complacer ao BNG. O responsable é facer ben o traballo, recoller datos, comprobalos, cruzar indicadores e analizar os resultados para ver que se pode mellorar e que impacto tivo antes de presentar a renovación. Iso é o que está a facer nestes momentos o Goberno galego. As presas, señora Presas, poden servirlle para o seu discurso, pero non serven para facer as cousas ben. Están caendo demasiadas veces na tentación de exixir inmediatez para ganar un titular e despois lle pasan cousas como que lle pasou coa lei do solo sí e sí, que é preciso recordar hoxe, porque onte saíron coa mão esquerda a levantar unha pancarta, pero coa man dereita están a sacar agresores á rúa do cárcere. Mire, gobernar eu entendo que a vostedes lles coste saber o que iso, porque non tiveron moitas oportunidades nin as van a ter, pero tanto gobernar como avaliar políticas públicas non consiste en correr, consiste en facer as cousas con rigor para que os cidadáns poidan confiar nos resultados. Esa é unha das razóns polas que os cidadáns galegos, elección tras elección, volven a confiar no Partido Popular e non o fan no Bloque Nacionalista Galego, pola transparencia e polo rigor deste goberno, señorías.
E miren, respecto ao segundo plan galego contra a explotación sexual e a trata, hai máis de un mes que o director xeral se reuniu coa Rede Galega de Entidades contra a Trata para abordar os últimos detalles antes desa publicación. Vostedes o saben que se está a facer da man da rede. Por lo tanto, a resposta é moi simple. Decía esta mañá a señora Pontón, por favor, que los gallegos les están pagando un salario, polo menos fagan ben o seu traballo e un pouquiño de rigor. Fágalle caso a señora Pontón esta mañá. E eu engadiríalle que deberían ler e escoitar, porque iso non fai dano. Culturiza e, sobre todo, é un bo antídoto para non vir aquí a facer o ridículo e a pedir cousas que o goberno galego xa ten pechadas. Sí, xa ten pechadas desde hai meses, miren, pero falan de responsabilidade. Eu pregúntolle quen vai asumir a responsabilidade de seguir apoiando o goberno da Deputación de Lugo no que está o señor Tomé, ou quen vai asumir a responsabilidade polo que lle están facendo a todas as mulleres neste país desde o goberno presidido polo señor Sánchez co apoio cómplice do Bloque Nacionalista Galego en relación con esa lei integral para abolir a prostitución que prometeron no ano 2018, señorías, e 2.900 días despois nin reforma do Código Penal, nin ampliar o delito de proxenetismo, nin recuperar a terceira locativa. Promesas incumplidas tras promesas incumplidas. Quen vai asumir responsabilidades? O señor Besteiro, a señora Pontón, o señor Rego, ou vai a ser vostede, señora Presas, a que se vai a sacrificar por todos os iles? Mire, debería caerlles aos 34 a cara de vergoña. Pero bueno, se chegamos ao punto 3 e 4 da petición de hoxe do Bloque Nacionalista Galego en relación coa contratación pública, ademais de estar xa legislado, cumprindo, e de estar o goberno galego ultimando unha estrategia de contratación que se presentará próximamente, fágame caso que eu lle digo para non volver cometer o ridículo de hoxe, neste punto o espectáculo do bloque de hoxe xa entra na fase de repetición do número. E saben o porqué? Porque este truco xa o vimos fai 2 anos. El bloque propone incluir por ley cláusulas de igualdad en los contratos públicos y pide una auditoría de concesiones. Un 8M calquera de fai 2 anos. Aquí estaban 9 artistas que están hoxe sentadas aquí, neste salón de plenos. Eu deixolle, señora, vostede non está no diálogo. Entón, eu lle pediría que estuviera calada. Eu lle deixo a foto, se quere saber se está, lle vou deixar a foto ao presidente para saber se vostede estaba ese día. Mire, o que trouxeron hoxe ao final é unha moción requentada, sacada do congelador da hemeroteca e servida neste pleno, señora Presas, aos galegos e as galegas como se fose o prato do día. E isto explica moito do momento político que está a vivir o Bloque Nacionalista Galego. Explica moito de que o seu discurso está xa completamente esgotado. Porque, mire, e remato xa, señorías, o que vostedes defenden non é feminismo. O feminismo non é dividir as mulleres. Señora Rodil, quere participar no debate? Pois, se non lle gusta como fai a súa compañeira, a seguinte sala vostede. Pero se non, de momento, estése calada. Mire, reitero, o que vostedes non fan é feminismo. O que vostedes defenden non é feminismo, señorías. O feminismo non é dividir as mulleres, que é o que están a facer vostedes. Nin telas secuestradas dentro dunha sede porque pensan diferente, nin atacar a secretaria xeral de outro partido, nin atacar a unha conselleira, nin ir a manifestarse diante da casa dunha conselleira, nin un disco rayado que ven aquí a repetir sempre a mesma canción como fan vostedes. O verdadeiro feminismo é o que é capaz de ofrecer respostas novas aos problemas que teñen as mulleres, aos problemas reais das mulleres cada día. E iso é o que está a facer o goberno galego nestes momentos e esta bancada de dereita. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Queda como están. Queda como están? Sí, para alteración. Grupo autor da moción, señora Presas. Señora Pérez, a falar do seu libro viría vostede,
Viría vostede aquí que nunha falta de respecto o grupo líder da oposición non se tomou a mínima molestia en facer o que nos facemos, que son propostas e argumentos. Aí só veu o BNG a defender esta moción. Puideron vostedes presentar algunha iniciativa para falar de propostas de igualdade, decidiron non facelo neste pleno e que viñera a súa conselleira efectivamente a facer un espectáculo lamentable de anuncio, anuncio, anuncio. Volvo a repetir, ningunha soa proposta concreta, ningunha soa proposta nova. Mire, vostede pode intentar ofender, non ofende quen quere, senón quen pode. Eu estou moi orgullosa da miña intervención aquí e das nosas propostas políticas. E os meus compañeiros e compañeiras tamén. Peor exercicio de ridículo é vir aquí cun argumentario precociñado que se sabe que é falso e total para que logo che movan desde bande a silla. Mire, volvo a repetir. Fixo vostede aquí un exercicio de cinismo e posverdade absoluto. O sea, plan de igualdade, caducado no 2025, señora Pérez. Pero onde está a avaliación intermedia? Páxina 63. A avaliación intermedia que tiña que estar feita na metade do plan e a finais de 2024, onde está? Que están elaborando xunto con ese plan de emprego en profesións masculinizadas que levan 3 anos anunciando. Está aí, deixouse ese detalle, porque eu si lin este plan, si fixen o meu traballo a diferenza de vostede. Que me está contando de ultimar o plan galego contra a trata, que levamos 2 anos pedindo o novo plan? Pedindo o novo plan 2 anos caducados, señora Pérez, un pouco de respeto. E o plan galego de Muller e Ciencia, pode argumentar vostede que acaba de rematar, pero sabe perfectamente que estiveron máis de 4 anos anteriormente sin ter un plan de igualdade na ciencia. Por algo desconfiamos. Polo tanto, estos son plans sen fiscalizar, medidas sen axudar as mulleres galegas. Claro que nos reafirmamos nesta iniciativa. E das cláusulas de igualdade, que me conta vostede de propostas políticas anteriores do BNG? É que trouxemos unha lei específica aquí, a diferenza do seu goberno. O BNG fai leis e vostedes o que fan é recortar servizos. É a diferenza, votaron en contra. Presentamos emendas na lei de igualdade e dicían que eran demasiado. Presentamos proposicións non de lei, din que pouco. Presentamos unha lei, din que moito. Aclárense vostedes, están cocidos na salsa da rabia pola impotencia de que aquí traemos argumentos e propostas. E mire, xa para rematar, esta é a proba de algodón, 4 propostas concretas, non queren avaliar os seus plans, non queren traer os novos plans con calendario e orzamento, non queren avaliar as cláusulas de igualdade fracasadas da súa lei espellismo, non queren tampouco ter unha mesa de traballo no Consello Económico e Social porque lles dá alerxia o Consello Económico e Social e a pluralidade política e sindical deste país, pois presentarán unha emenda e pidan que se faga no Consello das Mulleres, por exemplo. Pero mire, xa para rematar, o único partido que sabe aquí algo de apoiar acosadores e de apoiar denunciados, e moi especialmente nas deputacións, é o Partido Popular. Polo tanto, é vostede quen debería sentir vergonza e ridículo vir aquí a esta estrada tendo en conta ademais o historial do Partido Popular de Ourense nestas cuestións e todo o que escoitamos neses audios. Leccións de feminismo do Partido Popular, señora Pérez, cero. Leccións de avaliación de políticas públicas do Partido Popular, cero. E vou repetir todas as veces que cumpran. Anuncios e anuncios. E máis, corríxome, é que hoxe nin sequera foron capaces de pensar un anuncio novo. Sobre a emenda... Perdón, agradecemos a proposición do Partido Socialista e aceptamos. Acepta, vale, gracias. Tal como comentei, debatemos agora unha proposición non de lei que é do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña María Monserrat Prado Cores, sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia co fin de que desenvolva unha estrategia integral para a atención á saúde das mulleres. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Para defender a proposición non de lei ten a palabra a señora Prado.
Grazas, presidente. Hai unha frase achacada a varios autores que di que a primeira vítima dunha guerra é a verdade, mais o imperialismo non precisa xa chegar ás guerras, senón que a imposición do seu relato ven xa de atrás. Téñenos durante anos, xustificaron as súas masacres en cuestións humanitarias, en cambiar os sistemas políticos, nos dereitos humanos, en calquera cuestión menos na verdade. E a verdade é que no pasado e no presente o único objetivo do imperialismo é a masacre do que faga falta dos povos para o saqueo, para o seu beneficio, para sacar e apoderarse dos seus recursos naturais do que faga falta en beneficio única e exclusivamente do imperialismo e das súas elites. Polo tanto, non á guerra, imperialismo nunca máis. E hoxe o BNG ven aquí a falar dunha cuestión que a veces parece extraña, non? Porque todos somos conscientes das desigualdades que sufrimos as mulleres en moitos campos, empezar polo laboral, polo salarial, mais hai campos que non son tan evidentes e un deles é a situación da desigualdade no campo da atención á saúde das mulleres. E dixo a norteamericana, a muller negra norteamericana, Maya Angelou, que non hai peor agonía que levar con nós unha historia que non foi contada. Fago referencia a esta frase porque resume o que milleiros de mulleres galegas padecen todos os días cando acuden a un centro de saúde, cando acuden a un centro hospitalario. E por iso hoxe queremos falar desta realidade, unha realidade incómoda. E unha realidade incómoda porque non se trata de casos illados, non se trata de casos puntuais, sino que se trata dun patrón sistémico de actuación que afecta a saúde e, polo tanto, a dignidade e a calidade de vida das mulleres, non? E para entender o que pasa hai que ir á orixe do problema, non? E a orixe do problema é que históricamente a investigación médica exclueu as mulleres desa investigación, exclueu as mulleres do porqué das doenzas, exclueu as mulleres da investigación dos fármacos e os ensaios clínicos fixéronse maioritariamente en homes e, polo tanto, asumindo os resultados en homes como os estándares, os aplicables a tutti quantes, sexan mulleres ou homes, non? E as consecuencias, pois, témolas aí, non? As mulleres reaccionamos de forma distinta diante dos fármacos porque temos un sistema inmunolóxico diferente, un sistema hormonal diferente, un sistema inflamatorio diferente, polo tanto, un fármaco diseñado para o corpo dun home, dende logo, nin ten as mesmas nin cura do mesmo xeito, nin actúa no mesmo tempo, nin se elimina do corpo no mesmo tempo. Consecuencia deso, pois, afecta e compromete a saúde nosa, non? Temos unha realidade que dixen antes, incómoda, e que empeza por un patrón que é o diagnóstico tardío despois do tema da investigación. E un diagnóstico tardío non é unha excepción en Galiza, é un patrón que se repite enfermidade tras enfermidade. Vou facer referencia pois a tres xa moi coñecidas, pero eu creo que hai que seguir insistindo porque non se ten avanzado prácticamente nada na práctica. Acordos unánimes deste Parlamento a respecto da fibromialgia, a respecto da endometriose, a respecto da COVID persistente, pero logo na realidade prácticamente nada se ten avanzado. E a realidade de hoxe é que a endometriose, por exemplo, afecta a unha de cada 10 mulleres. Polo tanto, máis de 60.000 galegas sofren esta doenza. E cal é a realidade? Pois que o tempo medio diagnóstico sigue sendo de 8 anos. Esa é a realidade, que unha muller, desde que empeza a ter molestias, desde que empeza a ir ao sistema sanitario, pasa por todo un calvario ata que ten un diagnóstico. E o problema é que cando ten ese diagnóstico, a maioría das veces, pois se queda con diagnóstico. Tes un diagnóstico e, no mellor dos casos, se diagnostican anticonceptivos.
pouco máis, non? E por iso moitas mulleres, e quero citar especialmente a Asociación Querendo, pois denuncian que nos tachan de hipersensibles e que invisibilizan totalmente esa doenza. Podemos falar da fibromialgia, que tampouco se escapa esta realidade, periplos de 3, 5 ata 7 anos para obter un diagnóstico e, como di unha doente, o máis importante para chegar a ese diagnóstico sería que primeiro o sistema sanitario, empezando polos profesionais, aceptaran que é unha doenza recoñecida pola Organización Mundial da Saúde e que non é un invento das mulleres nin é unha cuestión psicolóxica, non? E podemos falar da COVID persistente. Tuvemos unha pandemia, creáronse escasas unidades moi infradotadas, pero chegou o ano 2023, o ano 2024, e o Partido Popular na Xunta de Galiza decideu pois que xa non eran necesarias esas unidades e pechou, foinas pechando a última, a de Ourense, que era a que estaba mínimamente dotada. E cal é o drama? O drama é que a estimación é que en Galiza poden ser entre 80.000 e 115.000 as persoas afectadas de COVID persistente. Mayoritariamente, hipermayoritariamente, mulleres. E a realidade de que? Que só están cuantificadas 385. De máis de 100.000 estimadas, só están cuantificadas 385. E, polo tanto, iso significa miles de mulleres invisibilizadas para o sistema, sin acceso a tratamentos, sin baixas laborais e sin resposta. Podemos seguir que o problema non é solamente o atraso nos diagnósticos, senón que cando tes un diagnóstico, en moitos casos, pois saes, como dixen antes, con unha receita, non? Podemos falar de que as enfermedades, determinadas patoloxías, manifestanse de diferente forma entre homes e mulleres. Xa sabemos, no infarto agudo de miocardio. Se nos enseña de sempre, e os profesionais, que manifestase con dor agudo no peito, con radiación ao brazo, pero nas mulleres eso non é sempre así, ou maioritariamente non é así. Maniféstase con fatiga extrema, dor de costas, náuseas, falta de aire. Polo tanto, as mulleres non sabemos que iso pode ser un infarto agudo de miocardio, polo tanto non acudimos a pedir axuda médica, e moitos dos profesionais tampouco saben que esa pode ser un infarto agudo de miocardio. Polo tanto, moitas veces salese da consulta con un ansiolítico para que esas falta de aire, ese dor, esa ansiedade, pois poida mitigarse. Co cal, o diagnóstico chega tarde, en moitos casos non chega a tempo, non? Bueno, pois, outra consecuencia que a prescripción de psicofármacos en Galiza pois son tremendamente reveladores desta situación de desigualdade, non? A igual diagnóstico, idade e uso dos servizos sanitarios, as mulleres galegas teñen o 50% máis de probabilidades de recibir un ansiolítico ou un antidepresivo que os homes. O 50% máis de posibilidades. Esta diferenza observase xa desde os 14 anos. Logo, é especialmente sangrante entre a partir dos 50 e os 65, en ese tramo de idade, pero se manifesta a partir dos 14 anos. Estamos á cabeza, só nos supera Asturias. Podemos falar da fenda socioeconómica e territorial. Galiza, 271.000 mulleres en risco de pobreza ou exclusión social. 80% das mulleres teñen dificultades para chegar a fin de mes. E iso que significa? Que as mulleres con traballo precario, con xornada parcial, con cargas familiares, teñen máis dificultade para acudir ás consultas, para seguir tratamentos ou para cuidar de nós mesmas, e isto o sistema sanitario non pode ignoralo, pero na realidade sí o ignora. E isto tamén se traduce a falta de atención á saúde das mulleres no déficit de matronas, no déficit e na inequidade territorial. En Galiza hai unha matrona por cada 8.300 mulleres, e moi desigualmente repartidas polo territorio. Por exemplo, hai sitios onde unha matrona se encarga de 6 concellos no noso país. Ou se non son as mulleres as que teñen que ir desplazarse a outros concellos, a centros de saúde. Iso é que traduce nun mal seguimento, rematando, nun mal seguimento, e moitas veces que desistan de solicitar esa atención á saúde efectiva. Polo tanto, o que solicitamos hoxe, señorías, diputados e diputadas, é a creación dunha unidade de mulleres saúde. Unha unidade de mulleres saúde
que coordine, impulse e faga seguimento desta realidade para poñerlle solución. E dotar de recursos. Gracias. Espero o apoio maioritario a esta iniciativa. Gracias. Moitas gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Bos días, presidente, bos días a todas e a todas. As mulleres dan vida, a guerra a destrúe, non a guerra. E as mulleres representa casi a metade da poboación mundial. Porén, a saúde feminina apenas capta ao redor do 6% do investimento privado en saúde. Esta realidade pon de manifesto que a saúde das mulleres continúa estando claramente infradotada en relación ca súa importancia para o benestar da poboación e para o desenvolvemento económico e social. Moitas das enfermidades que afectan de maneira específica as mulleres ou que requiren enfoques diferenciados siguen recibindo unha atención limitada no ámbito da investigación, da innovación e do investimento sanitario. Durante décadas, a fragmentación dos datos, os sesgos históricos na investigación biomédica, a escasa presencia de mulleres en postos de responsabilidade e toma de decisións, así como a falta de aliñamento nos incentivos dentro do sistema sanitario, contribuíron a ocultar a verdadeira dimensión da saúde das mulleres. Aínda que nos últimos tempos, como di esta iniciativa, se produciron algúns avances no estudo diferenciado de homes e mulleres en medicina, en moitos ámbitos, o progreso sigue a ser insuficiente. Segundo a Organización Mundial da Saúde, as desigualdades en saúde son aquelas diferencias que, ademais de existir, se consideran innecesarias, evitables e inxustas. No ámbito sanitario existen diferencias derivadas de factores biolóxicos e xenéticos que non poden considerarse inxustas. Pero existen outras nas que influyen de maneira determinante factores culturales, estereotipos e roles de xénero marcados pola sociedade. Estas desigualdades si son inxustas e, polo tanto, deben ser correxidas desde as políticas públicas. As desigualdades na saúde prodúcense en moitos casos por concepcións androgénicas e por unha invisibilización dos problemas que estas provocan na saúde física e mental das mulleres. A sanidade, aínda hoxe, poderíamos decir que é un mundo androcéntrico. E o Goberno de España, desde o Observatorio da Saúde das Mulleres, creado no ano 2004 e reactivado no ano 2019, leva traballando moitos anos e traballa na elaboración de líneas de actuación comúns para a discriminación das desigualdades en saúde por razón de xénero, analizando e promovendo a inclusión de xénero nas políticas públicas e, en concreto, nos sistemas de saúde. E este Observatorio de Saúde das Mulleres se centrou en transversalizar as políticas de saúde, atender a violencia contra as mulleres no ámbito sanitario, promover a vida sexual e reproductiva e facilitar a formación nestas materias no conxunto do Sistema Nacional de Saúde. E por que comento isto? Porque se entrásemos a desenvolver cada un dos eixos ou políticas descritas anteriormente, atoparíamos con certo paralelismo con esta iniciativa. E esta iniciativa pon sobre a mesa unha serie de accións para seguir avanzando en igualdade. Poderíamos preguntarnos, é plausible considerar a saúde como fenómeno á marxen da sociedade? Atópase a saúde exenta das diferencias e das desigualdades? Non fai falta pensar moito para decir non.
Pero non só a saúde, sino tamén a investigación e a innovación que deben incorporar a igualdade como eixo central. E o noso grupo non só o trasladou a este Parlamento, sino tamén a outras institucións e foro. Basta recordar algunhas iniciativas que situamos xa no ano 2017. Por tanto, non debe quedar ningunha dúbida o noso apoio a esta iniciativa que pretendemos perfeccionar un pouco ca nosa emenda, engadindo, por exemplo, a saúde mental con enfoque de xénero, porque desde o noso punto de vista se deben levar a cabo programas de saúde mental que integren factores de desigualdade que afectan especialmente as mulleres, como a violencia de xénero, a sobrecarga dos cuidados, precariedade laboral, etc. etc. E tamén engadimos a millora no diagnóstico de enfermedades infradiagnosticadas. Pero queremos reiterar que esta proposición pide algo xusto. E falemos un pouquiño da historia. As mulleres estaban excluídas dos gremios artesanais e deixábanas fora de calquer profesión. E a construción da clínica realizouse entre homes universitarios e exerceuse entre homes médicos e ciruxáns barbeiros. Sin esquecer a caza de bruxas pola que moitas mulleres foron asesinadas polo poder inquisidor, matronas, curandeiras, etc. Sin embargo, as mulleres estiveron sempre preto da medicina, entendida esta como cuidado e a curación da vida humana. Con todo, estuveron afastadas dos lugares de poder e do coñecemento formal da saúde e da enfermedade hasta hai un século. Así, o coñecementos médico e un construto andocéntrico, como xa dixen, constituínse entre os homes, para os homes e quedando a experiencia femenina ao marxen. A ciencia médica non tivo en conta as diferencias entre homes e mulleres á hora de enfermar, salvo relacionado ca reproducción. E máis, chegouse a creer que o corpo da muller era un corpo masculino imperfecto. Así foi a historia, pero hai que avanzar. E xa, para ir rematando, aínda que o Partido Popular non lle guste falar do bipartito, hoxe temos que facelo. O goberno de Emilio Pérez Touriño, no ano 2007, elaborou o coñecido como Plan Integral da Saúde da Muller. Un plan que tiña unha perspectiva a longo prazo, pero o Partido Popular no ano 2009 fixo que este plan morrese. Cantos anos levamos perdidos. Por iso, hoxe é máis necesario e imprescindible que nunca avanzar en personalizar o enfoque da atención médica e promover mellores resultados na saúde xeral. Porque non só hai enfermedades que enfrontan desafíos específicos, sino que a detección temperá e a promoción de hábitos saludables deben adaptarse ás particularidades de cada xénero para mellorar a calidade de vida ao longo dos anos. E engadir o dereito das mulleres a unha atención sanitaria de calidade, eficaz e baseada na equidade require incorporar de maneira real e efectiva a perspectiva de xénero nas políticas de saúde pública. Dende o noso grupo tamén esperamos que esta iniciativa poda ser hoxe aprobada por unanimidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Amigo. Bos días a todos. Moitas gracias, presidente. 24 aviones de combate salieron de España para atacar Irán mientras Sánchez presumía del no a la guerra. 35 movimientos vinculados a la guerra en las dos bases navales son origen o escala de aparatos que actúan en Oriente Próximo. Señorías, vamos a debatir hoxe unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego
que se algo demostra é unha constante que xa conocemos ben nesta Cámara, a súa tendencia a utilizar cuestións sensibles como a saúde das mulleres non para mellorar realmente o sistema sanitario, nin para mellorar a saúde das mulleres, senón para facer política partidista. Repiten ano a ano a mesma iniciativa, sen modificar unha soa coma, como se non se puxeran en marcha novas medidas, novos programas e novos servicios para mellorar a saúde das mulleres en Galicia. E esas, señorías, simplemente non é certo. Vostedes volven a insistir na creación dunha suposta unidade da muller e saúde dentro da Consellería de Sanidade, como se a saúde das mulleres fose un ámbito illado. A saúde das mulleres, señorías, non é unha especialidade illada, é unha cuestión transversal. Afecta a todas as disciplinas médicas, desde a atención primaria, xinecoloxía, cardioloxía, saúde mental, reumatoloxía ou endocrinoloxía, entre outras. Por iso é importante decir con claridade que a promoción da saúde da muller debe de entenderse como unha liña de traballo transversal, non constreñida a unha única unidade, senón dotando todos os eidos e especialidades de ferramentas que beneficien a saúde das mulleres, tendo en conta sempre as súas características, as nosas características específicas. E precisamente por eso a forma responsable de abordala non é crear novas estruturas burocráticas, senón integrar a perspectiva de xénero nos protocolos, na formación dos profesionais, na investigación e nos programas asistenciais que xa existen no noso sistema sanitario. Esa é precisamente a liña na que desde fai anos traballa o Sergas. Mentras vostedes repiten a mesma proposta ano a ano, o sistema sanitario galego sigue avanzando con medidas concretas e medidas aplicables. Mesmo neste Parlamento aprobamos no ano 23 unha proposición para impulsar unha guía de acompañamento á muller nas cesáreas e favorecer o contacto pel a pel tamén nestas situacións. E aí está unha medida concreta, útil e centrada na humanización da asistencia obstétrica. E ese mesmo ano impulsáronse tamén a guía de abordaxe das disfuncións do solo pélvico femenino en atención primaria, que mellorou a capacidade diagnóstica e asistencial dos profesionais. E recórdolles que, desde o Partido Popular, impulsáronse iniciativas parlamentarias e mesmo no programa electoral medidas útiles para a saúde das mulleres. E o importante destas medidas non é que quedaran no papel, é que son medidas que se están executando. Hoxe en Galicia o papel das matronas en atención primaria está reforzado. Ampliáronse as súas competencias en ámbitos como a preparación ao parto, a lactancia, posparto ou a atención ao solo pelviano. E tamén se está desenvolvendo o programa Atencións á Saúde Menstrual, liderado polas propias matronas do Sergas, un programa que permite detectar de forma precoz patoloxías como endometriose ou osteoporose e mellorar a información e acompañamento das mulleres en etapas como a pubertade ou a menopausia. E no ámbito da prevención, señorías, Galicia conta con programas consolidados de cribado de cancro, de mama e de cervix, e tamén coa vacinación fronte ao virus do papiloma humano. Pero, ademais, Galicia e o Goberno Rueda deu un paso máis. E está en marcha un proxecto piloto para detectar a predisposición xenética ao cancro de mama en mulleres entre 45 e 50 anos, que permitirá avanzar cara a unha prevención máis personalizada desta enfermedade. E outro exemplo do compromiso coa saúde reproductiva das mulleres é o Plan Galego de Reproducción Humana Asistida, ampliando ata os 45 anos a idade límite para acceder a estes tratamentos na sanidade pública galega. E gracias a este plan, Galicia conta cunha das carteiras de servicios máis amplas de España neste ámbito. E no ámbito formativo, que ten moita importancia, estánse dando pasos importantes. No ano 25 desenvolvéronse 11 accións formativas relacionadas coa saúde sexual e reproductiva da muller, que suman máis de 290 horas de formación
para profesionais sanitarios, cursos sobre saúde menstrual, asesoramento anticonceptivo, só pélvico ou saúde perinatal que permiten mellorar a capacidade diagnóstica e asistencial no noso sistema sanitario. E, ademais, o Sergas conta xa cunha guía específica para profesionais que aborda diferentes enfermedades con perspectiva de xénero, analizando, entre outras, as particularidades de enfermedades cardiovasculares, respiratorias, psicolóxicas e reumatolóxicas nas mulleres. Señorías, a clave non está en crear novos departamentos administrativos. A clave está en dotar os profesionais das ferramentas, da formación e dos protocolos necesarios para mellorar o diagnóstico e o tratamento. Si falamos da investigación, convén poñer datos riba da mesa. Entre os anos 2017 e 2021 autorizáronse en Galicia 1099 ensaios clínicos. Destes 1099 ensaios clínicos, 54 deles estaban dirixidos exclusivamente ás mulleres, frente aos 29 dirixidos exclusivamente a homes. E no ámbito da violencia de xénero, Galicia conta cun protocolo sanitario específico de actuación e cos centros de crise para vítimas de violencia sexual abertos as 24 horas en cada área sanitaria, que ofrecen atención psicolóxica, sexual e xurídica complementaria aos servicios de urxencias. Estáse traballando nunha guía específica para mellorar a atención ás mulleres con discapacidade vítimas de violencia de xéneros. Señorías do BNG, seipan que, mentras que vostedes traen cada ano a mesma iniciativa, prácticamente sin cambiar nada, o sistema sanitario galego segue avanzando, con medidas concretas, con programas reais e con servicios que melloran a saúde das mulleres. Porque a saúde das mulleres non se mellora facendo discursos ideolóxicos, mellórase reforzando a atención primaria coas dificultades que todos coñecemos, formando os profesionais, desenvolvendo programas de prevención, mellorando a investigación e ampliando os servicios asistenciais. E iso é exactamente o que se está a facer desde a Xunta de Galicia. Por todo isto, non podemos apoiar a súa iniciativa. E remato xa, señorías. Resulta difícil escoitar hoxe leccións sobre a saúde das mulleres a quen mira para outro lado ante casos como os de José Tomé, en Monforte, investigado por presunto acoso sexual con denuncia admitida xa na Fiscalía. E tamén ten certo valor político que o Partido Socialista presente enmendas pedindo máis atención á saúde mental das mulleres, mentras ao mesmo tempo branquea a quen está acusado de acosalas. Porque, señorías, a pregunta que hoxe lles facemos é evidente e agardo, señora Prado, que vostede non la responda na segunda quenda que ten. Onde está a saúde mental das vítimas cando vostedes protexen a presuntos acosadores? E onde está a saúde mental das vítimas mentras respaldan leis como a do solo sí e sí, que provocan rebaixas de condenas a agresores sexuais revictimizándoas? Eu agardo, señora Prado, que teña a ben respondernos a estas dúas cuestións tan importantes. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Prado. Grazas, presidente. Antes de máis, quero agradecer ao Partido Socialista o apoio favorable a esta iniciativa e que imos a aceptar a emenda proposta porque mellora, hai un par de aspectos a proposta que facemos, non? E, bueno, pois eu lamento. Decía antes que calquera guerra a primeira víctima é a verdade, non? En este Parlamento a verdade tamén está sistematicamente sendo víctima do Partido Popular, cas súas mentiras, cos seus bulos, ca súa terxiversación, ca súa non aceptación da realidade e ca súa negación da realidade.
e non aceptar en este Parlamento que as mulleres temos desigualdade na atención sanitaria por cuestión estrutural e de xénero e non poñer medidas para aceptalo é, efectivamente, intentar crear un relato totalmente fraudulento. Un relato totalmente fraudulento. E, dende logo, o BNG imos a traer a este Parlamento as veces que faga falta a situación de desigualdade, de nesgos de xénero ás mulleres do noso país, en tanto haxa miles de galegas e galegas invisíveis para o sistema sanitario, sen acceso a tratamentos, sin baixas laborais, sin resposta, por esa invisibilización e falta de recursos e de medidas reais, non exclusivamente no papel. Quero lembrar ao Partido Popular que no 2015 aprobouse por primeira vez en este Parlamento apoiar as demandas das mulleres con endometriose. Estamos no 2026, 11 anos despois, e prácticamente hai unhas guías e algo colgado en internet, prácticamente nada máis. Ese é o compromiso do Partido Popular cas mulleres e podémolo levar a outras cuestións. E, polo tanto, o BNG traemos aquí unha iniciativa que pretende sacar de invisibilidade a relación sanitaria das mulleres, porque unha sociedade non pode aceptar que un diagnóstico para endometriose tarde entre 8 e 10 anos. A sociedade galega non pode aceptar que sexan 4, 5 ou 7 anos o tempo que ten que transcurrir para que unha muller teña un diagnóstico de fibromialgia. Que non se pode aceptar que diante da estimación de 100.000 persoas hipermayoritariamente mulleres que teñen COVID persistente en Galiza, o Partido Popular elimine absolutamente todas as unidades de atención a estas persoas e queden totalmente desatendidas, porque a sociedade galega non pode aceptar que ás galegas se nos prescriba un 50% máis de psicofármacos ou antidepresivos que aos homes. Non pode aceptar a sociedade galega que haxa só unha matrona por cada 8.300 mulleres. Non pode aceptar que haxa unha matrona para atender 6 concellos, as mulleres de 6 concellos. Non podemos aceptar toda esta situación porque a saúde das mulleres non é solamente unha cuestión das mulleres, ten que ser unha cuestión de toda a sociedade. E por iso pedimos a creación de unha unidade de Mulleres Saúde que coordine, impulse e poña medidas reais encima da mesa. Porque sin este plan integral, as mulleres seguiremos deambulando polo sistema sanitario sin que se nos dea unha solución e, polo tanto, con incomprensión, con dor, con incerteza e con medo. Non pedimos nada extraordinario, non pedimos absolutamente ningún privilexio. O que pedimos é igualdade real. Pedimos que cando unha muller entra nun centro de saúde con dor, sexa escoitada. Pedimos que cando unha muller describa os seus síntomas sexan investigados e non minimizados. Pedimos que unha muller do rural teña os mesmos dereitos na atención que unha muller dos ámbitos urbanos ou periurbanos. Pedimos que a saúde afectivo-sexual sexa unha prioridade e non somente unha ocurrencia ou un organigrama nun papel. Pedimos, en definitiva, que o sistema sanitario galego estea á altura das mulleres ás que ten que servir e, polo tanto, poña medidas reais, como son unidades multidisciplinares para a COVID persistente, para a endometriose ou para a fibromialgia. Que as doenzas que se presentan en diferente medida, de diferente xeito nas mulleres, como pode ser o infarto agudo de miocardio, pero tamén o autismo, pero tamén doenzas autoinmunes, sexan investigadas e tratadas como nos merecemos. Polo tanto, o único que pedimos con esta iniciativa é igualdade de trato. Igualdade de trato. Moitas gracias. Gracias. Vou facer un anuncio dun cambio que ten a súa importancia, por iso quero comunicar, porque pode supoñer que se adiante as votacións. Vamos a reiniciar a sesión da tarde ás 16 horas. Xa se falaron os portavoces e comenzaremos ca proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista que figura
no punto 4.4. E despois continuaríamos ca moción do Grupo Parlamentario Mixto, que é a que quedou un pouco descolgada no horario do xamañá. Entón, bueno, isto que o sepan porque hai cambio importante. E agora continuamos proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central en relación co sistema de actualización salarial do persoal empregado público. Non se presentaron emendas para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Iago Tabarés. Grazas, señor presidente. En primeiro lugar, lembrar que hoxe é día 10 de marzo, día da clase obreira galega, día que conmemora o asesinato pola policía franquista de Amador e Daniel, dous traballadores víctima dunha brutal e criminal represión sindical. E un día como hoxe debe levarnos a unha reflexión. Os dereitos democráticos, os dereitos sociais, os dereitos sindicais dos que disfrutamos foron conqueridos polo sacrificio, polo traballo de moita xente. Xente que mesmo pagou coa súa vida que agora dispoñamos deses dereitos. E por iso é moi importante evitar calquer tipo de involución. É moi importante defender, en primeiro lugar, por lealdade con esas persoas que nos precederon. E, en segundo lugar, porque calquera retroceso, calquera involución será moi difícil de recuperar. Esta iniciativa que debatemos no día de hoxe xurde dunha iniciativa popular. Unha iniciativa popular avalada por máis de 5.500 sinaturas promovidas pola CIGA Administración Pública. CIGA Administración Pública, CIGA, que é un sindicato máis representativo neste país, unha máis representatividade, unha condición que lle otorga o ser mayoritario en moitos sectores e subsectores, por exemplo, a Administración Pública neste país. Dar un saúdo á presenza da representación sindical da entidade promotora desta iniciativa popular. Nesta iniciativa solicitamos un pronunciamento deste Parlamento para demandar do Goberno do Estado a presentación con carácter inmediato dunha proposta legislativa que estableza unha cláusula de garantía salarial que supoña o mantemento do poder adquisitivo de todas as traballadoras públicas. Un poder adquisitivo que as traballadoras públicas veñen perdendo nos últimos anos. Casi poderíamos decir que dende as últimas décadas, en concreto, dende a última década do século pasado, por sucesivas decisións dos diferentes gobernos de Estado. Unha perda de poder adquisitivo que hoxe e polo baixo poderíamos cifrar nun 20%. E o certo é que non foi só e non foi siquera o primeiro o goberno socialista de Rodríguez Zapatero con ese recorte dun 5% de media para todo o persoal público, un recorte que despois foi seguido por unha conselación sucesiva dos gobernos de Mariano Rajoy e o seu equipo económico que nos estamos a referir en concreto ao imputado señor Montoro. Pois ben, non foron siquera os primeiros. Xa a mediados do século pasado, do 1994, xa Felipe González acordara, o goberno de Felipe González acordara esa conselación salarial, que despois tamén foi mantida e tamén agravada por o propio José María Aznar, do que estes días nos estamos a acordar, tristemente nos estamos a acordar moito. O que podemos facer é unha pequena reflexión. Cada medida de recorte, cada medida de conselación de dereitos laborais das traballadoras públicas do Partido Socialista foi seguido dun recorte e dunha conselación aínda maior, mantendo a anterior, pero aínda maior por os gobernos do Partido Popular. E por iso a necesidade desta medida legislativa para que os salarios do persoal empregado público se actualicen automáticamente en función do incremento real do IPC, que non teñan que ser negociadas cada ano e que podan ser adoptadas ou non, aceptadas ou non polos gobernos de turno, sino que seña unha actualización automática e por mandato legal. Esta actuación automática, como se di no texto da proposición de lei,
é independente e complementaria de calquera incremento salarial que se poda acordar nunha negociación colectiva. Xa que logo non substitúe a negociación colectiva, senón que simplemente o que se establece é unha garantía mínima que se vai a cumprir sempre e que no seu caso poda verse mellorado por os acordos aos que se podan chegar dentro do que é a negociación colectiva. Falamos, pois, de condicións salariais mínimas, evitando máis perdas futuras de poder adquisitivo. Mas tamén falamos de seguridade e de previsibilidade nas administracións públicas, que cada concello, que cada comunidade autónoma, que o Estado poda saber anticipadamente os custes, a planificar os orzamentos, os custes que vai a poder ou que vai a implicar o mantimento da estructura funcionarial das súas traballadoras. Mas non só falamos, mas sobre todo, falamos da defensa dos servizos públicos. Estamos a falar de servizos públicos. Cando defendemos os salarios e as condicións laborais das empregadas públicas, non estamos defendendo intereses ou, como algúns interesadamente e ideolóxicamente pretenden, de privilexios de caste, de privilexios corporativos. Estamos defendendo e definindo o modelo de sociedade que queremos. Estamos defendendo o dereito de toda a cidadanía galega a percibir servizos públicos de calidade. Isto non é só un problema individual das persoas traballadoras, é un problema colectivo, porque afecta directamente a calidade dos servizos públicos que recibimos a cidadanía galega. Porque, cando falamos de traballadoras públicas, estamos a falar de persoal do ensino, estamos a falar do persoal sanitario, de traballadoras e traballadores dos servizos sociais, da seguridade, de extinción de incendios ou de emerxencias, de traballadoras públicas de moitos sectores e categorías diversas que cada día sosteñen coa súa dedicación os servizos que esta sociedade precisa para poder funcionar. Se non existen unhas condicións salariais e laborais dignas, que é o que acontece? Pois acontece o que xa estamos sufrindo. Acontece que non poderemos reter talento na función pública, que as profesionais sanitarias, docentes ou investigadoras terán que facer o que xa están facendo, emigrar, ou terán que facer o que xa están facendo, irse á empresa pública, cun evidente deterioro do que é o funcionamento dos servizos públicos, o que é o funcionamento do estado de benestar. E quen será que máis sufran as consecuencias deste deterioro dos servizos públicos? Pois fundamentalmente a poboación máis vulnerável, a poboación que non pode ver satisfeitos os seus servizos básicos máis elementais para poder vivir dese sacrosanto mercado. O mercado non lle vai a facilitar aquelas necesidades básicas que debe otorgar dende a nosa visión o sector público. E en Galicia sufriremos este problema con especial intensidade. En Galiza sabemos que en moitos sectores, por exemplo, o sector sanitario, existe un problema de remuda xeracional. Pois ben, tamén dependerá que poda existir esa remuda, esa renovación xeracional, ese reemplazo de moitos facultativos que xa se sabe que se van xubilar en breve, pois dependerá tamén das condicións laborais, das condicións salariais que se podan dar dende o sector público. E por último, e xa para rematar, permíteme expresar outro aspecto que entendemos non menor, polo que é importante que sexa este Parlamento de Galiza o primeiro que recoñeza e o primeiro que reclame ese dereito á garantía salarial. E é unha manifestación de que este Estado non só é plurinacional, non só é plurilingüe, sino que tamén é plurisindical, algo que dende o Goberno do Estado se está a negar sistematicamente no chamado diálogo social. Grazas. Efectivamente, no diálogo social se está a excluir a realidade sindical de Euskal Herria e se está a obviar a realidade sindical de Galiza, é dicir, a composición plurisindical e plurinacional tamén deste Estado. Nas negociacións que houbo nese Real Decreto para parir ese Real Decreto 14/2025, a realidade sindical de Galiza e de Euskal Herria
unha vez máis, non estivo presente. E por iso, non só por mantimento, que fundamentalmente por mantimento dos servizos públicos, sino para recoñecemento desta realidade plurinacional e plurisindical, é moi importante que este Parlamento de Galiza seña o primeiro en facer esta reclamación por o benestar da cidadanía. Nada máis, moitas gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Non é unha reclamación de fai 20 anos. É unha exigencia de sempre. Hoxe, máis que nunca, non a guerra. Durante anos, os empregados públicos sufriron recortes e perda de dereitos. Hoxe, grazas ao diálogo entre o Goberno e os sindicatos, avánzase no camiño contrario. Recuperar poder adquisitivo, reforzar o emprego público e modernizar as nosas administracións. Porque convén lembralo, hubo un tempo, non fai tanto, no que os empregados públicos conxelábanselle o salario, recortábanselle dereitos e sinalábanselle como un problema. Ese tempo coincidía casualmente con gobernos do Partido Popular. Fronte a esa política de recortes, hoxe hai un goberno que senta a negociar cos representantes dos traballadores públicos e alcanza acordos que dignifican o emprego público. O acordo alcanzado entre o Ministerio para a Transformación Digital e da Función Pública e os sindicatos máis representativos da Administración, UGT, CESID e as comisións obreiras, que garante unha mellora progresiva da retribución de máis de 3 millóns de empregadas e empregados públicos en toda España. Un acordo que contempla incrementos salariais para o período 2025-2028 e que busca asegurar o poder adquisitivo de quen traballa ao servizo da cidadanía. Un acordo con ámbito temporal, como dicía, 25-28, que demostra con feitos cal é a diferenza entre dúas formas de entender a política, a que recorta e a que negocia, a que enfronta aos traballadores coas institucións e a que aposta polo diálogo social. Este pacto establece subidas salariais do 2,5% no ano 25, 2% no ano 26, 4,5% no ano 27 e 2% no ano 28, consolidables e acompañadas de medidas para mellorar a carreira profesional, a formación digital e a modernización da administración. Non estamos a falar só de números, estamos a falar de recoñecer o traballo de quen sostén a sanidade, a educación, a xustiza, os servicios sociais e a administración que atende cada día a cidadanía. Este acordo demostra, ademais, que o diálogo social funciona. Fronte a quen prefire o conflito permanente ou bloqueo, aquí temos un exemplo de responsabilidade institucional. Goberno e sindicatos sentados nunha mesa negociando, buscando solucións e pensando no interese xeral. Este acordo demostra que cando goberna o Goberno de España liderado por Pedro Sánchez se aposta polo diálogo social e por reforzar lo público. Esa o terceiro acordo asinado con sindicatos desde 2018, que acumulan unha subida salarial en torno ao 30%. E isto, señorías, tamén ten impacto en Galicia. Miles de empregados públicos galegos
persoal da Administración Xeral do Estado, traballadores de organismos públicos e da Administración autonómica beneficianse dun marco estatal que mellora as súas condicións laborais e salariais. Por iso cremos que este acordo marca tamén un camiño que debería inspirar a Xunta de Galicia. O camiño do diálogo cos representantes dos traballadores, o camiño da negociación e o camiño da mellora das condiciones do emprego público. Porque dignificar o traballo dos empregados públicos non é un gasto, é un investimento en mellores servizos públicos. Cando melloran as condicións de quen traballa na Administración, mellora a atención á cidadanía, mellora a calidade dos servizos e fortalécese a confianza nas institucións. E en Galicia isto ten unha importancia especial, porque miles de traballadores e traballadoras da Xunta, da Sanidade Pública, da Educación, da Administración local, beneficianse tamén deste marco estatal que garante estabilidade e mellora das súas condicións. Falamos de profesionais que están nos nosos centros de saúde, nos nosos hospitais, nas escolas, nos xulgados, nos servizos sociais ou as oficinas administrativas que atenden a cidadanía. Personas que sosteñen o estado de benestar e que durante anos fixeron o seu traballo mesmo en momentos máis difíciles. Defender aos empregados públicos non é defender un colectivo concreto, é defender a calidade dos servizos públicos e o benestar de toda a cidadanía. Por iso, desde o Grupo Socialista, queremos trasladar unha mensaxe clara. Seguiremos apostando polo diálogo social, polo fortalecemento do sector público e por recoñecer o traballo de quen fai posible que as nosas institucións funcionen cada día. Porque cando cuidamos a quen serve a cidadanía, estamos a cuidar tamén a cidadanía mesma. A negociación colectiva na administración pública non é un luxo nin unha formalidade, é a garantía de que quen traballa ao servicio de todas e todos poden facerlo en condicións dignas, con seguridade e con voz nas decisións que lles afectan directamente. É o mecanismo que nos permite equilibrar eficiencia e benestar, productividade e xustiza social. Desde o noso grupo parlamentario reivindicamos que os procesos de negociación deben ser transparentes, participativos e respetuosos, cun obxectivo claro, construir acordos que melloren a vida laboral dos nosos traballadores e traballadoras e, ao mesmo tempo, fortalezan a capacidade da Administración para responder ás necesidades da cidadanía galega. É necesario lembrar que unha Administración que escoita e negocia é unha Administración máis próxima, máis eficaz e máis democrática. E non falamos só de salarios e complementos, senón de igualdade, conciliación, formación, promoción interna e condicións de traballo seguras. Cada acordo alcanzado mediante a negociación colectiva tradúcese directamente en mellor servizo público, en mellores hospitais, escolas, oficinas e servicios sociais. O noso compromiso como socialistas é claro: defender e fortalecer os espazos de diálogo social na Administración Pública galega, porque entendemos que a política laboral non é un campo de enfrontamento, senón de construción colectiva. Nesta Cámara traballaremos para que a negociación colectiva non se perciba como un trámite, senón como unha estrategia de progreso social e modernización do público. Señorías, o futuro de Galicia constrúese tamén dentro das nosas institucións, con respecto, diálogo e xustiza social. Fortalecer a negociación colectiva non é só unha cuestión de dereitos laborais, é un investimento na calidade dos servizos públicos e, polo tanto, na calidade de vida da nosa cidadanía. Grazas. Gracias.
Grupo Parlamentario Popular, señor Casares. Señor Tabarés, a calidade do meu traballo como funcionario radica nunha cousa máis importante do que vostede falou. Radica na seguridade de que non vou sufrir nin mobbing nin acoso polas miñas ideas políticas nin sindicais, como si me aconteceu mentre vostedes gobernaron a consellería daquelas de medo no rural e a súa versión ourensán de medio cartelle. Aí radica a calidade do meu traballo. Señor Fon, nunca deixe vostede de creer, por favor. Mentres tanto, 24 avións de combate saíron da España de Sánchez para atacar o Irán, non a guerra. Señorías do BNG e do antigo PSDG, despois de escoitalos, deume por reescribir certos versos de Sabina. Faltanme algunhas verdades, sóbranme 100 mentiras. Señorías, a medida que o tempo pasa, os acontecementos flúen e fican rexistrados para aqueles que han de vir tras de nós. Deste xeito, sempre pase niño, o pasado bota corpo no presente e prepárase para proxectarse no futuro. Por iso, hoxe estamos a escribir os textos que ateigarán de leccións os libros de mañá. Un tempo que se erixe sempre no suíz da historia, porque coloca a cada quen no seu sitio. Esta verdade materialízase cada día amparada por aquel que ten a seguridade e que ten a paciencia suficiente para agardar os acontecementos, por quen espera os días necesarios para que falen os feitos cando as palabras e o seu poder esmorecen. Por tal motivo, arestora, lembramos uns feitos que teñen nome propio: José Luis Rodríguez Zapatero, un persoeiro peculiar cuxa poeira de onte ensinoulle o camiño ao lameiro sanchista que padecemos hoxe. Un gurú da picaresca socialista do que sabemos hoxe que de Bambi transmitiu en comisionista. Lembramos, dicía, feitos que despois de anos de falsos talantes, de cellas encurvadas, de portadas en revistas chachis e mentiras repetidas, derivaron na evidencia que subsiste varil frente ás mentiras que se contan. Zapatero foi realmente quen abriu a veda contra os empregados públicos en 2010. Velaí, pois, a primeira verdade desta historia. Esa medida traumática contra os funcionarios rachou con principio de estabilidade retributiva e substanciou o recorte dun 5% de media. A min tocoume un 7,3%, acompañado, por certo, da primeira conxelación das pensións despois de 25 anos de suba garantida por lei. Unha reducción da base salarial de cálculo que derivou nunha dinámica perversa de perda do poder adquisitivo que o sindicato CESIF, por certo, cuantifica hoxe nunha perda do 20%. Señorías, un Partido Popular con sentido de Estado e altura histórica foi quen rescatou o conxunto dos españois, sí, pactando co desgoberno socialista as ferramentas de garantía económica que nos permitiran sair da lea na que nos metera o negacionista da crise. Reitero, o Partido Popular foi quen salvou a situación. O partido do sí é sí cando está en xogo a estabilidade do conxunto e cando se poñen en perigo os soños, as ilusións e os proxectos de vida das persoas. Velaí, señorías da esquerda, a segunda verdade desta historia. Grazas ao pacto, a reforma do artigo 135 da Constitución estableceu o principio de estabilidade orzamentaria ao tempo que limitou o déficit estrutural das administracións, axustándoos ás marxes da Unión Europea. Un mandado constitucional desenvolvido na Lei Orgánica 2 de 2012, cuxo artigo 12, por certo, establece unha ferramenta que limita o crecemento de gasto das administracións a unha taxa sostible a medio prazo, ligando a sempre o crecemento do PIB e a chamada regra de gasto. Ademais, o artigo 4 establece o principio de sustentabilidade financeira, isto é,
que as actuacións das administracións garantirán sempre a capacidade para financiar os compromisos de gasto presentes e futuros dentro dos límites de déficit e débeda públicas establecidos pola normativa europea. Como as retribucións do persoal público forman parte do gasto computable, o seu incremento ligado ao IPC traería, canda así, problemas importantes no cumprimento legal. Máxime, se o IPC sufre variacións superiores as tasas de referencia do crecemento do PIB. Asemade, estes incrementos retributivos teñen carácter estrutural e consolidable, xa que logo deben acompañarse dun ingreso equivalente dos ingresos, para non xerar así un desequilibrio que impida cumprir os obxectivos de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financeira. Velaí a terceira verdade desta historia. Por todo isto, a actualización das retribucións públicas debe avaliarse sempre dentro dos límites das reglas fiscais e non ligarse automáticamente á evolución do IPC. En consecuencia, e por responsabilidade, non imos apoiar esta iniciativa. Señorías, para min quedan por expoñer aínda dúas verdades máis que van implícitas no texto desta PNL. En primeiro lugar, admite a incapacidade política dun BNG que hoxe pide ao Goberno galego que lle cubra as vergoñas e o axude a agochar o desprezo sistemático que sufre por parte do seu amigo Sánchez. Lembremos tamén que o señor Néstor Rego presentou no Congreso varias iniciativas sobre esta materia e sempre recibiu unha resposta negativa do Goberno amigo. Sánchez, iso sí, mentre Sánchez lle sinalaba o Rego do non o BNG, pactaba coas centrais sindicais unha suba salarial para os empregados públicos do 11% até o 2028 sen ligala ao IPC. Un acordo e unhas condicións, por certo, aprobadas despois no Congreso co voto favorable do Partido Popular. En segundo e derradeiro lugar, esta PNL expresa o recoñecemento nacionalista o traballo serio, rigoroso e eficiente do Goberno galego ao pedir a súa axuda. Un Goberno que non só aproba os orzamentos en tempo e forma, senón que anunciou o propio Consello do 12 de xaneiro que ia abonar esa mesma semana tanto o incremento do 2,5 correspondente ao 2025 como 1,5 do 26. E remato xa. Señorías do BNG e do antigo PSDG, velaí as cousas son o que son e poucas veces o que semellan. Velaí as verdades que faltaban nesta historia. Só lles pido que corrixan vostedes, por favor, as mentiras que contan. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Iago Tavares. Con cariño, Casares, pero a verdade é que... Mire, faz referencia ao bipartito. Non sei se toda a situación de bipartito levou a que contra alguén do bipartito, penso que non, se iniciaran no xulgado do penal algún tipo de diligencias. Podes ti decir o mesmo? Podes ti decir o mesmo que cando estabas de responsável de traballadores no pasaches polo xulgado de instrucción por cuestións relacionadas cos tus subordinados? Velaí a diferencia. E non quero seguir. E despois, por que traemos esta iniciativa? Esta iniciativa que ven respaldada por 5.500 sinaturas, por máis de 5.500 sinaturas. Eso é porque asumimos dunha entidade, dunha organización sindical maioritaria neste país promotora como é a CIGA, Administración Pública. Pero ademais, e iso sí, eu non digo con vergoña, pero con algo de mágoa, porque a temos que traer aquí porque non temos competencias para tomar esa decisión, que eso é unha norma básica do Estado, e por eso temos que traer aquí. Se non fora unha lei básica do Estado, poderíamos decidilo en este Parlamento de Galiza, pero para eso non temos competencia, algo que, por certo, non lle importa. E iso sí que é unha mágoa, que non podamos decidir nós sobre os empregados públicos de Galiza.
Eso sí que é unha mágoa. Para o Bloque Nacionalista Galego e, polo que vexo, tamén para as empregadas públicas. E miren, tanto a uns como a outros. A verdade é que asistimos unha vez máis a ese espectáculo de quen recortou máis os dereitos salariais, en este caso, das traballadoras públicas. Pois a verdade é que non prepararon moi ben a lección, porque foron uns e foron outros. Pero, repito, non foi o primeiro Zapatero, xa Felipe González, se conta como socialista, en 1994 xa congelara os dereitos salariais dos traballadores. E despois que fixo Aznar? Pois manter esa congelación e incluso incumprir un pacto sindical de que tanto falan, pois incumprir ese pacto sindical en 1997. Efectivamente, despois veu Zapatero no 2010 co recorte de 5% e despois Aznar conservou ese recorte e máis, recortou todavía máis, se era posible. E era posible porque había por aí unhas pagas extras. Por tanto, uns e outros mal cos traballadores públicos dos que agora parece que defenden, depende do día. E ese pacto, señor Font, ese pacto, desde logo, moi transparente non foi. Foi bastante escuro e, desde logo, insisto, porque penso que non é unha cuestión menor, deixando fora a maioría sindical de Euskal Herria e a maioría sindical de Galiza, que non é unha cuestión menor. Pero ese pacto non vai a recuperar nada, nin o pretende. O que pretendía ese pacto, digo eu que pretendía, era o mantimento do poder adquisitivo. Pero non sei como consiguen eso cando en 2025 ese incremento salarial era dun 2,5 e o IPC real foi de 2,7. Por tanto, nin recuperan nada e si siguen perdendo. E unha pregunta, por eso da guerra imperialista que nos ameten os amigos destos señores da dereita, cree que o IPC vai a ser de 1,5%? Ou incluso con ese 0,5 adicional dun 2%, non vai a ser superior. Por tanto, as traballadoras públicas non só non vai a recuperar poder adquisitivo, sino que por ese maravilloso e excluinte pacto van a seguir perdendo poder adquisitivo. Pero a cuestión de fondo, por eso insistía no final da miña intervención, na cuestión de fondo é, lles importa? Lles importa realmente o funcionamento dos servizos públicos? O funcionamento dos servizos públicos que van dirixidos ás persoas máis vulneráveis? Eso é o que van votar, Non van votar beneficiar unha clase privilexiada. Van a votar por os servizos públicos. Por si continúa este sistema de privatización da sanidade, por si continúa con este sistema de mercantilización dos servizos sociais ou incluso coa seguridade pública. Eso é o que votan. Non votan uns privilexios salariais dos traballadores públicos, votan polos servizos públicos. E xa lle anticipo, eu entendo que esta iniciativa non é o bálsamo de Ferabras, non arregla todo. Simplemente ten que partir de queremos administración pública, queremos servizos públicos de calidade, sí ou non. E isto será unha medida, sí, será unha medida. Pero outra medida seguirá por incrementar os cadros de persoal. Remate, por favor. E outra medida será por evitar a temporalidade, que neste país sigue sendo do 22%, superior ao 22%, lonxe dese 8% que nos marcan dende Europa. E outra será seguir ocupando ou recoñecendo a carreira profesional e non ocupando por comisións de servizos e libre designacións os postos clave neste país. Pero, en definitiva, non falamos só de salarios, non falamos só de función pública, o que estamos falando é de servizos públicos e de igualdade. Voten en conciencia. Gracias. Suspéndese a sesión hasta as 16 horas. Boa tarde.